Bos días. Ábrese a sesión. A orde do día está publicada no Boletín Oficial do Parlamento, por o que non procedemos a súa lectura e entramos xa na orde do día. O punto único son textos legislativos, neste caso o debate e votación do ditame emitido pola Comisión Terceira, Economía, Facenda e Orzamentos sobre o proxecto de Lei de Orzamentos Xerais da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2026. O esquema do debate será, en primeiro lugar, a presentación do ditame da Comisión, logo virá o debate do articulado, cunha rolda dos grupos parlamentarios durante 15 minutos para defender as emendas e depois unha rolda dos grupos parlamentarios para definirse sobre as emendas mantidas polos grupos parlamentarios por un tempo de 5 minutos. E continuaríamos co debate do conxunto do estado de gastos, cunha rolda dos grupos parlamentarios para fixar a posición sobre o ditame de 30 minutos e unha rolda dos grupos parlamentarios para definirse sobre as emendas por un tempo de 10 minutos. Entón, comenzamos e para elo ten a palabra a presidenta da Comisión Terceira, Economía, Facenda e Orzamentos, a señora Presas Bergantiños. Bo día. Procedo á presentación do ditame sobre o proxecto de Lei de Orzamentos Xerais da Comunidade Autónoma de Galiza para o ano 2026. O proxecto de lei tivo entrada no rexistro do Parlamento o 20 de outubro de 2025. A Mesa do Parlamento, na súa reunión do 20 de outubro de 2025, dispuxo a publicación no Boletín Oficial do Parlamento. As emendas á totalidade foron cualificadas o de novembro de 2025. Os grupos parlamentarios do Bloque Nacionalista Galego, Socialistas de Galicia e Mixto formularon emendas de devolución global dos orzamentos xerais. Os dous primeiros grupos parlamentarios presentaron tamén emendas de devolución das seccións, así como emendas non devolutivas que transferían créditos entre aplicacións de diferentes seccións ou modificaban a contía total dos estados de ingresos e gastos. Todas as emendas foron desbotadas na sesión plenaria do 17 de novembro de 2025. As emendas parciais que se detallan a continuación foron cualificadas o 21 de novembro de 2025. Do Grupo Popular de Galicia, 5 emendas ao articulado, 2 emendas aos estados numéricos que fan un total de 7. Do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, 31 emendas ao articulado, 544 os estados numéricos que fan un total de 575. Do Grupo Socialistas de Galicia, 40 emendas ao articulado e 310 os estados numéricos que fan un total de 350. Foron en total presentadas 76 emendas ao articulado, 866 os estados numéricos que fan un total de 932 emendas presentadas. A Comisión Terceira de Economía, Facenda e Orzamentos, na sesión do 24 de novembro de 2025, designou as seguintes persoas ponentes. Por parte dos grupos populares, dona Cristina Sanz Arias como titular e don Alberto Pazos Couñago como suplente. Por parte do Grupo Nacionalista, Noa Presas Bergantiños como titular e dona Olalla Rodil Fernández como suplente. Por parte do Grupo dos Socialistas de Galicia, María Elena Espinosa Mangana como titular e Patricia Iglesias Rey como suplente. Por parte do Grupo Mixto, o señor Armando Orgea Bouzo. A sesión da ponencia tivo lugar o 25 de novembro de 2025. En ela rematou o informe que contén as recomendacións que lle fixo a Comisión consistentes en aprobar por maioría as emendas formuladas polo Grupo Popular. En relación coas restantes emendas, a ponencia por maioría recomendoulle a Comisión o rexeitamento das presentadas ao articulado polos grupos parlamentarios nacionalista e socialista. As emendas aos estados de gasto presentadas por estes grupos quedaron pendentes para a Comisión. A Comisión, reunida os días 4, 5 e 9 de decembro de 2025, aprobou por maioría o informe emitido pola ponencia e rexeitou as presentadas ao estado de gastos polos grupos parlamentarios da oposición. Do Grupo Parlamentario do BNG, 31 ao articulado, 544 os estados numéricos que fan un total de 575. Do Grupo Socialista, 40 ao articulado, 310 os estados numéricos que fan un total de 350. En total foron rexeitadas 71 emendas ao articulado e 854 os estados numéricos que fan un total de 925 que quedan pendentes de tramitación
para este pleno de hoxe. O ditame consta dun texto articulado e duns estados numéricos constituídos polos estados de ingresos, de gastos e financeiros. O orzamento total consolidado ascende a 16.343 millóns de euros con 488.562 euros. O texto articulado consta dunha exposición de motivos seguida de 62 artigos agrupados en 6 títulos, 17 disposicións adicionais, 3 disposicións transitorias, 3 disposicións derradeiras e 6 anexos. O título 1 refírese á aprobación dos orzamentos e o réxime de modificación de créditos, o título 2 regula os gastos de persoal, o título 3 é o referido ás operacións de endebedamento e as garantías, o título 4 regula a xestión orzamentaria, o título 5 está dedicado ao financiamento das corporacións locais e o título 6 é o referido ás normas tributarias que inclúe un único precepto en relación cos criterios de afectación do imposto sobre o dano ambiental e o canon eólico, xa que a meirande parte da regulación tributaria contense no proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas que próximamente se vai tramitar no Pleno. Finalmente, determina o prazo de vixencia da futura lei, así como a súa data de entrada en vigor. Grazas. Gracias. Pasamos, por lo tanto, á rolda dos grupos parlamentarios para explicar a súa posición. Grupo Parlamentario Socialista, señor Gómez de Esteiro. Señora Espinosa. Gracias. Bo día, presidente. Bo día a todos e a todas. Antes de empezar co debate, e xa que está presente, queremos transmitirlle de parte do noso grupo unha pronta recuperación a Cecilia Vázquez. E bos días, conselleiro, bos días a todos e a todas. Preguntámonos, Galicia calidade? Señor Corgos, non pense que me equivoquei con este enunciado. Normalmente, cando estamos en debate dos orzamentos, falamos primeiro dos números, polo menos globais, e logo falamos dos conceptos. Hoxe vou tratar de darlle un pouco a volta, porque o Instituto Nacional de Estadística publica un índice que é o indicador multidimensional da calidade da vida, o que coñecemos como IMCV. E parte da idea de que a medición do progreso das sociedades e do benestar non poden basearse únicamente en indicadores puramente económicos como pode ser o Produto Interior Bruto. Por esta razón, elabora este instrumento de medición da calidade de vida a través de 9 dimensións: condicións materiais de vida, traballo, saúde, educación, seguridade física e personal, gobernanza e dereitos básicos, contorna e medio ambiente e experiencia xeral da vida. En términos globais, Galicia está a cola dos niveles de calidade de vida, solo superada polas Islas Canarias e Andalucía. Calidade a nivel económico. Galicia conta cunha menor renda media. Temos unha menor taxa de emprego, pero as diferencias con respecto á media nacional son notablemente elevadas cando falamos de calidade de emprego, cando observamos que os salarios son máis baixos e as xornadas excesivamente longas. Tamén puntuamos por baixo da media na contorna ambiental. Nos indicadores de saúde, de novo, nosa valoración está por baixo da media nacional. Temos maiores necesidades e menor accesibilidade na atención primaria e na de cuidados, e hai que sinalar que non se analiza a saúde mental, porque de analizar a atención sanitaria á saúde mental seguramente empeoraría máis. Si contamos con nota positiva sobre seguridade física e personal e con menores tasas de delincuencia, violencia ou vandalismo. Pode decirme, señor Corgos, que os orzamentos que teñen unha función claramente política non teñen nada que ver con estes resultados? Porque a través deles a Xunta expresa cal é o seu proxecto de país, que prioridades establece e a que sectores quere dedicar os seus recursos. Deberían ser o instrumento para transformar a realidade social, económica e territorial. E os orzamentos que a Xunta de Galicia ven elaborando ano tras ano
lévanos a situarnos nos antepenúltimos de España segundo o indicador multidimensional de calidade de vida. E esta é a realidade. E eu me pregunto, poderíamos facer máis? Ou diría, podería a Xunta facer máis? Por suposto. Poderíamos dispor de máis recursos? Por suposto. Vamos hoio con algúns datos. O Partido Popular anunciou, e así o cumpriu, que as comunidades autónomas nas que goberna non apoiarían a proposta de déficit que o Goberno de España ia presentar ao Consello de Política Fiscal e Financiera a finales do mes de novembro. É certo que Galicia non pudo votar porque vostede, señor Corgos, estaba neste Parlamento e así o recoñecemos, pero en ningún momento Galicia manifestou o contrario. Naquel momento, e logo no Congreso dos Diputados, rexeitaron a proposta do déficit do 0,1% para cada exercicio. Unha capacidade extra que no caso de Galicia supoñería dispoñer de 271 millóns de euros para financiar servicios públicos. En definitiva, Galicia terá casi 300 millóns menos para gastar en 3 anos ao caer de momento a senda do déficit. Este seguidismo de Rueda a Génova tería na senda de déficit un novo capítulo que engadir a da condonación da deuda do que tanto falamos nesta sede parlamentaria. Porque Galicia pechou o ano 24 cunha débeda pública de 11.936 millóns de euros. Pero esa débeda pública galega incrementouse, según os datos conocidos onte mismo, durante os 9 meses do ano, situándose en 12.051 millóns de euros, o que representa o 14,2% do Produto Interior Bruto de Galicia. E si non sei se ríe, señor Corgos, pero son os datos que publicou o Banco de España onte. Son exactamente eses datos, porque eu inicialmente iba a intervir, e tamén os reconozco, cos anteriores, que eran un pouquiño máis altos, pero son os datos de onte. Pero, se facemos o cálculo, esa débeda per cápita sitúase casi en 4.737 euros por habitante. E doulle un dato. Cando vostedes entraron no goberno, despois xa do goberno de Emilio Pérez Touriño, a débeda era de 1.758 euros por habitante en Galicia. Para que o Partido Popular non nos diga que somos incoherentes, fun ao Instituto Nacional de Estadística e actualicei esta cantidade. E os 1.758 euros situaríanos hoxe en 2.413,73 euros. É dicir, que a débeda hoxe é o doble de cando gobernaba Emilio Pérez Touriño. Pero tamén, para que tamén o Partido Popular non diga que facemos malas contas, acudín a IREF, que tamén votou as contas do que se podería aforrar as comunidades autónomas no pago de intereses se aceptaran a condonación da débeda. E a IREF, non o digo eu, o di a IREF, no caso de Galicia diría que o aforro ascendería a 767 millóns e que suporía unha mellora significativa na sustentabilidade financeira de Galicia. Pero seguimos. Hoxe, señor Corgos, non fai máis que decir que non. Si quere, despois xa lle digo onde están estas declaracións, porque eu, dende logo, as copiei textualmente. Pero seguimos. No contexto de crecemento económico, a recaudación dos impostos que xestiona directamente a Xunta quedará prácticamente conxelada no ano 26 debido fundamentalmente á política de rebaixas fiscales. Porque o incremento do 1,6% dos recursos cos que contará a Xunta de Galicia no ano 26 nútrense principalmente das achegas do modelo de financiamento autonómico mediante o cal o Estado reparte entre as comunidades autónomas o que recauda no territorio aplicando mecanismos correctores e de solidaridade entre autonomías. Si, o Goberno de España, o que sempre critica o Partido Popular, achegará
10.239 millóns das entregas a conta do Estado, un 9,2% máis que o ano pasado. Un 9,2% máis. Cuantía que foi aprobada mediante Real Decreto Lei para actualizar as entregas a contas das comunidades autónomas e tamén das entidades locais para o ano 25. E Galicia recibirá do Estado a maior entrega a conta da historia. É dicir, que os 10.239 millóns de euros hai que sumarlle a liquidación pendente, que son 680 millóns, hasta alcanzar unha cuantía de 10.834 millóns. Polo tanto, insisto, Galicia recibirá un 9,2% máis co ano pasado do goberno de Pedro Sánchez. E así se escribe a historia. Mentras Galicia non acepta a condonación da deuda, mentras Galicia non apoia a proposta de déficit, mentras Galicia rebaixa os seus impostos unha parte importante a quen non o necesita, o Goberno de España incrementará ou incrementa un 9,2% a súa achega a Galicia. Ven como se podría facer máis con estes orzamentos? Pero para iso hai que remar no mismo sentido. Un orzamento, señor Corgos, se vostede sábeo, onde a Xunta pode chegar a incumplir a regla de gasto para o ano 26 polos beneficios fiscais e rebaixas de impostos que reducen a recaudación efectiva. Beneficios fiscais que non nos cansaremos de decir que non nos gustaría fosen valorados como fan vostedes. Queremos que señan valorados como pedimos nós na nosa emenda número 3. Porque si tantos beneficios producen, como di o Partido Popular e como di a Xunta de Galicia, por que se negan ano tras ano a marcar unhos obxectivos para estes beneficios fiscais e valoralos? Porque o único que atopamos é un oscurantismo total. Porque, por decir, tamén yo di a AIREF, que sinala co cumprimento da regla de gasto da que antes falei está condicionada ao impacto das medidas de rebaixa fiscales que finalmente adopte a comunidade, cuya valoración non foi facilitada. E isto tamén yo di a AIREF. E esta sé que é unha emenda recurrente ano tras ano, unha das 41 que presentamos e das que hasta ahora non aceptaron nin a primeira. Mais alá de que o Partido Popular diga que son as mesmas de todos os anos, dirémoslle que unhas sí, porque creemos que siguen achegando o articulado destes orzamentos, outras decaeron con respecto ao ano pasado e outras as incorporamos novas. A Xunta nestes orzamentos establece as súas prioridades, como se distribuyen os recursos públicos e que modelo de Galicia quere construir e no seu articulado define as normas e reglas que deben rexer a execución. Todo parece normal que nas prioridades non coincidamos porque a ideoloxía súa non é a nosa. Pero hai outras emendas que propomos ao articulado que tratan de facilitar a presentación da información, a transparencia da mesma, como son as emendas 4, 5 e 11, por sinalar algunhas que tampouco aceptan. Outras si teñen carácter ideolóxico, como pode ser a emenda 17, onde queremos que teñan en conta o personal dedicado á defensa dos incendios forestales que parece que dos deberán a esta data xa se lle esqueceu a Xunta de Galicia. E outros, como a 13, onde pedimos que en ningún caso se deberán facer axustes de créditos que diminúan os programas que financien servicios públicos básicos, ou as 29, 30 e 32, referente á dotación e distribución do Fondo de Cooperación Local, porque un ano máis volvemos a falar dunha injusticia que a Xunta de Galicia perpetúa co abandono financiero dos concellos. Os concellos que son a primeira liña de servicios públicos, pero donde son os grandes esquecidos do goberno galego. E máis, os afoga economicamente e lle traslada competencias sin financiamento e lavándose as mans. O veremos esta mesma tarde no debate do proxecto de lei de protección de saúde dos menores.
Non vale que a Xunta diga que aumentou o Fondo de Compensación Local, porque é claramente insuficiente o arrastrar déficits de moitos anos e está diseñado para manter desigualdades entre os concellos. Por eso, nas nosas enmendas, pedimos cambios, reparto xusto e transparencia. Quizá na quenda de réplica me dé tempo en entrar en algunha enmenda, pero vou empezando a rematar dicíndolle, señor Corgos, que os orzamentos para o 26 non sorprenden a ninguén. Son uns orzamentos maquillados, con pequenas partidas de escaparate para lavar a cara e decir que apoian o rural tras os incendios do verán, cando a realidade é que nin siquiera son quen de aprobar en plazo o paradiga, como se verá tamén mañán neste pleno. Unhos orzamentos que venden grandes titulares como este publireportaxe institucional absolutamente inaudito nunha administración pública. Parece que nin siquiera lles chega con todo o cor azul que lles proporciona a Televisión de Galicia. Pero Galicia non precisa nin máis maquillaxe nin máis propaganda. Galicia precisa saír dese antepenúltimo lugar do indicador multidimensional de calidade de vida do que falaba ao inicio da miña intervención. Galicia precisa políticas públicas que se executen e den resposta aos problemas reales da xente. Si fora así, si isto se cumplía, seguramente poderíamos falar, señor conselleiro, de Galicia calidade, pero de momento, pa xente, pos galegos e pas galegas, non podemos decir eso. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Presas. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. Ben, desde o Bloque Nacionalista Galego non podemos comezar este pleno como se nada tivera acontecido nos últimos días. Desde o BNG insistimos en enviar unha mensaxe moi clara de tolerancia cero co machismo. Sempre estaremos del lado das mulleres que denuncian sexa quen sexa o acusado. A política ten que estar hoxe á altura das circunstancias porque é tempo do feminismo. Señorías do Partido Popular, pasou hai un ano e volveu pasar este domingo. Da mesma maneira que igual que hai 23 anos contra o Prestige, milleiros de galegos e galegas enchemos este pasado domingo a Praza do Obradoiro demostrando que este é un país vivo, que non se resigna, que sabe o que quere e que di alto e claro, pese a quen lle pese, altri non, Galiza sí, altri non, futuro, vida sí. E citaba este domingo Xurxo Souto a Manuel Rivas e citaba ben: dignidade, conciencia libre, un pobo vivo, a honra de Galiza. Fronte a un Partido Popular que nos demostra neste proxecto de orzamentos que están dispostos a vender Galiza a prezo de saldo para os lobbies económicos e enerxéticos, fronte a iso segue en pé unha resposta forte e contundente, e así vai seguir ata que rectifiquen, porque vostedes só acertan cando rectifiquen, e xa é boa hora de que vayan rectificando ese erro histórico de intentar poñer unha bomba ambiental no corazón do noso país. Miren, señorías do Partido Popular, insistimos neste debate, como facíamos o comezo do debate de totalidade, en que para gobernar e acertar hai que rectificar. E miren, vostedes demostran con Altri, coas folgas que temos agora mesmo nos servizos públicos ou con este trámite orzamentario dos 2 últimos meses, que xa non é que non queiran rectificar nada e que non recoñecen a máis mínima cuestión de autocrítica, non recoñecen a máis
máis mínima vontade de escoita. Confunden unha vez máis maioría absoluta con absolutismo. Xa non é que estean pechados na súa torre de marfil, é que teñen as persianas baixadas e parece que puxeron os tapóns dos oídos. E hoxe remata un debate que pon negro sobre branco como non quixeron escoitar absolutamente nada. De 31 emendas ao articulado e 544 o estado de gastos, que fan un total de 575 emendas que presentou o grupo líder da oposición, o BNG, non quixeron aceptar ou dialogar sobre ningunha delas. De 575, o Partido Popular non atopou unha soa cuestión que entendera que lle merecía a súa reflexión ou o diálogo. 0 de 575. Pero quen son os do non, señorías do Partido Popular? Os do non son vostedes unha vez máis. Fan vostedes espello de si mesmos. Fan espello de vostedes mesmos e mesmas. Cando usan o dedo acusador dicindo contra os demais que somos os do non, a realidade é que nesta bancada estamos os do sí os servizos públicos, sí os dereitos sociais, sí a ciencia e a innovación, sí o autogoberno e a defender os intereses de Galiza. Os do non, evidentemente, quedou claro de novo nesta tramitación, son vostedes. Este articulado que debatemos neste punto da orde do día, pois deixa as claras como iso é así, porque este articulado di non ao futuro, non á defensa de Galiza, non á blindaxe dos servizos públicos, non ao avance dos dereitos sociais. E o problema de fondo é que non é un non ao BNG, non é un non ás propostas que fai o BNG, senón que realmente están facendo vostedes un non a facer avanzar Galiza. Nos insistimos en que esas partidas de gasto son o músculo que ten un goberno para poñerse en movimento, pois o articulado ven a ser o esquelete, as normas que lle permiten ese funcionamento e poñerse en marcha. Polo tanto, é evidente que o rexeitar as decisións que toman vostedes unilateralmente no proxecto de orzamentos canto estado de gastos, pois sendo mimético ademais respecto de outros anos este articulado, vémonos na obriga de enmendar tamén este articulado un ano máis e de rexeitalo ou non ter aceptado ningunha das nosas propostas. Por certo, propostas que sí son semellantes ás de outros anos porque o articulado que nos presentan é idéntico aos dos anos anteriores. Fíxense vostedes, é idéntico que manteñen para 2026 medidas regresivas que vostedes puxeron a partir do ano 2012, impulsados ademais por un señor chamado Cristóbal Montoro, que lle soará porque non só foi alto cargo e ministro do Partido Popular anos e anos, senón que está de plena actualidade porque está sendo investigado por presunta corrupción e por ter montado, ao mesmo tempo que construía as normas de déficit que tan lesivas son para o noso autogoberno, tamén empregaba moito do seu tempo, é certo que un señor moi polifacético, en crear toda unha trama de corrupción ao servizo, ou sorpresa, dos lobbies enerxéticos e gasísticos. Pois ben, vostedes manteñen esas medidas sen ningún tipo de pudor. Presuntamente a crise financeira quedou atrás, ainda veu unha crise da pandemia, ainda veu unha crise dos prezos, pero vostedes manteñen esas mesmas medidas lesivas para traballadores e traballadoras do sistema público en xeral para os servizos públicos. Polo tanto, nos mantemos a nosa oposición a ese marco e unha batería de 31 emendas que van alrededor de 3 ámbitos e que sinalan unha alternativa. Un primeiro bloque para rescate dos servizos públicos, un segundo bloque para avanzar en dereitos sociais e un terceiro bloque de defensa do autogoberno e para que Galiza aproveite, sí, esa oportunidade histórica da quita da débeda. En primeiro lugar, insistimos, como avanzaba, en que hai que rescatar os servizos públicos en 3 eixos: frear a privatización, blindar o seu orzamento de recortes e mellorar as condicións laborais e tamén salariais do persoal a cargo. Eu quero recordar brevemente que neste orzamento avánzase nesa liña de privatización, aumenta a desviación para a sanidade privada case 300 millóns de euros, a metade do orzamento de dependencia vai para prazas na privada e bonos para externalizar os coidados e precarizar, sobre todo, as mulleres, e privatiza novos servizos como os centros de crise 24 horas ou os inmóviles. E aínda que o nodo en que converteron definitivamente os medios públicos deste país conten outra milonga, non hai servizo a día de hoxe sen problemas e sen protestas. Hai unha folga histórica nos coidados, vimos de ver unha folga histórica na sanidade pública e hoxe mesmo, para mostrar un botón, é unha fortuna que nos acompañe nesta parte do debate o Conselleiro de Educación, porque hoxe é a 4ª xornada de movilización e mañá a 5ª, 4º paro no ensino público galego, nunha movilización sen precedentes no que vai de curso contra a situación límite na que está
o ensino do noso país, porque teñen o número de profesorado conxelado nos últimos anos, sabendo que non se cobren as necesidades, porque hai un abandono activo por parte da súa consellería, señor Román, das necesidades de apoio especial para o alumnado que máis o precisa, porque aínda non se recuperaron os horarios lectivos e os dereitos pre-crise financeira, e porque sabe vostede tamén que hai unhas ratio absolutamente inasumibles o día de hoxe. E o goberno que fai? O goberno que fai? Xa era bastante malo que conxelaran vostedes as cifras orzamentarias para o profesorado, que temos aquí a imaxe da vergonza. Eu, de verdade, non sei o seu goberno e non sei o señor Rodríguez como non lles dá vergonza. Isto é a representación sindical maioritaria do profesorado deste país. A semana pasada, pechada, pedindo que o conselleiro os reciba. O sea, xa estábamos acostumadas a que a señora García non recibira a ninguén, nin traballadoras das residencias, nin dos centros de menores, etcétera, etcétera. Xa era a conselleira da Política Social, Igualdade e Covardía deste país, pero agora ven a sumarse vostede tamén, señor Rodríguez, a esta práctica do goberno galego. Ao final o problema vai ser do conxunto do goberno, un goberno cobarde e autoritario, absolutamente autoritario. En todo caso, iso e o nodo non lles vai servir para tapar esta gran situación de crise que hai nos servizos públicos, e ante iso nos dicimos: demostren vostedes que van en serio coas súas palabras. Un ano máis incluímos unha emenda de adición ao artigo 9 para poñer unha salvagarda, que se hai algún momento no que vostedes teñen que recortar o orzamentario, que non poidan facer recorte nas aplicacións dos programas que afectan a créditos dos servizos públicos básicos. Eu insisto en algo que falábamos as últimas semanas. Acaba de rexeitarse de novo o marco orzamentario de déficit do Goberno do Estado. Nos xa sabe, somos nacionalistas, somos crítico, señor Corgos, con ese corsé que ten o noso autogoberno, pero estando vixente este modelo, hai que negociar por este país. A realidade é que a día de hoxe temos un marco rexeitado e que o Partido Popular simplemente lle dá o botón do non, porque se vostedes foran a Madrid a negociar e a dicir, oia, se están en xogo 280 millóns de euros para Galiza entre o 26 e o 28, nos queremos apostar porque se xan máis millóns de euros, estaríamos de acordo, pero o problema é que o Partido Popular aplica a mesma receita que coa quita da débeda, o non polo non, porque un sí a sumisión o señor Feijóo, un non a negociar polos dereitos de Galiza e porque as nosas finanzas se vexan saneadas. E nós non podemos dicirlle unha vez máis que están equivocándose, rectifiquen na cuestión da quita da débeda, porque cando teñan que facer un recorte, de onde van facer, como se explica aos galegos e galegas que vostedes rexeiten unha medida que podería aliviar as nosas finanzas. É absolutamente inasumible. Como é inasumible que non acepten esta emenda, non sabemos que se non o fan é polos seus antecedentes de recortes nos servizos públicos, porque un ano máis temos que dicir este orzamento tampouco se recupera do recortazo de máis de 1.700 millóns de euros que aplicaron vostedes, por exemplo, na atención primaria da que tanto se fala nestes días. Pedimos compromisos como este, sabemos que o Partido Popular vota non porque sabe que sí, que cando teña que facelo non lle vai temblar a tesoira a hora de aplicala. E tamén para blindar os servizos públicos insistimos en que hai que coidar o persoal que traballa nel, por iso rexistramos tamén emendas destinadas a evidenciar a necesidade de negociación para o incremento salarial, a necesidade de acabar con injustizas como que o profesorado sustituto non cobre no verán ou acabar coa suspensión de dereitos. Por exemplo, dase dos bombeiros forestais, porque este ano este país viviu unha vaga de lumes que non podemos deixar de lembrar, unha vaga de lumes histórica que deixou claro que non funciona o sistema de prevención e que non funciona o sistema de extinción e que o persoal que traballa o seu cargo está tremendamente precarizado. Vimos en agosto moitos aplausos e moitos propósitos de emenda, pero acabaron os lumes, chegaron as choivas e que vimos, ademais de bastante incompetencia a hora de enfrentar a chegada á choiva, pois vemos que se lles olvidaron as boas intencións e, por exemplo, xa sen entrar, que o facemos nas nosas emendas, na necesidade de cambiar o modelo e de cambiar tamén como son as condicións do persoal e que se mantén neste orzamento a precariedade e cuestións absolutamente injustificables en pleno 2025
2025 case 2026, como manter suspenso o artigo 19 do 5º Convenio Colectivo Único para o persoal laboral da Xunta que afecta a estes traballadores e traballadoras e que vai de algo tan simple como cuestións de organización laboral, de libranzas e de dereitos de descanso. Cando en agosto arde, moito aplauso, moita demagoxia, despois o que vemos é irresponsabilidade e manter o recorte de dereitos máis de 10 anos despois. Por suposto, tamén nas nosas enmendas abordamos algo fundamental para nós, como poñer punto e final a chapuza das colaboracións público-privadas como a do Hospital Álvaro Cunqueiro, porque se a débeda, señor Corgos, é un problema económico para este país, é un problema económico que está amplificado, porque hai que sumarlle a factura das colaboracións público-privadas as que nos levaron vostedes. Sí, nega coa cabeza, pero a realidade é que os 4 ou 5 gobernos da Xunta do futuro deste país van ter esa hipoteca, porque ya puxo aí o Partido Popular. 10 anos despois é un bo exemplo, 10 anos despois da súa inauguración Hospital Álvaro Cunqueiro. Pagamos nestas contas aínda 39 millóns de euros por esa construción que tivo un sobrecusto de 430 millóns de euros, por moito que manipulen vostedes os datos do Consello de Contas e que poderíamos estar usando agora para outras cuestións, como aliviar, por exemplo, as listas de agarda da sanidade pública. Pero que por riba vimos nestas semanas noticias absolutamente dramáticas, absolutamente ilustrativas do capitalismo máis caníbal co que está pasando co escándalo de Rivera Salud. Vimos con estupor a certificación de que en Madrid se daban instruccións para librarse de doentes, instruccións para engordar as listas de agarda, instruccións para obter máis lucro do sistema público. Quen nos di que co modelo do Partido Popular tan dado a copiar o modelo Ayuso non pode estar pasando o mesmo en Galiza? Quen non lo di? Porque ademais non sabemos onde están as letras pequenas dos contratos con Rivera Salud, non se sabe que acordan vostedes con Altri, non se sabe tampouco isto. Polo tanto, insistimos, medidas neste articulado para frealo e transparencia nesta cuestión. Presentamos enmendas para poñer freo a este uso dos cartos públicos, porque non poden empregar Galiza como se fora o cortixo medieval da sanidade privada nin de ningún ámbito deste tipo. E presentamos tamén un segundo bloque, insisto, de enmendas para avanzar en dereitos. Por exemplo, quitar o veto que exerce este articulado a posibilidade de incrementar, exercitando autogoberno, as pensións non contributivas neste país. 36.000 persoas que cobran unha pensión non contributiva que non é, na maioría dos casos, nin a metade do salario mínimo interprofesional, pero vostedes prefiren manter medidas de salvagarda fiscal para os 8.000 galegos máis ricos do noso país e que aforren case 6.000 euros o ano, no lugar de ter máis recursos económicos para reinvestir en cuestións como esta, que creo que recordar que tiveron o complemento autonómico despois de intentar quitalo cando entraron no goberno, conxelado máis de 10 anos, e que despois aprobaron unha suba de 1,20 euros que deixaron nun euro, porque 1,20 parecíalles demasiado, ese é o seu retrato. E por último, antes de que se me esgote o tempo, insistir en que presentamos tamén enmendas para reclamar a defensa do autogoberno e o exercicio do mesmo, e reclamar que Galiza aproveite e se adapte, que poida incluir unha salvagarda deste orzamento para adaptarse a futuro á aceptación da quitada de débeda, porque non seguimos insistindo en ter un pouco de confianza en que algo queda de defensa do autogoberno, aínda que estea nun centímetro agochado de San Caetano por parte do seu goberno, e que van rectificar, porque o certo é que a realidade avanza. Hai unha proposta en riba da mesa que se vai debater no Congreso e hoxe Galiza ten unha hipoteca de máis de 12.000 millóns de euros. A débeda sobe neste orzamento, incrementase a contía para os xuros. Señor Corgos, por favor, que é a terceira consellería que ten vostede, a da débeda, pode darlle a risa, pero risa non é ninguna. Remate, por favor. Polo tanto, apelamos unha vez máis, e con isto remato, señor presidente, a que rectifiquen e acepten esa condonación, porque en conclusión, como argumentamos no debate de totalidade, unha vez máis, nestes orzamentos vemos un goberno que se mira o seu propio embigo, que non escoita, xa non o líder da oposición, senón que non escoita este país e as súas necesidades. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Prado del Río.
Gracias, señor presidente. Señorías, efectivamente, o Grupo Parlamentario Popular tampouco pode pasar un día como hoxe como si non houbera pasado nada dende a semana pasada, dende o 9 de decembro, martes tamén, onde asistimos a un espectáculo asistimos ao inicio dun espectáculo bochornoso na última semana. Dende o Grupo Parlamentario Popular queremos trasladar todo o noso apoio e solidaridade a todas as víctimas de violencia de xénero. A todas. Pero especialmente neste momento ás víctimas das agresións sexuais do señor José Tomé. A esas as que o señor Besteiro, porque así o recoñeceu el, e as mulleres da cúpula do Partido Socialista de Galicia, esas aínda non nos recoñeceron, anuncian querellas, pero as querellas non se anuncian, as querellas se interpoñen. E mentras non se interpoñan, e mentras non se evidencie que é unha realidade, señorías, polo que se ve, escoitaron e acto seguido miraron cara a outro lado e puxéronse do lado do agresor. Un presunto agresor, e o digo eu, presunto porque nós seguimos crendo na presunción de inocencia. Aquí os que parece que non creen na presunción de inocencia son os propios socialistas, que xa levan circulando estes días un manifesto con sinaturas de mulleres socialistas e de homes socialistas pedindo a cabeza de toda a cúpula do Partido Socialista de Galicia precisamente por mirar cara a outro lado. Non só un manifesto, agora xa hai 2 manifestos. Por tanto, a presunción de inocencia, señorías, a rompen vostedes, os propios socialistas. Un presunto agresor, insisto, que seguirá como alcalde de Monforte e que seguirá dirixindo a Deputación de Lugo pola porta de atrás, grazas ao apoio cómplice do Bloque Nacionalista Galego, que veu aquí hoxe como comentarista da actualidade. A señora Noa Presas hoxe ven aquí a comentar a actualidade, cando vostedes, a día de hoxe, 16 de decembro, 10:45, todavía forman parte do goberno do señor José Tomé, señores do Bloque Nacionalista Galego. E ademais, din que porque nós visibilizamos eso, que forman parte dun goberno de un presunto agresor sexual, nos chaman carroñerismo político. Mire, sabe que é carroñerismo político, señores do BNG? Carroñerismo político é intentar manterse no poder a costa de calquer prezo, incluso co apoio dun agresor sexual. Porque claro, non vai a ser que perdamos o sillón da Deputación de Lugo e perdamos a posibilidade de seguir alimentando con convenios aos concellos do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. Eso sí, logo vimos aquí e presentamos enmendas aos orzamentos para que a Xunta de Galicia pois financie mellor a eses concellos porque din que nós non somos obxectivos. Miren vostedes como está a asignación de convenios na Deputación de Lugo. Claro, non queren perder esa fonte de financiación. Pois mire, vostedes están poñendo por riba dos dereitos das víctimas o seu interese partidista. Eu supoño que a CIGA estará xa organizando unha manifestación para diante das sedes do Partido Socialista. Non sei cando van a poñerla xa en marcha, supoño, tanto que lles gustan as manifestacións, tan multitudinarias que son esas manifestacións, señora Presas, en vez de manifestarse este fin de semana en Santiago para o que se manifestan sempre, por que non foron a manifestarse en contra dos agresores sexuais, que vostedes tamén son cómplices deses agresores sexuais nas institucións? Porque claro, decía a señora Ana Pontón outro día toda indignada, claro, é que as víctimas teñen que loitar contra barreiras invisibles das estruturas de poder. Claro, barreiras invisibles que lle poñen vostedes e vostedes siguen mantendo esas estructuras de poder. Si non lle gusta, señora Rodil, saia vostede aquí despois e diga que racharon co Partido Socialista. En España, ese goberno dos prostíbulos, ese goberno da lei do solo si e si que puxo agresores sexuais nas rúas, ese goberno das pulseras antimaltrato, ese goberno
que tamén aquí vostedes son cómplices na Deputación de Coruña, na Deputación de Lugo e en tantos concellos de Galicia. Salgan aquí e demostren realmente que lles importan as víctimas e que realmente están en contra desa ignominia do Partido Socialista contra a violencia de xénero. A violencia de xénero se demostra con feitos e non con palabras e non sendo comentaristas da actualidade, señorías. Vostedes forman parte desa actualidade. E digo, e voume centrar xa nas... Sí, claro, xa sei que estaban deseando que empezara a falar das enmendas, que isto gustalles un pouco menos, pero non pasa nada. Mire, unhas enmendas que efectivamente coincido con vostedes, reflexan moi ben o seu modelo alternativo para Galicia, pero trátase dun modelo que non podía diferir máis do que compartimos o Partido Popular de Galicia e a maioría dos galegos. Miren, señorías, detrás de cada cifra hai medidas concretas pensadas para a sanidade pública, para a educación, para o apoio ás familias, aos maiores, aos concellos e ao tecido productivo. Son unhas contas, en definitiva, desde Galicia, para Galicia e ao estilo Galicia, un estilo que se caracteriza pola previsión, pola planificación e polo sentidiño, que cada vez contrasta máis co bloqueo, a incerteza e a inestabilidade permanentes dun goberno de España que nin nos seus mellores soños podería imaginarse facendo o que hoxe estamos facendo nós aquí. Porque en España, señorías, o que temos é un goberno incapaz de gobernar, un goberno que está nos xulgados, no cárcere, nos informes da UCO, e nas alertas de última hora, pero nunca no día a día dos españois. Un goberno, en definitiva, que corroe todo aquilo que toca. Sí, de tocar saben vostedes bastante, señorías. Mire, mentras nós apostamos por contratar cada ano a máis médicos e por tomar medidas para paliar o déficit de profesionais, o que vostedes propoñen é que haxa menos médicos nos centros de saúde, porque non sei se son conscientes de que cando propoñen que non se poida contratar a persoal temporal, o que están propoñendo realmente é que haxa menos profesionais dispoñibles. Para que se fagan unha idea, cada semana o Sergas firma máis de 2.400 contratos deste tipo para cubrir baixas ou permisos de médicos, enfermeiros e celadores. Que propoñen vostedes? Que esas vacantes queden sen cubrir? Que pechemos os centros de saúde porque non hai profesionais que poidan prestar ese servizo? Claro, que os pechemos, que non haxa profesionais e despois nos poñemos detrás da pancarta e decimos que hai moitísima conflictividade en este ámbito. Tamén, mentras nós apostamos por contratar cada ano a máis profesorado, aínda que haxa menos alumnado, vostedes pretenden tamén recortar o profesorado. Eso sí, pagan por ir á folga. Esas manifestacións, cantas dixo que iban xa, señora Presas? 4. Pois nada, a Caixa de Resistencia poden ter hasta 400. Pero, ao igual que na sanidade, impedir a contratación a tempo parcial nos centros educativos suporía deixar sen cubrir as substitucións e, ademais, limitar o dereito á conciliación daqueles docentes que solicitan unha xornada reducida. En resumo, aniquilan os dereitos das mulleres, recortan o persoal sanitario, recortan en profesorado e recortan en dereito aos funcionarios. E mentres nós apostamos por mellorar o financiamento nos concellos, vostedes seguen cas súas teimas. Por unha banda, o Bloque Nacionalista Galego, que quere que os fondos que se viñan transferindo aos concellos para a realización dunha determinada finalidade sexan agora incondicionados. Será porque descubriron que xa teñen algúns dos seus alcaldes empregando fondos que reciba a Xunta para cuestións diferentes ás previstas? Haberá capítulos sobre eso. E por outra, o Partido Socialista, que directamente quere que os fondos se atribúan a dedo. Eso sí, atribúen só ao Partido Socialista, como fan nas deputacións nas que gobernan. Ou como facía o bipartito, ese bipartito do que non lles gustaba que nos falásemos aquí e este fin de semana resucitaron e saliron contentísimos dicindo que hai 20 anos daquel goberno bipartito maravilloso. Non. Para que saliron estes do bipartito outro día? Para decir que o bipartito, quen acabou realmente co bipartito foron os coroneles, as coronelas, a UPG e a CIGA.
E claro, aviso a navegantes, coidado que vos estades pasando con tanta conflictividade social e non vaya a ser que destrocemos este gran proxecto de moderación que temos e co que conseguimos 25 diputados grazas á descomposición do Partido Socialista, señorías. Bueno, vostedes tamén propoñen recortar dereitos aos empregados públicos, porque claro, por unha banda o BNG pretende negarlles o dereito a percibir o complemento salarial e o Partido Socialista pretende negarlles o dereito a percibir o complemento de productividade, o cal equivaldría a que se faga unha idea. Fíxense, deixar os liberados sindicais sen a nocturnidade. Explíquenlo a ese sindicato mayoritario que teñen vostedes por aí. Pero bueno, se estas non fosen razóns suficientes para rexeitar as súas enmendas, logo atopámonos ademais con propostas que son brindes ao sol ou directamente rozan o absurdo. Brindes ao sol como todas as enmendas coas que se pretenden erixir como os grandes defensores das melloras salariais dos empregados públicos, cando en realidade saben tan ben como a min que os incrementos retributivos veñen establecidos pola normativa básica estatal. E se non o saben, pois, hombre, deberían sabelo, pero sí que o saben. O que pasa é que é mellor botarlle a culpa á Xunta. E propostas absurdas como a que comparten tanto BNG como PSOE en relación ao personal dedicado á defensa contra os incendios forestais. Atenda, señora Presas. Mire, vostedes presentaron, tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego, unha emenda ao artigo 16 referido á contratación de persoal temporal no ámbito das entidades públicas instrumentais. Pois miren, señorías, saben vostedes que a prestación do servizo en defensa contra os incendios forestais non corresponde a ningunha desas entidades instrumentais? Saben vostedes que a prestación deste servizo corresponde á Consellería de Medio Rural dende o ano 2018? Ou non o saben? Así que, señorías, se realmente queren mellorar as condicións laborais do persoal de incendios, empecemos a demostrar un pouquiño máis de rigor. E, polo menos, cando presenten enmendas ao respecto, pois, hombre, formúlenas no lugar que corresponde. Pero, en calquera caso, non se preocupen, porque, miren, a Xunta sí que ten moi claro como facer realidade esas melloras. E, por iso, levanos traballando de xeito ininterrumpido por dotalos dunha maior estabilidade laboral. Grazas a eso, a día de hoxe, o dispositivo está conformado por preto de 3.000 profesionais case todo o ano, cando en 2012 eran case 1.500, menos de 1.500. E grazas a iso, tamén a día de hoxe, 2/3 do persoal funcionario deste servizo traballan 12 meses ao ano. E o resto foron incrementando os seus contratos, pasando de traballar 6 meses ao ano en 2013 a 8 meses ao ano neste 2025 e en 2026 serán 9 meses. Ademais, compre recordar que xa en 2024 a Xunta chegou a un acordo cos sindicatos que se traduciu en melloras como as gratificacións por cada hora prolongada en materia de servizos extraordinarios. Tomen nota e vayanlle trasladando ás súas alcaldesas, ou a compensación económica por cada 2 domingos ou festivos traballados. Non lle incrementa un céntimo nas horas extraordinarias. E decía vostede, señora Presas, que piden organización laboral, libranza e dereitos de descanso. Xusto o mesmo que piden os bombeiros de Santiago de Compostela e que o Goberno do Bloque Nacionalista Galego non é capaz de darlles. Xusto eso. Fagan vostedes un pouquiño de formación interna e explíquenlle estas cousas a quen non as sabe aplicar. Así que, bueno, veñen vostedes aquí, nin siquiera saben de quen depende este servizo, así que excusen dar leccións, señorías. E xa, para ir rematando, voume centrar en dúas das emendas do PSOE, que na miña opinión exemplifican moi ben o contraste do que falaba ao principio entre a Xunta e o Goberno de España. Porque, mire, por exemplo, piden que se elabore un estudo sobre os efectos dos beneficios fiscais aplicados pola Xunta. Sí, señora Espinosa, pois mire, podémonos aforrar este estudo preguntándolle aos 9.500 galegos que non terán que pagar por recibir unha herencia, ás familias que pagarán un 15% menos de IRPF pola compra de material escolar e libros, aos enfermos de ELA, que non terán que tributar pola axuda que reciben da Xunta, porque do Goberno de España aínda están agardando, señora Espinosa, aos afectados polos incendios deste verán, que tampouco terán que tributar polas axudas que recibiron, ou as familias monoparentais que tanto din que lles preocupan e que por primeira vez desfrutarán de rebaixas fiscais para adquirir vivendas de segunda man. Estes son os verdadeiros beneficios fiscais, señorías do PSOE, e non as 90 subidas de impostos que leva aplicado o señor Pedro Sánchez dende que chegou a Moncloa.
Se lles preocupa realmente o peto dos galegos, convénzano dunha vez por todas para que reduzca o IVE dos alimentos esenciais, da carne, do peixe e de outras moitas cousas que nós xa temos aprobado aquí e en Madrid. E da AIREF, non me veña a falar da AIREF, señoría, porque vostede falou de moitas cousas da AIREF, pero o que non dixo é que a AIREF, a condonación da débeda, di que non se pode destinar a gasto, por moito que vostedes digan. Eso, bueno, pois parece que non leu esa páxina do informe da AIREF. E despois tamén que se agilice a resolución das solicitudes de risgas. Curioso que pida isto quen comparte siglas cunha ministra da Seguridade Social que a principios deste ano tivo que suspender o pago do ingreso mínimo vital por atasco burocrático do Instituto Nacional da Seguridade Social, que acumula sentenzas do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia por negar esta axuda con excusas como non contar cunha fotocopia do DNI ou ter unha hipoteca. Ou que nos últimos meses ven de revisar as cuantías ata o punto de rebaixarlle a axuda de 430 euros a apenas 50 euros a unha nai solteira de Cambados con 2 fillos. Porque dos creadores de "soy feminista porque soy socialista", agora comprobamos tamén a realidade dun goberno que ata moi pouco presumía de non deixar a ninguén atrás. Con estes dous exemplos hai dúas formas de gobernar, unha pensando en facilitar a vida da xente e outra pensada en xerar máis problemas e dificultades. Creo que queda claro quen está en cada cousa. Por iso remato xa, con estes orzamentos Galicia volve demostrar que hai outra maneira de facer política, con estabilidade, con rigor e pensando no interese xeral por riba de todo. Mentres outros se perden no ruído, na improvisación ou no tacticismo, aquí hai un goberno que cumpre, que planifica e que dá certezas. Estas contas, polo tanto, son unhas contas útiles e que buscan mellorar a sanidade, reforzar a educación, apoiar as familias, aos concellos, aos empregados públicos e a quen máis o necesita. É dicir, gobernar ao estilo Galicia. Por iso, rexeitamos unhas emendas que non achegan solucións reais e defendemos uns orzamentos que si responden ás necesidades da maioría dos galegos, porque fronte á incerteza de outros, Galicia avanza. Fronte ao bloqueo, Galicia cumpre. E fronte á política do non, Galicia goberna. Con este proxecto de orzamentos, Galicia goberna hoxe e seguirá gobernando mañá. Moitas gracias. Gracias. Rolda para definirse sobre as emendas. Grupo Parlamentario Socialista, señora Espinosa. Señora Prado, paréceme xusto e necesario nestes momentos destacar que a práctica totalidade de medidas en favor da igualdade real da muller e na loita contra a violencia de xénero débense accións de gobernos progresistas, fundamentalmente socialistas. E non aceptamos leccións do Partido Popular e a proba a vemos neste Parlamento co ex-conselleiro de Pesca. E máis, os e as socialistas non podemos nin debemos permitir que esas conductas rechazables e condenables sexan capitalizadas por quen acreditou pouco ou nada ca loita ca igualdade. E a mellor política, señora Prado, efectivamente, son feitos e razóns, e non descalificacións. E sempre existiu unha diferencia entre vostedes e nós, porque nós sempre puxemos por diante as vítimas absolutamente a todas. E me volvo a referir o que fixeron vostedes aquí neste Parlamento co ex-conselleiro de Pesca, que está quentiño, que é moi reciente. Pero bueno, nesta quenda
temos que posicionarnos sobre as enmendas de outro grupo e isto será o que farei, porque, señora Prado, tamén parece que a vostede falou pouco dos orzamentos, lle interesaban pouco, pero a nós sí que nos importan, porque efectivamente neles figuran o que vai a ser o futuro de Galicia. E ademais tratou de terxiversalos como fixo co fondo que os socialistas pedimos pos concellos, co que pedimos é un único fondo transparente e, dende logo, con criterios fixados e non o que vostede aquí transmitiu. Pero, bueno, vou intentar centrarme nas emendas, porque Democracia Ourensana non presentou emendas aos proxectos de lei. A do Partido Popular queda incorporada no dictamen da Comisión e do que se refire ás 31 emendas registradas por o BNG, compre sinalar que varias delas presentan un contido prácticamente idéntico aos das propostas formuladas por o noso grupo e outras resultan moi semellantes. Contan con o noso respaldo a número 3 relativa á adecuación de créditos, a 9 sobre contratación de personal temporal no ámbito das restantes entidades públicas e instrumentales, en particular o personal dedicado á defensa contra os incendios forestales, en coherencia con xa exposto na defensa das nosas propias enmendas. En materia de criterios retributivos, apoiamos tamén as emendas desde o número 11 a 20, ambas incluídas, que se refiren ao personal funcionario laboral o que está ao servicio das institucións sanitarias o interino a tempo parcial nos centros docentes e non universitarios, as universidades públicas e as entidades integrantes do sistema universitario. Tamén apoiamos as enmendas 27, 28, 29 e 30. Do resto das enmendas non mencionadas expresamente, a nosa posición será a abstención. Pero ora permítame que volva a entrar un pouquiño no debate deste proxecto de lei de orzamentos. E volvo a preguntarme, debate? Non, non houbo debate. Como moito, escasas referencias a algunhas enmendas, porque unha vez máis o Partido Popular trae unha proposta pechada, impermeable e calquera chega da oposición a rexeita sistemáticamente. Porque, insisto, que non falamos de enmendas caprichosas, que en ningún caso, en moitos casos, quero decir, en moitos casos non son nin propostas ideolóxicas. Falamos de achegas construtivas, razonables e pensadas para mellorar o texto que afecta directamente á vida da xente. Pero para o Partido Popular, gobernar significa impoñer e pasar o rodete. Actitud que non é nova. É unha forma de entender a política basada na maioría absoluta como cheque en blanco, esquecendo que este Parlamento representa a pluralidade da sociedade galega. Rexeitar todas as enmendas da oposición, en este caso me refiro xa ás que presentou o noso grupo, é rexeitar tamén a voz de milleiros de galegos e de galegas que non pensan como Partido Popular, pero merecen o mesmo respeto. Porque a democracia, ademais de ter os votos, se construye co diálogo, ca negociación e capacidade de incorporar propostas alleas cando son boas para o país. E remato xa, porque o bloqueo constante que fai o Partido Popular aos orzamentos demostra medo ao debate e falta de vontade para mellorar as leyes. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Presas.
Carroñerismo político, sí, señora Prado, carroñerismo político, o seu e o do seu partido. Volveuno demostrar hoxe aquí, que non lle importan a vostedes o máis mínimo as vítimas, o único que lles importa é facer carroñerismo. O BNG actuou e manifestouse de forma contundente desde o minuto cero, señora Prado, desde o minuto cero, porque estamos sempre del lado das mulleres que denuncian e sempre fronte ao machismo, sexa quen sexa o acusado, sexa da sigla que sexa, señora Prado, aplicando a mesma vara de medir e poñéndonos de lado das mulleres que denuncian. E mire, vostede pode darnos cero leccións. Cero leccións en materia de feminismo, cero leccións nesta situación, porque mire, sabe o que non fixo ninguén do BNG a semana pasada e xa lle prometo que non o vai facer nunca ninguén do Bloque Nacionalista Galego e que se o fai será inmediatamente votado da nosa organización? Sabe o que non fixeron? O que non fixeron foi despedir entre aplausos nun acto oficial o presunto agresor, señora Prado. Iso foi o que non fixo o BNG, despedir entre aplausos nun acto oficial a un acusado de agresión sexual. Señora Prado, vostede dirixe o Partido Popular, non? É secretaria xeral, se non me engano no nome do cargo. Canto tempo tapou vostede o señor Villares? Canto tempo soubo vostede que o señor Villares estaba acusado de agresión sexual? O mesmo día, vostede igual si, eu confío na súa presunción de inocencia. Agora, o seu presidente da Xunta, o seu xefe, tapouno 4 meses sentado no Consello da Xunta. Sentado no Consello da Xunta e de paseo por Galiza, participando en ata 3 actos de igualdade, alguén que sabían que estaba denunciado por agresión sexual. Señora Prado, debera caerlles a cara de vergonza, pero tampouco sorprende dun partido que no que vai de legislatura se rehabilitaron a un condenado por violencia machista para ser concelleiro exemplar, mandando unha nota do Partido Popular de Pontevedra dicindo que era exemplar na loita contra a violencia machista ese señor. Un Partido Popular que só no que vai de legislatura vimos como metían no calabozo a un exconcelleiro do Partido Popular en Ribadavia por violencia machista, o señor dimitía e para un que dimite temos que escoitar o señor Rueda na rolda de prensa dese Consello da Xunta dicindo que dimitir en todo caso é unha cuestión persoal, rebaixando así o mínimo este tipo de cuestións. Que sorpresa cero dun Partido Popular que xa vimos como cando se soubo que había un presidente da Deputación, unha Deputación coñecida tamén pola gran xestión económica que fai como é a de Ourense, da que todos e todas escoitamos eses audios vergonzosos, e que fixo o Partido Popular aplaudirlle e promocionalo políticamente a seguinte vez que se saltou a lei e que conduciu a unha velocidade inadecuada. En fin. En todo caso, de comentarista da actualidade veu vostede aquí, señora Prado, porque ten tan pouco que defender dos orzamentos da Xunta de Galiza que vou aquí con 3 cuestións. Non, a primeira, os bulos do Partido Popular. No capítulo de hoxe tocounos escoitar o de que se paga por ir ás manifestacións. Ben, as caixas de resistencia son unha ferramenta de loita sindical rexistrada documentalmente desde o século XIX. Podían abrir vostedes algún día un libro, pero claro, o Partido Popular é de máis de caixas B, é máis de caixas B que de caixas de resistencia. Entón están vostedes un pouco confundidos con este tema. A segunda cuestión foron as obsesións do Partido Popular. No capítulo de hoxe, igual que nos 350 capítulos anteriores, o goberno nacionalista de Santiago de Compostela e a súa obsesión. Eu non sei se segue querendo candidatarse como alternativa a señora San Martín. Non lle auguro moita sorte nese papel, pero en todo caso vostede é libre. Pero mire, sabe o que fai a señora San Martín cos problemas laborais e de organización laboral? Reunirse cos traballadores e coas traballadoras e facer propostas. Esta semana vaise falar unha proposta do ámbito que vostede sinalaba, pero, por exemplo, hai uns días
pois precisamente víamos como a señora San Martín se reunía coas traballadoras do Servizo de Axuda ao Fogar que se están nunha situación que hai que abordar precisamente polo infrafinanciamento da Xunta de Galiza o que vostedes van perpetuar nestes orzamentos. Reunirse coas traballadoras que é algo que non fai a súa conselleira de Política Social, Igualdade e Covardía, que nin sequera en casos extremos como a situación de residencias de maiores que vimos en Amoeiro ou en Xinzo, nin sequera cando vai a Guardia Civil baixar a persiana dun centro do que é responsable a Xunta se reúne esa señora coas traballadoras que ten o seu cargo, que son as máis precarizadas de toda a Xunta. Polo tanto, leccións de feminismo era xa o que nos cumpría ver, leccións agora do Partido Popular de organización laboral e sindical e solidariedade coa clase obreira. En fin, señora Prado. E a terceira cuestión a que vostede se centrou, porque cando non hai de onde tirar, pois vaise por aí, é a gran deficiencia das emendas do Bloque Nacionalista Galego. Mire, eu asumo que o Bloque Nacionalista Galego fai as súas emendas de forma precaria con limitado marco de debate orzamentario, pero mire, cando lles interesa e cando queren vostedes negociar algunha cuestión, fan propostas de transacción. É algo que podíamos ter feito neste proceso, pero claro, as propostas de transacción o Partido Popular acórdanlle habitualmente coa lei de acompañamento cando hai que meter máis eucalipto e cando teñen que corrixir esas chapuzas porque están tan distraídos atacando o Bloque Nacionalista Galego que se lle pasan os prazos de enmendas e que non as rexistran a tempo. Polo tanto, en fin, lamentar unha vez máis esta dinámica en xeral de debate e insistir en que hai algo positivo neste debate orzamentario que vimos no articulado, que vimos nas comisións, que vimos no pleno de totalidade e que veremos hoxe, que é que afortunadamente os galegos e galegas teñen unha alternativa seria, rigorosa e comprometida con este país. Nesta outra bancada seguiremos traballando en evidenciar as debilidades deste proxecto e as necesidades de cambio. Nada máis e moitas gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Prado. Grazas, presidente. Día, señora Espinosa, que o Partido Socialista é o partido que máis medidas de igualdade e máis políticas de igualdade puso en marcha na historia do noso país e que grazas ao Partido Socialista avanzaron moitísimo as políticas de igualdade. Supoño que sería eso que lle dixo o señor Besteiro ás víctimas cando lle foron a decir que eran agredidas sexualmente polo señor Tomé. Non se preocupe, nós somos o Partido Socialista que impulsamos moitísimas medidas de igualdade e tal, pero bueno, vai pa casa e cala a boca. Supoño que sería eso, por non falar das súas compañeiras que lle acompañan nos caños, señora Espinosa, que como mulleres, eso de hermana, yo si te creo, ou eso de solidaridade, non entra dentro dos seus conceptos de socialista, soy feminista e soy socialista, e todo se confunde. Pero non, somos os dos prostíbulos, somos os das agresións sexuais, miramos cara a outro lado, tapamos acosadores e agresores sexuais. Eso sí, vostede subiu a esta tribuna, señora Espinosa, e non tuvo nin unha sola palabra para as víctimas de agresión sexual do Partido Socialista. Nin unha soa. No, claro, na segunda quenda, cando veu arrastrada polos dous grupos que falamos dese tema. Pero vostede, cando subiu a esta tribuna, que foi a primeira que subiu a esta tribuna esta mañán, 0 palabras para as víctimas de agresión sexual dentro do Partido Socialista. E mire, señora Presas, sabe que? Sabe a que está abrazado o BNG? O BNG está abrazado a José Tomé, presidente da Deputación de Lugo. E claro, vostede se lai aquí de que nos abrazáramos a un conselleiro no momento no que se despide, pero que vostedes nin siquiera despiden ao presidente da Deputación de Lugo. E iso está nas súas mans. Vostedes están abrazados a José Tomé. Señora Presas, dígao como dígao e chámenos carroñerismo político como queira, pero vostedes a día de hoxe, 16 de decembro, siguen cogobernando co señor Tomé na Deputación de Lugo. E sabe cal é a diferencia entre o Partido Popular e como actuou o Partido Popular con un caso máis recente e como están actuando vostedes? Mire, primeiro, nós non mentimos. Segundo, nós non... Sí, nós nunca mentimos. Actuamos inmediatamente. Non, porque o señor presidente dixo a verdade.
Dixo a verdade. Actuamos inmediatamente o mesmo día que entrou no xulgado, ese mesmo día deixou todos os cargos. Todos. E vostedes, como o señor Tomé non deixa o cargo porque non lle parece oportuno, vostedes van a seguir gobernando con el e dependen do seu voto para seguir no goberno da Deputación de Lugo. Di vostede que hai un asunto de uns audios. Señora Presas, eso xa se judicializou, esa hai sentencia, e a sentencia é absolutoria. Pasa que, como vostedes din que os xuíces son fachas e son fascistas, supoño que ese xuiz non lles vale, valeríalles outro calquera. En calquera caso, estaría moi ben que vostedes lles exixiran aos seus socios de goberno, ao partido que vostedes apoian en todas as institucións, que levaran á Fiscalía todas esas denuncias que teñen tanto no canal privado como nos despachos de forma privada con líderes do Partido Socialista, recoñecido por eles mesmos. Non o di o Partido Popular, o recoñeceu o señor Besteiro, que dende o mes de outubro tiña coñecemento desas denuncias. E vostedes siguen apoiando a este Partido Socialista. Hoxe mesmo veremos, cando vostedes voten, as enmendas que presenta o Partido Socialista a este orzamento. E o vemos cada día na Deputación de Coruña, na Deputación de Lugo e en todos os concellos onde cogobernan. E mire, non é que teñamos eu non teño ningunha obsesión co goberno da señora San Martín, Sabe que pasa? Que eu vivo en Santiago e vexo como está a nosa cidade. Non. Vostedes poden falar, señor. Non, ríase. É moi gracioso. Mire, aos bombeiros non lle fai gracia, a Policía Local non lle fai gracia, aos traballadores de centros socioculturais non lle fai gracia, ás traballadoras do SAF non lle fai gracia. Sabe aos únicos que lle debe facer gracia? Aos asesores, aos 10 directores de área que cobran 75.000 euros ao ano e que falamos de 800.000 euros que lles darían para pagar as horas extras que reclaman os bombeiros. A eso, señoría. E mire, eu saben que estou traballando en que Borja Verea sexa o alcalde que Santiago merece. E si, o Bloque Nacionalista Galego non é que teña obsesión coa señora San Martín. Sabe que pasa? Que ese é o modelo que vostedes propuxeron de goberno do BNG. Vostedes decían, por primeira vez unha alcaldesa na capital de Galicia, vamos demostrar o ben que facemos o BNG as cousas. E mire, nunca tan mal estuvo Santiago, nunca tan mal se xestionou Santiago. Sí, pero fíxese, aínda así fixemos moitas máis cousas e resolvimos moitos máis problemas porque gobernábamos pa xente, sabe? Non gobernábamos para os nosos amiguitos da Rúa de San Pedro, nin para os nosos amiguitos do BNG, nin para as empresas amigas do BNG. Porque tanto que lles preocupan os contratos menores, miren o portal de transparencia e miren cantos coinciden con afiliados e simpatizantes do BNG, da CIGA e de todo ese parque temático do Bloque Nacionalista Galego. Señorías, pero mire, eu xa dixen o que tiña que decir sobre as súas enmendas. Falta de rigor, falta de seriedade, falta de compromiso cos problemas reais dos galegos e galegas e por iso non podemos aceptar unhas enmendas que van en dirección contraria ao avance e ao futuro de Galicia. Moitas gracias. Sí, señora Longueira, para que quere vostede a palabra. En base a que artigo, por favor? Perdón? O artigo 76. 76. Que exactamente? No, cualquier diputado pode pedir, pero sí, en base a que? Delle voz ao escano da señora Longueira. Pois eu creo que a señora Prado, no momento de ofuscación, dixo que as compañeiras de escano socialista éramos dos puteros. Eu, por favor, eu pediría que rectificara. Entendo... Perdón, non entendín ben. Dixo que era... Nos unificou cos puteros, parece así. Non, eu non oí tal cousa. Sí, por favor, repasen o que dixo a señora Prado. Eu rogaría, se me deixan falar... Se me deixan falar...
Se me deixan falar, eu rogaría que o retirara, por favor. Usted tranquila. Eu estou tranquilísima. Pero usted tranquila, non se deixe tampouco influenciar por... No, eu confío en usted. Eu sinceramente, eso, ahora non me dou conta de escoitalo. Pois entonces non estaría atento. É posible. Pero para eso habrá xente que aquí o recolla. Vamos miralo. Non se preocupe, é posible que eu non estuvera atento. Igualmente, ou que ande mal do oído, que tamén é pode posible. ser, Pero vámoslo mirar. Vale, perfecto. Bueno, pois rematado o primeiro bloque, pasamos ao segundo bloque, que é o debate conxunto do estado de gastos. Rolda dos grupos para explicar a súa posición, neste caso o Grupo Parlamentario Socialista, señor Besteiro. Grazas, señor presidente. Bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, e dunha forma clara e contundente, expresar todo o noso apoio, o noso afecto, a nosa solidaridade, todo o noso apoio total a todas as víctimas que sufran acoso, estén donde estén e sexan as que sexan. Mire, o acoso e a denuncia non ten o carné político dun só partido. Pero a contundencia e a protección das víctimas, sí. E esa é a do Partido Socialista. O único partido que deu un paso adiante na apertura e na protección contra esos delitos. E o facemos dunha cousa abrindo unha nova fronteira. E, sobre todo, ademais, contemplando a protección sobre deixar fora do foco a propia víctima. Algo do que vostedes, señores e señorías do Partido Popular, deberían estar calados e non dar leccións a ninguén, porque foron precisamente ante casos pasados os que centraron o foco da atención na víctima. E iso é o que nos leva a nosa responsabilidade. As miñas afirmacións en relación cos feitos que relataban vostedes son as que eu fixen, atenidas á verdade sempre, pero sobre todo perseguindo algo moi importante, que é preservar o anonimato das víctimas. Por eso, non poñendo o foco nas víctimas, non como fixeron vostedes con outras víctimas no pasado. Por tanto, sacalas do foco é o fundamental. Abrir un espacio de protección é o fundamental. E a partir de aí é onde temos que seguir todos insistindo na mesma cuestión, na persecución dos feitos, pero sobre todo na denuncia desos feitos, para que o mecanismo poda funcionar, o mecanismo legal ou o mecanismo que solamente o Partido Socialista se ten dotado, ese canal de denuncias anónimo donde se poden tramitar as mesmas. Eu invito a que outros partidos asuman ese paso adiante, co asuman, fágano. É doloroso, produce dolor en algunhas cuestións, sí, pero é un avance en a protección de todas as víctimas que sufren acoso. Rematábamos a nosa última intervención, a compañeira Elena Espinosa, sobre o proxecto de orzamentos da Xunta para o 2026 cunha reflexión. Este Parlamento converteuse nun lugar onde o debate apenas serve xa para darlle forma ás decisións tomadas de antemán. E hoxe, que remata a tramitación dos orzamentos da Xunta, podémolo decir absolutamente sin rodeos. Vanse aprobar igual que entraron. Tal cual, sen melloras, sen correccións, igual de curtos, igual de inxustos e sin escoitar nada do que pasa fora destas 4 paredes. Señorías do Partido Popular, aceptar emendas non é un síntoma de debilidade, é un exercicio de responsabilidade política, porque aceptar emendas é entender que os orzamentos non son patrimonio única e exclusivamente dun goberno, senón unha ferramenta ao servicio da cidadanía do noso país. Porque mentras aquí se felicitan, fora hai máis de 22.600 persoas agardando por unha vivenda pública. Hai un ano eran 18.000, un crecemento dun 26%. É o número máis alto da historia do noso país.
E das a paradoxa de que é tamén cando o precio da vivenda en compra e alugueiro está máis caro que nunca. A xente non pode máis e a Xunta responde con anuncios e con maquetas, pero sin casas. Rueda, o presidente da Xunta, mira para outro lado como se o problema fose causado pola xente e non derivado das políticas que non se fan. Na dependencia a situación é igual de sangrante. As persoas que esperan por unha axuda agardan unha media de 349 días, casi un ano, o maior tempo de espera tamén da historia rexistrada. E mentras dende o 2017 máis de 7.000 persoas morreron sen recibir o que lles correspondía por dereito. 7.000, 2 por día. 2 persoas cada día que faleceron agardando. E iso coincidiremos todos, ao menos nós coincidimos, en que iso non é unha estatística, é un fracaso político. E se falamos de sanidade, tampouco mellora o panorama. Hoxe hai 360.000 persoas esperando por unha cita médica e 50.000 agardando por unha intervención quirúrxica. Pero nin siquiera sabemos se é o peor dato da historia, porque a Xunta xa nin dá datos claros. Cada vez menos transparencia e cada vez máis propaganda. E o máis grave é que cando lles propoñemos solucións, tamén din que non. Propuxémoslles blindar por lei o dereito a ser atendido nun máximo de 48 horas en atención primaria, para que ninguén estivese esperando semanas ou meses esperando por unha consulta. E que fixeron vostedes? Rexeitárona. Rexeitaron mentras hai xente que desespera nas listas de espera, mentras quen pode se paga unha consulta privada a quen vostedes están a favorecer con esa planificación calculada de destrucción da sanidade pública. E os que non poden, pois quedan a súa sorte, agardando, sufrindo e perdendo dereitos, porque a sanidade é un dereito. Vivenda, dependencia, sanidade, ese é o triángulo do seu fracaso. Así o reflicten as sondaxes de opinión onde cada ano do seu mandato crece con preocupación da cidadanía en todos estes ámbitos. E ese é o país que nos deixan con estes orzamentos, unha Galicia que podería avanzar, pero que leva anos parada entre o autobombo e o abandono. O problema non é que falten recursos, senón que chegan hoxe aquí co motor da soberbia a tope, pisando fondo e dispostos a aprobalo todo a golpe de maioría, pasando por riba da realidade como a quen non a ve, como quen non a oe ou como non quere saber. En vivenda preséntanse vostedes unhos orzamentos que soben partida xusto onde o diñeiro do Estado chega con regularidade. Para a construción de vivenda nova, por exemplo, porque sexamos sinceros, a vivenda pública en Galicia faise cos terreos dos concellos e cos cartos do Estado. De fondos propios, máis ben pouquiño. Nós desde o principio propuxemos outra cousa. Na nosa emenda transversal pedimos máis fondos para construir vivenda pública e vostedes votaron en contra. Propuxemos crear un banco público de aluguer para que a Xunta puidese intervir, que a Administración intervira no mercado e garantizara pois, un marco de mínimos onde a xente destinara non máis do 30% do seu salario para vivir no teito baixo que vive. E que ao mesmo tempo os propietarios tiveran seguridade e garantías. Tamén o rexeitaron. Rexeitaron máis fondos para a rehabilitación que permitirían poñer máis vivendas no mercado e aliviar os prezos. Rexeitaron todo o que podía facer cambiar algo verdadeiramente de verdade. E, mentras tanto, siguen vendendo como solución iso de vivir en 25 ou 30 metros cuadrados. E eu vexo ao goberno e non vexo a ninguén capaz de vivir un día nun piso de 30 metros. E a razón está porque para vostedes 30 metros cuadrados é un despacho, non é unha vivienda. É claro, así é imposible entender o problema da xente que vive con angustia cada fin de mes para pagar o disparado alugueiro da súa vivenda. Sanidade.
Presentan vostedes unhos orzamentos con moito absolutamente continuistas en sanidade. De feito, se un mira o peso global, ata perde algo de peso relativo, é dicir, importa menos do que xa viña importando. Eu pídolle a este goberno que mire o sistema sanitario, pero con honestidade. De verdade creen que están a mellorar en eficiencia, que resolve mellor os problemas, que afronta os cambios que fan falta? Os datos din que non. E vostedes, aínda así, rexeitan todas e cada unha das propostas que nos facemos. Entre a emenda transversal a esta e os socialistas galegos propuxemos incrementar a partida para a sanidade en 212 millóns de euros. Un investimento pensado, sobre todo, para a atención primaria, pero tamén para a saúde mental e un plan de choque contra as listas de espera. Todo rexeitado. E as que agora están incluídas no estado de gastos, xa sabemos tamén a que van a facer, rexeitalas. Mellorar centros de saúde, dotar máis recursos, reforzar a atención primaria, a todo din que non. E, mentras tanto, todos sabemos o que pasa. Cando unha persoa chega a unha consulta, atenden a profesionais magníficos, pero cada vez é máis difícil chegar a esa consulta. Cada vez o sistema é menos accesible, menos universal. A atención primaria vive esperas insoportables e o que debería ser o eixo do sistema convértese nun foco de frustración e de malestar. Este goberno leva anos afastándose dos profesionais e da cidadanía e, aínda así, sigue instalado na soberbia, convencido de que todo vai ben. E cando a realidade o supera, que fan? Anuncios, titulares, promesas que logo se perden no aire. Que foi dos cribados de cancro de mama para as mulleres de 45 a 50 anos que Rueda prometeu hai 2 anos? Por que bloquean 2 millóns que chegan do Ministerio para loitar contra o cancro? Ata onde chega ese delirio de confrontación que lles importa máis discutir co Goberno de España que coidar a xente? Na súa primeira sesión de investidura, o presidente da Xunta falaba de máis tempo por paciente. 30 pacientes ao día por médico de primaria é a vella reivindicación dos profesionais deste país. Pois ben, cantos profesionais teñen hoxe ese máximo en Galicia para garantir unha mellor asistencia? Hai que buscalos con lupa, porque apenas existen. É iso que este goberno, moita palabra, moita foto, moito anuncio, pero detrás a realidade é que a sanidade pública segue afundíndose e vostedes nin a ven nin a queren ver. Política social. O desastre en que teñen convertida a política social en Galicia fala por si só. Hai un momento no que xa non fai falta adxetivos, abonda con mirar os datos. Falámoslles antes das axudas á dependencia e que incorporaron vostedes nos orzamentos para esas axudas. Nada, absolutamente nada. Debe ser que para este goberno en política social todo vai francamente ben. Voulles ler algunhas das áreas destes orzamentos que deberían financiarse como prioridade. Prestaciones ás familias e á infancia, prevención da dependencia, discapacidade, persoas maiores, solidaridade, apoio ás mulleres que sufren violencia machista, conciliación, servicios sociais comunitarios. Saben que teñen en común todas estas partidas? Que todas baixan nos orzamentos da Xunta de Galicia. Todas. E algunhas de maneira escandalosa. A solidaridade, por exemplo, que hai un 22%. E a isto súmase outra cousa, que son os servicios con menor execución orzamentaria, igual que pasa en vivenda. O que aproban non se executa e o que anuncian non se cumpre. E, mentras tanto, parece que lle están facendo caso a Vox sin precisar dos seus votos, aínda. Porque moitas destas baixadas semellan calcadas das políticas da ultradereita. Hai quen dentro do Partido Popular Galego mira con envexa o que fai a dereita máis extrema e está a aplicalo por adiantado. Nós, desde o PSDG, fixemos o contrario, aportamos propostas concretas, reais, que melloran a vida da xente. Falábamos de residencias de maiores en Cambados ou en As Nogais, de centros de día en Betanzos ou en Outeiro de Rei, de espazos de lecer inclusivos en Puente Deume ou unha escola infantil en Chapela. Dun incremento de vivendas para menores tutelados, do desenvolvemento dun plan de integral contra a pobreza, dun reforzo dos equipos de valoración de discapacidade e dependencia e deseño dun plan de servicios sociais
coordinado cos concellos. Falábamos de gratuidade nos servizos de 0 a 3 anos, do reforzo da inspección de centros de atención residencial e de día e da gratuidade do SAF. Falábamos de propostas para aumentar os fondos de Pacto de Estado contra a violencia machista ou para habilitar casas de acollida para persoas con adiccións. Hai moito por facer, moito proposto, moito traballo serio detrás. E que fixeron vostedes con todo iso? Rexeitáronlo todo, proposta por proposta. E logo falan de compromiso social. Pois ben, aquí está o seu compromiso. Recortes, parálise e soberbia. Educación. Falemos de educación. Porque unha educación pública forte, inclusiva e con futuro non debería ser un luxo. Non debería ser un luxo. É a base de calquera país que queira avanzar. En Galicia iso significa coidar os centros educativos desde infantil ata secundaria, ter edificios dignos, seguros e preparados para ensinar e aprender. Pero tamén significa entender que a educación non se sostén só co paredes, sostense cas persoas. Por iso é imprescindible repoñer os cadros de persoal, reforzar o profesorado especializado en necesidades educativas especiais e garantir a presencia de coidadores e coidadoras. E tamén dar estabilidade a quen investiga e ensina, cun plan galego de estabilidade laboral que asegure continuidade e calidade ao sistema educativo e científico. Defender a educación pública é garantir igualdade, sin lugar a dúbidas. Axudas aos comedores escolares, programas para previr o abandono escolar e libros de texto, gratuitos en formato digital ou en papel para que ningunha familia quede atrás por motivos económicos. E se queremos mirar ao futuro, temos que apostar pola innovación, un programa específico de I+D+I ligado á educación que impulse novas metodoloxías, investigación pedagóxica e mellora continua do sistema. Porque educar ben é a mellor política do futuro. É un país que inviste na súa educación, inviste na súa xente e na súa dignidade. Saben que fixeron con todas estas propostas? Rexeitáronas. Infraestructuras. Vostedes non son coherentes nin siquiera ca xestión das infraestructuras, porque foron e fomos os e as socialistas galegos en solitario quenes conseguimos as bonificacións das peaxes das autoestradas estatais aquí no noso país, en Galicia. E seguimos traballando cara a esa gratuidade tan desexada. E xa é curioso que aquí todo o mundo reclama, pero no Congreso non se vota. Pero o asunto das autoestradas galegas, aí nin tocalo. Deso nin falamos, nin tocamos o tema, porque aí somos un exemplo de coherencia. Somos un exemplo de coherencia. Digo que o asunto das autoestradas galegas, que poderían ter as mesmas bonificacións, supoño que non habrá ningún problema legal para ter as mesmas bonificacións, ou máis, bonificacións ou máis das que ofrece o Estado na titularidade do Estado aquí no noso país, esas dependen exclusivamente da Xunta de Galicia. Están incluídas esas partidas? Non, eso sí que non se toca. Vayamos a falar deso. Están incluídas as partidas para mellorar o transporte público? Tampouco. Que fixo o Partido Popular cas emendas que planteamos sobre estes asuntos? Rexeitáronas. Do mesmo xeito, rexeitan as achegas para parkings públicos nos hospitais ou os millóns que pedimos para arranxar viais autonómicos que hoxe son un perigo para quen conduce por elas. Rexeitadas tamén as humanizacións de rúas que cruzan poboacións, as melloras nas estacións de autobuses de Ferrol, Porriño, Vilagarcía ou Valdeorras ou a conexión da A6 co polígono das Gándaras na cidade de Lugo. Todo rexeitado. É o mesmo co investimento en cascos históricos, como no caso de Pontedeume ou co Castelo de Maceda. Tampouco, polo visto, a vostedes todo eso lle sobra. Enerxía, seguimos coa mesma historia. Un país con potencial para ser líder mundial na enerxía sostible, pero con un goberno paralizado, sin planificación, sen vontade nin capacidade para aproveitar o que ten diante dos ollos. O caso da comercializadora pública de enerxía é o mellor exemplo.
aquel invento que ia revolucionar o mercado, garantir enerxía limpia e barata para todos e converternos en referencia mundial. Lembran todo aquilo que se dixo o ano pasado? Pois foron 2 semanas de euforia mediática, unha catarata de notas de prensa, entrevistas, titulares. Parecía que se acababa de descubrir o lume. O señor Rueda brillaba nos telexornais convencido de que acababa de tocar o teito da modernidade. E despois, nada, absolutamente. Aquel proxecto desapareceu como vaguas da chuvia, fume e máis fume. Outra idea vendida a bondo e prato que acabou sendo de sempre, propaganda sen contido. Economía e industria. Tamén deberíamos falar do impulso á economía galega ou máis ben da súa ausencia, porque vostedes non saben nin o que é iso. Poucas veces se viu un goberno tan impasible, tan quieto, tan cómodo, mentras o país se move sin dirección. En Galicia seguimos por debaixo da media española en emprego e os datos de emprego xuvenil son aínda peores. Iso quere decir que moitos mozos e mozas seguen sen poder construir o seu proxecto de vida aquí no seu país. E se miramos o PIB, pasa o mesmo. Galicia medra menos co conxunto do Estado. Non é un problema conxuntural, é unha consecuencia directa de falta de políticas activas para dinamizar a economía, apoiar as pequenas empresas e reter talento. Mentras a Xunta presume de estabilidade, a realidade é que a estabilidade non chega aos fogares galegos. E gobernar é iso, facer que o progreso se note na vida da xente, non só nas roldas de prensa. Miren, Galicia pechou outubro como a comunidade con peor evolución industrial de toda España. Un goberno pode optar por políticas procíclicas ou anticíclicas. Pode apostar polo macro ou pola microeconomía. Pode acertar e hasta pode errar. Hai moitas opcións, pero vostedes foron máis alá. Inventaron a non política económica. Eso, desde o meu modesto punto de vista, eso sí que é ser pioneiros. A súa aposta, a súa única aposta visible foi chegar a apaños con unha macrocelulosa, un proxecto que xa lles dixemos, e repito hoxe, é un proxecto morto, que non ten vía de implantación. Vostedes sábeno, pero aínda así desenvolveron a medida unha reforma legal que pode conlevar que lle paguen unha indemnización millonaria a Altri con cartos públicos. O señor Rueda fixo de Altri a súa gran aposta industrial, o seu proxecto estrela, e miren o resultado. Entre a fusión das caixas de Pemex e Altri, o seu modelo económico parece unha colección de fracasos, eso sí, con nome propio. E, mentras tanto, as propostas serias, as que traían industria e emprego, todas rexeitadas. Neste orzamento presentamos emendas para investir en polígonos industriais, das Pontes a Xionlla, en Santiago, de Pontenova a Lousame, de Vilagarcía, de Boiro a Barco de Valdeorras, todas absolutamente rexeitadas. Na nosa emenda transversal propuxemos investimentos para fixar produción industrial, para impulsar novos proxectos, para dar aire ao sector enerxético galego, en especial o eólico. Un sector no que Galicia podería, creo que coincidiremos neso, ser líder. Pero vostedes, unha vez máis, dixeron que non. Non a todo, porque o seu modelo é sempre o mesmo. Esperar, resistir e vender fume. A vostedes, en materia de débeda, gústalles falar de orzamentos históricos. Pregúntome por que non falan de récord histórico de débeda. Porque prácticamente son o mismo número. 13.000 millóns de euros, case un ano inteiro de contas públicas. Non lles parece importante? A nós sí. As contas galegas destinarán este ano máis dun 10% do seu orzamento só para pagar débeda. Póñanse a pensalo. Se o pago da débeda fose unha consellería, sería a terceira de maior orzamento, por diante da de política social, tanto como a atención primaria de Galicia. Imaginen o que sería dispoñer de doble dos cartos para dependencia, para sanidade, para servicios sociais, para contratar máis profesionais, para reducir as listas de esperas, para reforzar o cuidado das persoas ou para reforzar a financiación do mundo local. Porque sin concellos, con recursos, non hai servicios públicos de calidade. Pero non o facemos porque un de cada 10 euros vai directo aos bancos. E o máis grave, que isto podería cambiar se este goberno e o seu presidente non fosen reféns da política frentista que o Partido Popular practica en Madrid.
esa estrategia de confrontación constante, vémolo aquí, neste Parlamento, o 80% dos debates xiran en torno á confrontación co Goberno de España. E iso sirve para unha cousa, disimular a falta de xestión que hai aquí en Galicia. Cando un goberno dedica máis tempo a discutir co Estado que a gobernar o seu país, acaba esquecendo o que lle importa e o que é verdadeiramente importante, a nosa xente. E os datos están aí. Ano tras ano hai partidas que quedan sin gastar mentras faltan recursos nos servicios públicos. Non se pode pedir máis cartos a Madrid cando se deixan millóns sin executar nos propios orzamentos da Xunta. Iso non é ser reivindicativo, iso é ser un irresponsable. Galicia non precisa máis confrontación, precisa seriedade, xestión e compromiso co que é noso. E, por desgraza, estes orzamentos tampouco responden a iso. Non son os orzamentos pensados para Galicia, senón para contentar a sede de Génova central do Partido Popular. O señor presidente da Xunta fai o que lle mandan. E iso significa que a Xunta renuncia a pedir por si mesma. O exemplo máis claro o temos na condonación da débeda. Mentras outras comunidades van a aproveitar a oportunidade, Galicia queda atrás. Podería ter aceptado esa condonación dun tercio da débeda co Estado, pero non o fixeron. Por iso, o señor das Contas de Galicia nunca quedarán ben, non porque falten recursos, sino porque, insisto, sobra obediencia a Madrid e falta valentía para defender o noso país. En Facenda hai algo que sempre nos chama a atención nos seus discursos sobre economía. Pasan o día falando de impostos, pero nunca falan de asumir responsabilidade, de recadalos e xestionalos aquí en Galicia. Nunca falan deso. Nunca falan de aumentar as competencias e recadar de forma eficiente, ademais, outros impostos diferentes. Iso tamén é autogoberno. E iso tamén, desde o meu modesto punto de vista, pasados os anos de autonomía en Galicia, iso tamén debe responder a unha madurez política nese sentido. E, mentras tanto, repiten unha e outra vez a mesma consigna, que baixar impostos é a solución para todo. Pero, mire, nas sociedades máis avanzadas do mundo, nos países máis igualitarios e prósperos, non baixan impostos, distribúyenos mellor. España ten unha presión fiscal en torno ao 34%, moi por debaixo de Francia, de Suecia ou de Dinamarca, onde supera o 40%. E ali, curiosamente, funcionan os servicios públicos. Hai menos desigualdade e máis oportunidades. Por iso a súa fórmula non se sostén. Baixan impostos a quenes máis ten, renuncian a recaudar e logo piden ao Estado que compense o que vostedes mesmos deixaron de ingresar. Iso non é autogoberno, iso é pedir que outros paguen as súas decisións. Se de verdade creen en Galicia, fagan o que fan os países serios, asumir a responsabilidade dos seus ingresos e dos seus gastos. Porque gobernar non é prometer o que non se pode cumprir, é facerse cargo do que toca con honestidade e con coherencia. Falemos de igualdade e de violencia machista, con seriedade, porque este tema non vai de titulares nin de anuncios nos orzamentos, vai de vidas. A realidade é moi clara. O incremento de 1,2 millóns de euros do orzamento ven do Estado. Galicia achega menos da metade. Iso non é compromiso decidido, é maquillaxe orzamentaria. É certo que hai reforzos de persoal e iso é positivo, pero non chega. Mentras tanto, redúcese a metade con fondos propios para as casas de acollidas, 140.000 euros, e desaparece a partida de infraestructuras. E aquí hai preguntas que non poden quedar sin resposta. Vanse ampliar a rede de acollemento, sí ou non? Que pasa coa casa para mulleres con adiccións que estaba prevista en Porriño? Porque máis do 60% das mulleres en tratamento por adiccións sufriron violencia machista. Isto non é un debate teórico, é unha necesidade urxente. Hai tamén unha responsabilidade pendente ca educación afectivo-sexual. A mocidade precisa ferramentas para protexerse da desinformación e dos modelos de relación tóxicos que se espallan, por exemplo, a través do porno. Educar e previr, educar e coidar, educar e construir futuro.
Desde o noso grupo pedimos algo moi básico, compromisos reais, e vostedes rexeitáronos todos. Porque a loita contra a violencia machista non é opcional, é unha obriga legal, institucional e moral. En cultura volvemos a toparnos co mesmo de sempre. Estancamento e desequilibrio estrutural. Os orzamentos consolidan un modelo excesivamente centralizado que aposta polos grandes proxectos e esquece a creación de base, o tecido cultural local e as iniciativas que nacen no territorio. E isto ten consecuencias moi claras, máis desigualdade territorial e máis dependencia de proxectos estrela que apenas xeneran retorno social nin cultural. O exemplo máis evidente é a Cidade da Cultura, que absorbe máis de 12 millóns de euros mentre se deixan morrer proxectos de tanta envergadura como pode ser o Museo de Romanización de Galicia en Lugo. Ou mentras a maioría dos concellos non teñen financiamento suficiente nin siquiera para manter abertas bibliotecas ou programar actividades culturais estables. Falan de modernización, pero os números falan de outro modelo. Dunha política cultural de escaparate, máis preocupada polo marketing que por fortalecer o tecido cultural real. A cultura non se sostén con iconas, sostense con persoas, con proximidade e con continuidade. En política lingüística pasa exactamente o mesmo. Un orzamento que prioriza convenios e campañas simbólicas fronte a programas estruturais e verdadeiramente transformadores. Para facernos unha idea, os proxectos de educación lingüística apenas superan o 10% do orzamento total destinado á lingua. Isto non é unha estrategia de normalización, é unha política de decorado. Organismos fundamentais como o Consello de Cultura Galega sobreviven grazas ao compromiso dos seus especialistas, non con un apoio decidido da Xunta de Galicia. E o orzamento global para a normalización lingüística sitúase arredor dos 11,9 millóns de euros, moi lonxe dos 17 millóns cos que contou o goberno presidido por Emilio Pérez Touriño. O resultado é unha política lingüística fragmentada, baseada en campañas publicitarias e en convenios sen continuidade nin avaliación do seu impacto real na nosa cultura. Ten que ir rematando. Defender a lingua non é facer actos nin anuncios, é garantir presencia estable na educación, na cultura, nos servicios e na vida cotidiana. Non quero rematar sin defender outro modelo de medio rural, porque o que lle pasa ao noso rural di moito do que somos como país. Este verán vimos o mellor e o peor de Galicia, o mellor a xente, a veciñanza, os traballadores e os voluntarios que deixaron a pel loitando contra o lume. O peor, a fragilidade dun territorio que sigue sin política forestal seria nin planificación. Máis de 100.000 hectáreas arrasadas e ningunha lección aprendida. Non hai modelo, non hai prevención, non hai aposta polo rural vivo. Un rural que debería ser a verdadeira alma do noso país. Agricultura, gandeiría, silvicultura, vida e futuro. E, en cambio, o que temos é abandono, improvisación e políticas que chegan tarde e mal. Ante todo isto, remato xa, ante todo isto, vostedes seguen pasando o rodillo convencidos de que os seus orzamentos son absolutamente impecables. Pero os datos están aí e as realidades tamén. Non lles fan pensar nin por un momento que algo pode non estar funcionando. Permítame solamente para rematar un dato. Este ano presentamos 435 enmendas e nos últimos 3 orzamentos este goberno recibiu máis de 3.600 enmendas. Ten que rematar, saben cantas aceptaron? 8. E das 8, 4 foron só correccións de redacción. 8 de 3.606 enmendas. Iso non é ter criterio, iso é creer que un é absolutamente infalible. E a infalibilidade non é unha virtude democrática. Cando un goberno rexeita 3.600 propostas alternativas, non están dicindo que todos sexan malas, están dicindo que non queren escoitar. Porque neste país hai moitas maneiras de facer as cousas. Hai ideas, hai talento e hai vontade de mellorar. O problema é que vostedes confunden maioría con verdade e a maioría dalles poder sí, pero non lles dá a razón. E como dicía Quevedo, o clásico, non o músico, a soberbia nunca baixa de onde sube, pero sempre cai de onde subiu. Moitas grazas.
quenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Señora Presas. Grazas, presidenta. Bo día de novo a todas e a todos. O maior perigo para o noso futuro é a indiferenza. Isto dixo a primatóloga e activista ambiental Jane Goodall, que ademais faleceu uns días apenas antes de que entrara nesta Cámara o proxecto de orzamentos do que hoxe imos rematar o seu debate. E a min isto de que o maior perigo para o futuro é a indiferenza, recórdame moito o Goberno galego en xeral e a súa actuación política e de forma moi concreta o debate orzamentario que estamos enfrentando nas últimas semanas, nos últimos meses, porque precisamente ese trámite orzamentario que se vai saldar hoxe, salvo acontecemento histórico extraordinario, con máis de 500 emendas do BNG rexeitadas e sen un só cambio significativo, pois para min basicamente son iso, non? Son uns orzamentos indiferentes dun goberno que permanece indiferente, impasible, ante os grandes problemas dos galegos e galegas e ante os grandes retos que ten neste momento o noso país. Paréceme que teñen unha actitude indiferente porque son insuficientes nas cantidades, indiferentes porque as propostas que incorpora son unha calcomanía das anteriores e non abordan os grandes retos máis urxentes como a crise dos servizos públicos, como a resposta á crise climática ou como o grave problema da vivenda. E indiferentes tamén porque, sobre todo, hai diante un goberno que actúa así, indiferente ante o que lle din os demais, un goberno que non quere escoitar, que se parapeta na súa maioría absoluta e que non quere escoitar ningunha das 544 propostas que ten en riba da mesa. Polo tanto, xa se o punto de partida era malo porque o orzamento é insuficiente, pois o termo de chegada tampouco está a ser moito mellor porque ven sendo exactamente o mesmo. Nos entendemos que son erradas tamén as propostas que formula o grupo de goberno e que vayan sair hoxe sen un só cambio, pois desde logo é unha mala noticia. E antes de avanzar algunhas das propostas do Bloque Nacionalista Galego e de insistir na falta de argumentación para o seu rexeitamento, eu quería recordar precisamente esta cuestión como aspecto inicial, que é un orzamento do que estamos a falar que é insuficiente, un orzamento que en realidade é un orzamento decrecente. Quero recordar que a suba do 2% do gasto non financeiro, 286 millóns de euros, non compensa sequera o 2,7% de suba da inflación que houbo no ano 2024. Isto xa sen irnos a perspectiva de 2009 ou sen ter en conta a perspectiva dos últimos meses ou tamén a baixada de crecemento que se prevé para os próximos anos e que desde logo vai influir, non? Polo tanto, por moito que maquillen a realidade, o certo é que co que nos presentan hoxe, co que se vai ratificar, necesitaríamos cando menos 119 millóns de euros máis para poder falar dun orzamento conxelado e xa non só recortado. Polo tanto, é evidente que se hoxe é máis caro prestar servizos públicos e que de feito o gasto corrente aumenta un 4,2% realmente debido a isto, pois polo tanto un orzamento que medra menos do que vai subir a carestía da vida, pois desde logo é xa un orzamento que nace mal, que nace recortado e que non se vai poder facer por moito que intenten pintar máis con menos recursos. E a pregunta é que fai ante isto o goberno do Partido Popular, porque poderían estar vostedes cunha estrategia de captación de recursos, poderían estar vostedes abertos a negociar por este país, pero realmente non o están facendo. Insisto, primeiro, antes de máis, que renuncian ás oportunidades de ingresar máis recursos. Primeiro, como cuestión previa, pois cunha política fiscal antisocial, unha política fiscal que drena máis de 800 millóns de euros para o próximo exercicio das nosas arcas públicas, que unha parte importante deses 800 millóns de euros poderían corresponder a outra política fiscal e a través desa maneira reinvertir no noso país máis recursos e, polo tanto, ter unha parte que contribuir a aumentar a marxe do orzamento. Iso xa desbotado por parte do Goberno do Partido Popular, pero que en segundo lugar é moi preocupante tamén é que están vostedes, insistían na primeira parte do debate, cunha política de folga de brazos caídos ante calquera oportunidade que poida ter este país de obter máis vías de financiamento ou de obter medidas que beneficien as nosas arcas públicas. Vémolo o non negociar nada no ámbito do Estado ante o debate que está habendo sobre as novas regras de gasto e demais. Galiza podería perder máis de 280 millóns de euros entre 26 e 28 e vostedes danlle o botón do Partido Popular acríticamente, pero que xa non é
o que pode perder e que podería gañar máis tendo un goberno que negociara no seu nome. E o segundo exemplo é evidentemente algo que non pode deixar de facer parte deste debate, como é a aceptación da quita da débeda. Eu insisto unha vez máis, hai unha quita en riba da mesa, hai unha proposta para debater e o señor Rueda, que estivo un ano sen negociar por este país, agora parece que lle está poñendo velas a todos os santos para que se tumbe a quita da débeda no lugar de aproveitar esta oportunidade histórica. Titular de onte: Rueda confía en que o Congreso tombe a quita de 4.010 millóns da débeda galega. Isto é absolutamente inaudito. Un goberno, un presidente que ten a oportunidade de ter máis recursos para o seu país e que o que desexa é que se perda esa oportunidade. Isto é un escándalo. Señor Rueda, é indigno de ser presidente da Xunta. Un presidente que avala uns orzamentos que, volvo a insistir, por moito que digan que non é un problema económico, por moito que fagan as piruetas numéricas que queiran, a realidade é que triplicaron a débeda durante os seus gobernos, ao mesmo tempo, por certo, que recortaba 1.700 millóns de euros de atención primaria e ao mesmo tempo que tamén, nun período moi concreto que estudou o Consello de Contas até o ano 2019, recortaron 2.500 docentes. Despois, claro, son os malos os que están hoxe en folga, pero esa é a realidade que deixaron mentres triplicaban a débeda. A realidade é que temos unha factura de máis de 12.000 millóns de euros en riba da mesa e a realidade é que este orzamento ten a terceira consellería que non é a de política social, que é realmente a terceira consellería, a da débeda. Sobe até os 1.643,7 millóns de euros e incrementanse os xuros da débeda en máis de 95 millóns de euros, o que hai que acrescentar a chapuza, insisto, das colaboracións público-privadas. Unha hipoteca, volvo a insistir, volve dar a risa ao señor conselleiro, pero é que os 4 próximos gobernos da Xunta van ter iso da súa man constrinxindo a súa capacidade de decidir políticamente. Eu estou preocupada por esa cuestión en xeral, pero sobre todo porque cada vez estou máis convencida de que non van ser vostedes que lideren eses próximos gobernos. Polo tanto, fora brincadeiras, realmente é un problema que haxa esa hipoteca no noso país. É, desde logo, un problema económico e político. E teñen vostedes diante da mesa unha axuda a que poder agarrarse e seguen vostedes querendo tirala ao lixo. É difícil facelo peor, señores do Partido Popular. Outra cuestión que temos que recordar, non agora que quero centrarme nas nosas propostas, é que vostedes tamén o feito de presentar este orzamento tendo maioría absoluta e sendo o máis ordinario na historia do sistema democrático galego, algo que só non pasou en 7 de 43 orzamentos do autogoberno, pois basicamente o gran mérito deste orzamento nas súas defensas nas últimas semanas, nos últimos meses, foi o feito de presentalos. Parece que son vostedes dignos de recibir unha medalla olímpica por iso, pero a realidade é que non pasan a máis mínima proba do algodón. Son uns malos orzamentos para Galiza, son malos na contía porque son insuficientes, malos pola perspectiva de non ampliarse a futuro polo sectarismo do Partido Popular e malos polas decisións políticas que inclúen. Xa sen ir a falta de execución, xa sen ir a previsión de modificacións orzamentarias que farán que a realidade, unha vez feito esa transmutación do orzamento, sexa moi distinta da que nos presentan hoxe aí. Pero miren, nós pensamos que están vostedes tan afeitos xa a manipular a antiga CRTVG que xa se creen as súas propias ficcións. E vou poñer 3 exemplos para aterrizalo no concreto do que levamos visto neste orzamento e da alternativa que propoñemos. O primeiro exemplo é que Galiza viviu a peor vaga de lumes da súa historia recente. Segundo Copérnicus, máis de 143.000 hectáreas, comarcas enteiras, persoas feridas, casas e explotacións destruídas, un dano brutal ambiental, social e económico. E que fai o Partido Popular? Unha réplica do modelo que fracasou, unha réplica diso, conxelar as partidas de medio rural e baixar as que teñen que ver coa crise climática. Nin unha soa proposta de cambio de modelo. A realidade é teimuda, a realidade é obxectiva. Hai un problema neste país, houve unha catástrofe sen precedentes e o Partido Popular mira para outro lado. Segundo exemplo, temos tamén, e insistía a primeira hora da mañá, unha enorme crise nos servizos públicos e a estrategia do Partido Popular é tamén mirar a outro lado, estrategia combinada con culpar os demais. Claro, sempre son culpables as traballadoras, son culpables as organizacións sindicais, é culpable o BNG, é culpable o Cosmos, sempre hai algún responsable, non quen estivo gobernando os últimos 18 anos. E que fai o Partido Popular? Por exemplo, o Servizo de Axuda ao Fogar, que é central nestes debates. Pois o que fixeron durante o ano foi recortar orzamento
incremento do servizo de axuda ao fogar, máis de 17 millóns de euros nos últimos meses, e que fan nestes orzamentos? Pois fan un incremento que non ten credibilidade, de 8 millóns de euros pírricos, e que sabemos que despois vai ter modificacións orzamentarias. Fan unha proposta ridícula a traballadoras e os concellos, e o que fan é xogar realmente co benestar de 23.000 persoas. Terceiro exemplo, ámbito da vivenda, moi brevemente. Ben, eu creo que está fora de discusión xa que o principal problema para a vida de milleiros de galegos e galegas que ofrece o Partido Popular. Pois dá igual que aspecto da política de vivenda se mire, dá igual. Son promesas incumpridas. Por exemplo, vivenda protexida. Promesas grandilocuentes, titulares recentes. A realidade é que non pasan a proba do algodón. 2024, 5 vivendas protegidas. 2025, no que vai de ano, 3. E que me sobran os dedos das dúas maus, para poder retratar a súa política de vivenda. O resumo é que se lles medrara o nariz como a Pinocho cada vez que fan unha promesa, de materia de vivenda, non collerían vostedes pola porta deste Parlamento. E fronte a iso, desde o BNG, presentamos enmendas que denuncian as carencias deste orzamento, que denuncian as súas ausencias e que atisban as medidas necesarias e incorporan propostas a corrixir as medidas equivocadas. Eu vou sinalar 3 breves para estes ámbitos que acabo de mencionar. No ámbito do medio rural, propoñemos, por exemplo, 20 millóns de euros para comezar a impulsar o plan da cinza á vida. De verdade que, despois do que pasou neste país en agosto, despois dos intensos debates que tivemos os 3 últimos meses, é para nós inaudito que o Partido Popular siga na súa torre de marfil sen abrirse a aprobar e impulsar o plan da cinza á vida, porque, insistimos, compre reparar o dano feito polos lumes, pero compre, sobre todo, tamén cambiar de modelo para ter un monte realmente multifuncional, realmente diverso e realmente resiliente os embistes do cambio climático e tamén productivo. E que di o Partido Popular? Non. E poderás argumentar, vale, dicimos non a proposta do plan da cinza á vida, pero que din non o resto tamén. Din non, por exemplo, a propostas concretas para recuperar zonas especialmente afectadas, como é o caso de Valdeorras. Que di o Partido Popular? Presentamos unha emenda concreta e di non, porque claro, para levar de paseo en plena crise incendiaria o señor Feijóo a Valdeorras sí que se acordaban desa parte do país. Agora ben, para aprobar un plan específico para recuperar unha das zonas máis afectadas do noso país, en a que ademais hai máis reincidencia dos últimos anos nesta afectación, pois para iso non se acordan vostedes de nada. Ou, por exemplo, propoñemos tamén 10 millóns de euros para un plan de reordenación forestal con madeiras autóctonas, diversificación, loita contra a enfermidade e plagas. Propoñemos tamén 7 para a mobilización de terras agrarias, para fomentar a remuda xeracional, para a comercialización da compra pública co plan da granxa á mesa, etcétera, etcétera. Cal é a alternativa do Partido Popular? Dicir non ás propostas do Bloque Nacionalista Galego e seguir alimentando nestes orzamentos os intereses das pasteiras, promover a moratoria fake bis do eucalipto, porque lles pareceu pouco que se incrementaran 25.000 hectáreas en 2 anos de aplicación á superficie desta especie e, desde logo, pois rexeitar propostas que cambiarían o modelo. Está ben claro cales son os seus intereses. Un día imos despertar e imos ver no Diario Oficial de Galiza que cambiaron vostedes o cáliz do escudo por un eucalipto, xa directamente. Para o problema do SAF, do Servizo de Axuda ao Fogar, insistimos en que é unha desas cuestións que é inaudito que non poida haber un consenso nestes orzamentos. Propoñemos 15 millóns de euros máis para incrementar o seu financiamento, propoñémolos detraendos, ademais, do seu modelo fracasado de bonos de coidado. Vostedes, insisto, seguen sen abrirse a negociar esta cuestión, enredando os concellos en negociacións en sen ter unha proposta solvente que axude a esta crise. Insistimos en que hai que subir en 2 anos até dentro de 2 anos até os 20 euros hora. Puideron vostedes, por exemplo, no debate de totalidade, coller a metade do que lle perdoan os máis ricos deste país en imposto de patrimonio e terían así unha fonte de orzamento, pero incluso neste trámite nos estábamos abertas a que puidera haber unha negociación e vostedes rexeitaron. E no ámbito da vivenda, por citar algunhas das propostas, propoñemos 20 millóns de euros para un novo modelo de vivenda protexida, VPA en réxime de aluguer, é moi importante que teña cualificación permanente, outra cuestión a que vostedes se negan. E incorporamos tamén
tamén unha vintena de propostas neste ámbito para que corrixan o seu modelo fracasado neste ámbito. Estes tres exemplos que eu puña agora mesmo, medio rural, servizo de axuda a fogar e vivenda, pois son paradigmáticos do que dicía no comezo da miña intervención. Un goberno que está indiferente ante os graves problemas que teñen os galegos e galegas. Peor vaga de lumes, miran para outro lado. Situación de colapso nos servizos públicos, miran para outro lado. Crise habitacional, pois propaganda e propaganda. Porque hai que falar tamén neste debate orzamentario de cando a propaganda nin sequera coincide co recollido no orzamento, que é algo que vimos tamén neste debate orzamentario, máis que ningún outro, aínda non entrar a orzamento nesta Cámara. Xa nos prometeron esa fin de semana que, por fin, coa moción de censura do Partido Popular, ia haber, máxicamente, case posta polo xenio de Aladín, unha residencia en Ribeira, e logo nin sequera ten unha partida orzamentaria concreta no orzamento que nos presentaron 24 horas despois de facer esa promesa. E así, con todo, fixeron o mesmo, por exemplo, o que son de Ourense, Centro de Saúde de Mariña Mansa, non hai unha partida concreta, non aparece nin citado na memoria, que é gratis poñer cousas na memoria dos orzamentos. Así, con todos, exemplos de todo tipo ao longo do país. A comarca da Coruña, por exemplo, ano pasado prometíanlles un albergue e desapareceu dese orzamento. Así, con todo, así, sen credibilidade e algunhas cuestións anos e anos. Eu estou vendo o meu compañero Iago Tavares e non podo deixar de lembrarme do edificio administrativo que teóricamente vai facer a Xunta en Ourense. 5 anos cunha partida de 2 millóns de euros que hai hoxe na parcela. Silvas, señor conselleiro, hai silvas nesa parcela. É unha gran metáfora dos plans que ten a Xunta de Galiza moi singularmente para o reequilibrio territorial. E así con todo, porque falando de plans, podemos falar tamén do macroprometido reiteradamente Plan de Competitividade e Sostenibilidade 2024-2025 da Consellería do Mar. Nunca se soubo máis onde está o plan, onde están os 136 millóns de euros, así con todo. Ese é o modus operandi do Partido Popular precisamente no ámbito dos sectores productivos e no ámbito industrial. Por iso, desde o BNG, damos a volta na nosa proposta alternativa e presentamos propostas concretas de actuación, con nomes, apelidos, concreción orzamentaria e cun plan ambicioso detrás. Sinalamos necesidades urxentes que ten este país. Por exemplo, só pensando no ámbito da mellora da mobilidade, de loita contra a sinistralidade viaria, a favor de estradas seguras, máis de 100 propostas tamén necesarias de ampliación, de reforma ou de creación de novas infraestructuras sanitarias, especialmente en atención primaria, pero tamén de dotación no ámbito hospitalario, ou máis de 60 propostas de ampliación de centros de día, escolas infantil, medidas tamén para os distintos ámbitos económicos. Por exemplo, o sector do mar, insistimos en cubrir ausencias do seu goberno, que prácticamente a Consellería de Propaganda podían cambiarlle o nome. Propoñemos fomentar a investigación para enfrentar así a crise climática e propostas tamén para favorecer a remuda xeracional ou a regeneración das rías. E no ámbito industrial incluímos ausencias que non son xustificadas, por moito que sexan reiteradas, como un centro de reparación naval de Vigo ou o complexo integral de construción naval de Ferrol, outra vez ausentes neste proxecto, ou, por exemplo, a nosa proposta que insistimos de 20 millóns de euros para impulsar un plan plurianual a Ulla, Ulloa, Arousa, para a dinamización dos sectores productivos. E aquí se ven as claras os dous modelos. O modelo do Partido Popular, favorecer o lobby enerxético e os intereses das pasteiras, e o modelo do BNG, que é escoitar o país, escoitar Galiza, escoitar o que di de Altrinón, futuro sí, para unha comarca produtiva que merece apoio no lugar de que lle poñan unha perna en riba. E abordamos tamén urxencias nas que o Partido Popular mira para outro lado. Insistimos, nas últimas semanas tamén hai unha enorme crise no sector da automoción, hai unha enorme crise en concreto no centro tecnolóxico e a Xunta debe de deixar buscar culpables e debe poñerse a traballar. Por iso nós insistimos na creación dunha verdadeira mesa de automoción, en medidas de impulso para este sector e tamén plans de emprego estratégicos en ámbitos como este e outros do sector económico e industrial que están en crise. Insistimos na cuestión de fondo tamén, porque hai que atender as urxencias, pero hai que ir tamén o cambio de modelo. É fundamental mudar o modelo productivo, por iso presentamos tamén unha batería de enmendas que teñen por obxecto poñer o noso país a producir cun desenvolvemento que estea autocentrado e baseado na ciencia, na tecnoloxía, na innovación e no impulso da I+D+I. Por exemplo, unha empresa pública de enerxía, medidas ao respecto e tamén a creación dun fondo soberano para unha Galiza innovadora que permita até o ano 2032 mobilizar 1.200 millóns de euros. Insistimos en que tamén se hai un ámbito
ámbito no que o Partido Popular permanece precisamente indolente e indiferente é a crise que estamos a vivir no ámbito dos servizos públicos. Insistimos, é que non hai un servizo público esencial xestionado e gobernado pola Xunta de Galiza que non estea acarreando protestas de usuarios, de usuarias e de traballadores e traballadoras. Iso é así porque están nunha situación límite, non por outra cuestión. O BNG recolle todo isto nas súas enmendas e recolle tamén clamorosas ausencias dolorosas como unha vez máis a falta de medidas concretas para enfrontar a perda de falantes da nosa lingua, para enfrontar o incumprimento sistemático do propio Plan Xeral de Normalización Lingüística da Xunta. Pero quería insistir precisamente falando dos dereitos esenciais dos galegos e galegas, falando dos servizos públicos, aínda que poderíamos deternos nas propostas que recollemos para casas niños, para centros de menores, para centros de ensino en todas as súas etapas, centros de saúde, etc. Vou sinalar 4 exemplos ilustrativos en concreto. No ámbito do ensino, da saúde mental, dos maiores e dos dereitos das mulleres. Comezando polo ensino, insistimos, hai hoxe unha folga sen precedentes no noso país e iso non é por nada. Iso non é por nada. Galiza non recuperou o horario precrise, Galiza non ten unha cifra de profesorado suficiente, de feito conxelan as nóminas o profesorado que recolle estes orzamentos no ano 2022, comparando desde o ano 2022 os orzamentos non hai un aumento fora do propio aumento que teñen que recoller polo tema salarial, a cifra que cobren de profesorado é exactamente a mesma, hai unhas ratios abusivas, non hai recursos especialmente para atender o alumnado que precisa máis reforzos educativos e por iso hoxe é a 4ª xornada de movilización e mañá a 5ª. Nos propoñemos medidas para contratar máis profesorado, para recuperar dereitos, medidas de atención específica á diversidade, etc. E tamén fronte a un Partido Popular que patrocinou a privatización do sistema universitario galego, que abriu a porta á creación da universidade á banca, levantan vostedes os ollos, pero quero recordar só que hai nada a banca anunciou a que sería a 9ª titulación de enfermería, algo que contradí igual que no ámbito do dereito, do turismo e demais a lei, porque hai duplicidade e agora está anunciando tamén biomedicina, vostede permíteno, pois fronte a isto a nosa aposta é mellorar o financiamento universitario, máis de 50 millóns de euros para a universidade pública. Temos claro, señores do Partido Popular, entre a banca e o país nos de lado de quen estamos. Outro ámbito absolutamente clamoroso e que pola súa importancia social non podemos deixar de remarcar desde o BNG é o ámbito da saúde mental. Miren, vostedes prometeron hai nada contratar 21 psicólogos e psicólogas cando aínda non contrataron os 14 que xa prometera o señor Rueda anteriormente, é dicir, a palabra do presidente da Xunta xa sabemos o que vale, absolutamente nada, deben de estar no mesmo sitio que están os cribados de cancro de mama para as mulleres de 45 anos que nos prometeran nos titulares ficticios do Partido Popular e non na realidade dos Sergas. En todo caso, centrándome no ámbito da saúde mental, insistimos na nosa proposta, contraten 100 profesionais máis, doten todas as áreas sanitarias dunha unidade de hospitalización infanto-xuvenil para tomarnos en serio o problema da saúde mental na mocidade e 21 millóns de euros máis para un plan urxente de saúde mental e prevención do suicidio, porque xa quedou desmontado polas profesionais e polo propio Consello de Contas o pastiche de plan que trouxeron como propaganda nos últimos anos, que nin contratou persoal suficiente nin se executou. 300 suicidios en Galicia no ano 2024. 300. É unha absoluta barbaridade e hai que reaccionar. Que ten que pasar neste país para que o Partido Popular se tome a saúde mental como un problema prioritario e abandone a propaganda e faga propostas como as que defenden as profesionais, que son as que traslada hoxe aquí o BNG. Da mesma maneira, teríamos que preguntarnos que máis ten que pasar na atención aos maiores nos ámbitos residenciais de todo tipo. Vivimos unha pandemia absolutamente brutal e demoledora que amosou as costuras do sistema. Reclamamos unha e outra vez, traendo a este Parlamento incluso proxectos de lei desde o BNG para mudar o modelo. O Partido Popular dixo non polo non reiteradamente e as consecuencias seguimos vendo as hoxe en día. Vostedes non inspeccionan adecuadamente, non fan cumplir a lei, non fan a súa labor de tutela, non mudan o modelo e favorecen
peor aínda, un modelo privatizador. Vimos a vergonza de Amoeiro, a vergonza de Xinzo, a vergonza de Monforte, só no que levamos de período de sesións. Polo tanto, insistimos, medidas de cambio de modelo, medidas de atención, de rescate dos servizos públicos como Plan Galiza Coida. E quería referirme tamén, así avanzaba, ao ámbito dos dereitos das mulleres. Abordamos tamén nas nosas emendas carencias no ámbito dos dereitos das mulleres que son impresentables nestes orzamentos. Como impresentable, teño que dicir que recorten, porque se recorta, non se incrementa o programa de atención ás mulleres vítimas de violencia machista. Programa 313, recorte de €1,5 millón de euros. O partido que nos ven dar hoxe aquí leccións de nada recorta os fondos para as vítimas de violencia machista. Desde logo, é unha vergonza. No trámite anterior pedimos unha rectificación que non houbo e neste trámite pedimos medidas complementarias que non se están atallando neste orzamento. Insistimos, por exemplo, en que hai que ampliar a planta e a mellora das unidades xudiciais de violencia sobre a muller. Insistimos, por exemplo, nun plan de ampliación e mellora da rede de centros de información á muller en que desistan desa privatización dos novos CIM móviles que vostedes van impulsar, porque, insistimos, o ámbito da loita contra a violencia machista ten que ser prestado directamente desde o sistema público para evitar os problemas que estamos vendo, para evitar que se faga negocio cos dereitos das mulleres. E pedimos tamén ámbitos como sanitario teñen que ser revisados desde a perspectiva de xénero. Un ano máis insistimos na creación da unidade Muller e Saúde para garantir a abordaxe de xénero na atención sanitaria. Hai pouco votaron en contra disto nunha comisión. Hoxe teñen a oportunidade de rectificar e de impulsar unha medida tan necesaria, porque os dereitos das mulleres van de dereitos, van de medidas e non de palabras e de promesas. E nós insistimos en que hai nas nosas propostas medidas ambiciosas que mellorarían a vida das galegas e que deben impulsarse de inmediato. En definitiva, señor conselleiro, señores deputados do Partido e deputadas do Partido Popular, algúns destes exemplos que eu sinalei, como o plan de saúde mental, como o plan da Cinza Vida, a crise dos servizos públicos, singularmente do SAF, son algunhas das propostas que remarquei das máis de 540 que rexistrou o Bloque Nacionalista Galego e que defendemos reorientando propostas fracasadas do seu goberno para cambiar o que non funciona, que é moito. Xa me anticipo as súas críticas da nosa incapacidade de facer emendas técnicas e, insisto, este é un trámite que permite, que favorece o diálogo, as contadas veces que nos últimos anos o Partido Popular tivo algún interese político concreto nun ámbito, demostrou que podía facerse e que podía facelo, moi excepcionalmente, pero esa excepción confirma esa posibilidade e, polo tanto, se din non a todas estas cuestións é porque son vostedes un goberno cada vez máis instalado na soberbia, máis instalado na falta de autocrítica e máis amurallado. Iso non é bo para o noso país, porque, remato como comecei, vostedes amósanse cada vez máis indiferentes os problemas dos galegos e galegas e, como dicía Jane Goodall, o maior perigo para o noso futuro é precisamente iso, a indiferenza. Nestes 2 meses vimos un goberno galego que só mira o seu embigo, que desbota as propostas da oposición e indiferente absolutamente ante os grandes retos e necesidades que ten o noso país. En todo caso, fronte á insistencia e o rodete que aplican os do non, que son os da bancada do Partido Popular, vimos tamén e quedou demostrado unha vez máis como hai deste outro lado unha alternativa a favor dos servizos públicos, unha alternativa a favor do desenvolvemento económico de Galiza e unha alternativa a favor dos dereitos sociais. Polo tanto, ese é o noso compromiso. Nós nunca imos caer na indiferenza, nós sempre imos estar traballando aí para darlle a Galiza o futuro que merece. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Saudamos os alumnos de terceiro e cuarto de ESO do Centro do IS Urbano Lugris de A Coruña, cuxe nos visitan. Benvidos ao Parlamento. E agora continuamos co Grupo Parlamentario Popular. Para lo ten a palabra o señor Pazos Couñago.
Moitas gracias, presidente. Un saúdo tamén para os nosos invitados. Señorías, fai escasos meses un grupo de catedráticos e xuristas de enorme prestixio presentaron un documento que deron en bautizar como Memorial pola recuperación da normalidade democrática. No mesmo alertan sobre os riscos de entender a política como unha actividade na que se prioriza a imaxe sobre o contido, a confrontación sobre o debate e a campaña electoral permanente sobre a acción de goberno, e advirten que esta concepción conduce ao vaciado da sustancia política, a infantilización dos cidadáns e a destrucción dos incentivos para construir consensos duradeiros. Explicaban os asinantes que tiñan elexido o termo memorial en lugar do máis habitual de manifesto porque albergaban a esperanza de que servira de recordatorio imparcial a algún dos principios que semellan obvios pero que parece últimamente olvidados. Que o Parlamento controle e lexisle, que o Goberno goberne ao servicio do interés xeral, que os xuíces xulguen sin tutelas, que a lei sexa tan previsible como un bo reloxo e que as empresas non dependan do capricho político. Que tempos serán os que vivimos que hai que defender o obvio, aseguraba Bertolt Brecht. Pois permitan que es comece defendendo o obvio. Que hoxe o Parlamento de Galicia celebra un acto de normalidade democrática aprobando en tempo e forma a Lei de Orzamentos, cumprindo os rituais escritos e non escritos propios de calquera democracia, debatendo con luz e taquígrafos as contas públicas para Galicia de 2026. Simple e llanamente estamos a cumprir co noso deber, pero nos tempos que nos tocou vivir, onde toda obriga parece supeditada ao capricho persoal de gobernantes, con enorme ego e con escaso escrúpulo, o cumprimento do deber constitúe un acto de rebeldía. E aquí estamos, rebelándonos contra a normalización do anormal. Aquí estamos garantindo o cumprimento das nosas obrigas, garantindo a estabilidade das nosas institucións e garantindo un ano máis que Galicia continúe a ser unha illa de estabilidade no medio dun océano de incerteza. Durante a tramitación desta lei, os representados da oposición esforzáronse moito en devaluar este feito. Afirman que isto é normal, obviando que somos a única comunidade autónoma capaz de aprobar en tempo e forma 17 orzamentos consecutivos, obviando que o Goberno de España leva 3 anos de orzamento prorrogado, obviando que o Goberno de España leva 3 anos incumprindo a obriga constitucional de presentar proxecto de orzamentos e obviando que o Congreso acaba de tumbar a senda de estabilidade presentada polo Goberno por segunda ocasión consecutiva. Os mesmos que presumen de gobernar sen orzamentos e de costas ás Cortes nos afean que presumamos de gobernar con orzamentos e co apoio da Cámara e que tendo maioría non ten mérito, afirman. E eu, pobre de min, pensando que o mérito estaba en conseguir esa maioría. E pensando que aínda era maior mérito obter esa confianza maioritaria durante 6 legislaturas consecutivas, pois resulta que non, señorías. O realmente meritorio é conservar 20 anos unha cadeira no Parlamento sen ter gañado ningunha soa elección ou manterte como líder do teu partido a pesar de elevalo o seu peor resultado electoral da historia. Alá vostedes, señorías. Nós seguimos pensando que un gobernante ten maior legitimidade cando conta co apoio maioritario do pobo que o lixe e por iso nunca nos cansamos de agradecer aos galegos que nos teñan dado tanta confianza e durante tanto tempo. E a maneira que temos de expresar o noso agradecemento é devolver esa confianza en forma de estabilidade política, en forma de confianza económica, en forma de normalidade democrática. Porque compre non esquecer que a alternativa á normalidade democrática non é outra que a anormalidade democrática. E teño firme convencemento que os galegos están desexando que en 2026 España recupera a normalidade da que afortunadamente xa disfruta Galicia. Señorías, no seu poema máis coñecido, Robert Frost subliñaba a importancia de escoller sabiamente. Nun bosque bifurcáronse 2 camiños e eu tomei o menos transitado, e iso marcou a diferencia. Fai tempo que os galegos decidiron camiñar por sendeiros poucos transitados na España de hoxe e, sen dúbida, iso ten marcado diferencias importantes. Galicia leva 3 lustros percorrendo o camiño da estabilidade económica e política. Un camiño que non sempre foi o máis cómodo, pero que se ten amosado como o máis seguro para chegar a cotas de benestar económico e social que nunca antes tivésemos alcanzado. Unha evolución positiva freada pola chegada dunha pandemia que marcou un antes e un despois para o conxunto das sociedades e das economías do mundo. Señorías, Galicia evolucionaba mellor que a media antes da pandemia
E Galicia segue a manter ese diferencial positivo tras superar a pandemia. O noso crecemento tras a crisis da COVID alcanza os 6,6 puntos, máis do dobre da media española e 1,5 punto superior á media europea. A previsión de paro cara a 2026 sitúanos por debaixo do 8%, que supón rozar o mínimo histórico de desemprego. Pero nacionalistas e socialistas queren convencernos de que reducir o emprego en España un 23% é un gran éxito das políticas progresistas, mentre reducirlo 7 puntos máis en Galicia ata un 31% é un fracaso das políticas do Partido Popular. Pero que disparate, señorías. A renda media dos galegos tamén creceu neste período un 30%, 3 puntos por enriba da media nacional. E isto nos achega un pouco máis a un fito histórico, que Galicia equipare a súa renda per cápita coa renda nacional por primeira vez. Son datos que deberían de ser motivo de orgullo para todos, porque acreditan que os galegos de hoxe estamos a construir un país mellor para os galegos de mañá. E penso que a maioría dos galegos aspiramos a legar aos nosos fillos unha Galicia máis xusta, máis próspera e con máis futuro que a Galicia que recibimos. Todos e cada un dos datos que coñecemos acreditan que esa Galicia é posible. Todos e cada un deses datos acreditan que o esforzo que realizan os galegos cada día para construir esa Galicia mellor está a dar os seus froitos. Todos e cada un deses datos acreditan que os galegos o estamos facendo ben. Pero existe unha excepción a esa satisfacción colectiva. Vostedes, a excepción son vostedes, esa oposición gris, ceniza, pontoniana, eternamente aferrada á imaxe dun país que forma parte do pasado. Habitan vostedes unha Galicia caricaturizada, unha Galicia de señoritos e sirventes, de amos e lacayos, que en nada se parece á Galicia moderna e puxante na que vivimos o resto dos galegos. E aí radica o seu gran erro. Vostedes aspiran a gobernar unha Galicia que non existe para resolver os problemas dun tempo que xa pasou. Galicia xa non é o país de fendetestas ou de marica da fame. Afortunadamente, vivimos nunha sociedade na que os dereitos dos cidadáns xa non dependen da vontade dos señoritos, senón das leis que emanan dun Parlamento democrático. E este Parlamento vai ter luz verde aos orzamentos para 2026 porque así o decidiron, libre e democráticamente a inmensa maioría dos galegos, señorías. Señorías, as contas que imos aprobar tras finalizar este debate son consecuentes cos compromisos que o Partido Popular subscribiu cos galegos nas pasadas eleccións. Prometemos que seguiríamos apostando de maneira decidida por reforzar os servizos públicos e presentamos un orzamento no que 3 de cada 4 euros se dedican a fortalecer a sanidade pública, a mellorar a educación pública, a consolidar e ampliar o escudo social público e a reforzar as políticas públicas de emprego. 10.587 millóns de euros dedicados a fortalecer os servicios básicos. Nunca na historia de Galicia se dedicaron máis recursos públicos a fortalecer os piares do estado de benestar deste país. Nunca un goberno amosou un compromiso cos servicios públicos comparable ao goberno que preside Alfonso Rueda. Nunca. Se falamos de sanidade, a maior dotación económica que xamais recibiu a atención primaria, un dos calendarios de vacinación máis completos e avanzados do mundo, un programa de cribados simplemente excepcional, o maior número de profesionais sanitarios públicos da nosa historia e un proceso de modernización da tecnoloxía das instalacións sanitarias sen precedentes, motivos suficientes para sentirnos orgullosos dunha das mellores sanidades do mundo, que non é perfecta, que atravesa as mesmas dificultades para atopar profesionais de determinadas especialidades que o resto de servicios públicos de saúde, pero que, a pesar de todo, segue a presentar datos sensiblemente mellores que os demais, tanto no que se refire, por certo, a listas da garda como na satisfacción amosada polos usuarios dos servicios sanitarios. Se abordamos o ámbito educativo, os datos falan por sí sós. A educación pública máis inclusiva de toda España e de toda a OCDE. Os informes de calificación presentan unha melloría fora de calquera dúbida e os datos de fracaso escolar son incontestables. Do 26% de fracaso escolar que nos deixaron vostedes a menos do 10% actual. E non son simples números, señorías. Son nenos e nenas que finalizan os seus estudos con éxito para poder aspirar a unha vida mellor. Este goberno e este partido ten a plena convicción de que a educación pública é o elemento central para acadar a cohesión social. Iso sí,
non a través da rebaixa da exixencia académica pola que vostedes apostan, senón reforzando os valores do esforzo e do mérito para que todos os alumnos teñan as mesmas oportunidades e para que cada alumno obteña os resultados en función do seu traballo e das súas capacidades. Hoxe, os galegos sabemos que os nosos fillos poden cursar toda a súa vida académica sen pagar un só euro de matrícula, desde a escola infantil ata culminar os seus estudos na formación profesional ou na universidade. E só precisan vostedes, invitados, dous requisitos: devolver a oportunidade que lle damos aos galegos con esforzo e boas notas e ter a fortuna de vivir en Galicia. E iso sí que é unha Galicia calidade, señorías. Iso sí que o é. Señorías, tampouco podo esquecer o compromiso social que voltamos a reforzar neste orzamento. Seguimos a ser referente das políticas de conciliación e impulso demográfico, mantendo a gratuidade das escolas infantís para todas as familias galegas e ampliando o número de prazas ata situarnos no 65% de escolarización entre 0 e 3 anos, 15 puntos por enriba da media nacional e superando a países que sempre foron referencia como Suecia ou Dinamarca. E sí, señorías, as estrategias de dinamización demográfica dan resultado. E así se amosou, primeiro revertindo o saldo migratorio de Galicia, onde, dende fai anos, recibimos máis persoas das que saen do país. E agora damos un novo paso positivo. Ao acadar o primeiro repunte en nacementos en 2 décadas. Un repunte moderado, pero esperanzador, que vai precisar do compromiso de todos para que se convirta nunha tendencia sostida no tempo que nos permita correxir o saldo vegetativo, porque en contra do que predican algúns que demonizan iso que chaman despectivamente políticas natalistas, a natalidade é un elemento esencial para o futuro de Galicia e o deber dun goberno responsable é traballar para que a nosa terra continue a ser o mellor lugar no que unha familia, calquera tipo de familia, poida traer un fillo ao mundo. Do mesmo xeito que este goberno está a facer un esforzo sen precedentes para impulsar a atención á dependencia. Un esforzo legislativo, organizativo e orzamentario que é directamente proporcional ao esforzo do Goberno de España por impedir ese impulso. Como é posible que a única resposta de Pedro Sánchez ao plan de choque para a dependencia impulsado polo Goberno galego sexa a paralización a través dun recurso? Como é posible que se lle adeuden 2.900 millóns de euros da dependencia a Galicia e pretendan dar leccións nesta materia? Non, señor Besteiro, vostedes non teñen que dar leccións, o que teñen que facer é pedir perdón, pagar o que deben e deixar de poñer paus nas rodas, que iso sí que axudaría as familias galegas con persoas dependentes. E non quixera rematar este apartado sen recuperar unha das habituais perlas da nosa máis veterana profetisa parlamentaria. Aquela na que acusaba a Alfonso Rueda de ser un Robin Hood ao revés, que cunha man retiraba recursos a quen máis o necesitaba e con outra regalaba millóns de euros aos máis ricos. Pois ben, señorías, transcurriros 2 anos desde que a señora Pontón lanzase aquel negro augurio, o risco de pobreza en Galicia experimentou o maior descenso desde que existen datos, a tal punto que hoxe podemos afirmar que está en mínimos históricos, exactamente igual que a credibilidade da nosa ausente profetisa. Pero mire, se hai unha reunión, se hai un terreno onde a esquerda asume estar en posesión da verdade absoluta, é en materia de igualdade. 7 anos pasaron xa desde que Carmen Calvo nos aclarase que el feminismo non é de todas bonitas, non. Eu agradecí moito a aclaración da señora Calvo, porque eu estaba convencido de que as miñas compañeiras de bancada eran profundamente feministas, pero vostedes din que non. Eu pensaba que nomear por primeira vez unha presidenta do Senado como Esperanza Aguirre ou unha presidenta do Congreso como Luisa Fernanda Rudi, pensei que nomear unha vicepresidenta española da Comisión Europea, a primeira, Loyola de Palacio, ou unha conselleira en Galicia como foi Manolita López Besteiro, eran fitos importantes do feminismo, aínda que todas elas fosen mulleres do Partido Popular, pero parece ser que non. Despois, por fortuna, tiven o privilexio de asistir á conmemoración neste Parlamento
do 30 aniversario da Conferencia Mundial sobre as Mulleres en Beijing. E de escoitar a unha representación das parlamentarias galegas, foron todas ali, de todos os partidos, que participaron nesa conferencia. E despois de escoitalas con profundo respeto, teño a completa seguridade de que o feminismo non é patrimonio de ningún partido, e si un compromiso inexcusable que trascende siglas. Algo, por certo, que deberían comenzar a asumir os que pretenden dar aos demais leccións que non son quen de aplicarse a si mesmos. Señorías, un orzamento que busca atender as prioridades dos galegos non pode esquecer un dos seus principais motivos de preocupación, a vivenda. Os compromisos nesta materia foron desgranados no pasado pleno pola conselleira na súa comparecencia, da que evidentemente, polo que escostamos, hoxe estuvo ausente o señor Besteiro. Nos prometemos duplicar o parque público de vivendas. E no vindeiro ano estarán en marcha as 4.000 novas vivendas comprometidas. Prometemos blindar a súa protección pública con carácter definido e fixémolo realidade. Por certo, para esas vivendas a aportación do Estado, señoría, é do 17%, e a da Xunta o 62,5%. A ver se pon vostede un pouco día cos datos. Nos prometemos novas solucións ao problema de vivenda. Estamos impulsando o aproximamento de baixos, o cohousing, o impulso da reforma e un longo etcétera de medidas encaminhadas a facilitar acceso a este elemento básico para o futuro de calquera familia. Nos prometemos e cumprimos. Señor Besteiro, vostede prometeu e demoleu as vivendas que construíra. Nos prometemos que íamos facer un esforzo pola reindustrialización de Galicia e estamos impulsando os PIEs e implementando medidas que fagan de Galicia un lugar atractivo para o investimento. Vostedes fixeron exactamente a mesma promesa. E desde o mismo día da súa derrota electoral teñen realizado todos os esforzos posibles por boicotear calquera proxecto industrial en Galicia. Os mesmos que nesta Cámara se autoproclamaron garantes da chegada de Altri a Galicia, agora convocan manifestacións contra o proxecto que aseguraban garantir. Os mesmos que decían que se Altri non se instalaba na Mariña sería un fracaso para Galicia e o seu goberno, agora vetan a Altri na Mariña, en toda a provincia de Lugo e en calquera lugar do territorio galego. Chega a tal punto a súa hipocresía que non lles importa condenar sin futuro industrial a toda a provincia de Lugo con tal de impedir un proxecto industrial contra o que só teñen un motivo real de oposición, que non o lideran vostedes. Estamos ante un novo capítulo da eterna hipocresía da esquerda galega. Eólica sí, pero non así. Ence sí, pero non aquí. Eu pediría que nas próximas eleccións foran vostedes sinceiros cos galegos. Cóntenlles que vostedes están a favor da minería, pero non de explotar minas. Díganlle que queren convertirnos nunha potencia eólica, pero sin instalar muiños. E expliquen que van a crear máis emprego industrial, pero sin abrir novas factorías. Vostedes toman por parvos os galegos. E os galegos o perdoan todo, salvo que se lles tome o pelo, señorías. Galicia precisa de máis emprego industrial e ese é un obxectivo ao que non imos renunciar. Ímolo facer con vostedes ou, como case sempre, pois sin vostedes. Porque os galegos, señorías, fai tempo que asumiron que para as cousas importantes con vostedes non se pode contar. O último exemplo disto foi a consecución das competencias sobre o noso litoral, que non só calamos en a súa axuda, e que hubo que conseguilas loitando contra vostedes. Loitando contra os que decían que non podíamos ter esa competencia sen modificar previamente o estatuto. Loitando contra os que decían que a nosa lei do litoral era unha declaración de independencia. Loitando contra os que interpuxeron un infumable recurso de inconstitucionalidade contra esa norma sen ningún tipo de diálogo ou de negociación previa. E se hoxe Galicia ten as competencias sobre o noso litoral, é gracias ao empeño do Partido Popular de Galicia, é gracias ao apoio da sociedade civil galega, é gracias a que vostedes fracasaron unha vez máis no seu intento de boicot, señorías. Este vai ser o ano en que desenvolvamos plenamente esas competencias gracias á lei que vostedes non apoiaron e gracias ao orzamento que vostedes van votar en contra. Señorías, tamén será este un ano fundamental para o futuro do agro e do mar. E así o reflicten os compromisos orzamentarios contidos na lei que imos aprobar, compromisos centrados na modernización de ambos sectores, no apoio á remuda xeracional ou na posta en valor dos nosos produtos. Pero resulta evidente que existen riscos que teñen que ver de maneira fundamental coa financiación e coa regulación europea.
Penso que ambos sectores percibirían moi positivamente unha postura común dos seus representantes na defensa dos seus intereses, pero confeso que non son optimistas sobre este particular e teño razóns para o pesimismo. Fai algúns meses, recordarán, a eurodiputada a tempo parcial do BNG asaltaba ao presidente Rueda por non contar con ela na súa visita ao Parlamento Europeo. Reclamaba a señora Miranda máis sentido institucional, iso sí, asegurándose de que houbera unha cámara para gravar o momento, non? A semana pasada, o presidente Rueda voltou a visitar a Bruselas e convocou a todos os europarlamentarios galegos a unha reunión de traballo. A que non adiviñan, señorías, quen foi a única parlamentaria que non acudiu a esa convocatoria? Pois efectivamente, a señora Miranda, completando a metáfora perfecta sobre como entende o BNG a política. Sempre presente no conflicto, sempre ausente da solución, señorías. Esa é a natureza política do BNG, o ruido, a confrontación e unha irrefrenable tendencia a apropiarse do patrimonio común de todos. Señorías, este orzamento tamén amosa un profundo compromiso coa lingua e coa cultura galega, coa lingua e cultura de todos os galegos e para todos os galegos. Pero unha vez máis, cando todos os grupos foron chamados a facer aportacións para revitalizar o uso do noso idioma, a resposta do independentismo foi ausentarse da mesa e poñerse detrás da pancarta. En fin, señorías, vostedes sigan tratando de apropiarse de Castelao, de Rosalía, da nosa lingua, dos nosos símbolos, e non seguiremos a procurar que cada día máis galegos sintan que son símbolos e referentes que a todos nos representan. Esa é a diferencia esencial entre os que traballan exclusivamente para engrandecer o bloque e os que traballamos exclusivamente para engrandecer Galicia. Señorías, se o debate de orzamento sirve para coñecer un pouco mellor o proxecto deste goberno, tamén sirve para que coñezamos un pouco mellor a suposta alternativa. E debo decir que nas últimas semanas escoitei algunhas cousas dignas de comentario. Como o señor Ojea non nos acompaña hoxe, pois simplemente farei unha reflexión sobre unha acusación que nos fixo pública recentemente, que non aceptamos ningunha das súas propostas. Home, eu comprenderá a súa señoría que non se pode aceptar o que non existe. E Democracia Ourensana non rexistrou ningunha súa emenda, ningunha. Así que, donde queira que estea a súa señoría, espero que me admita un consello: menos samba e máis traballar. E falando de traballar, señor Besteiro, a que debe estar caíndo hoxe no SOE, fora desta Cámara, para que o señor Besteiro leve con nos aquí toda a mañá no hemiciclo. Mire, señoría, eu recoñécome incapaz de saber o tempo que a vostede lle queda nesta Cámara. Do mesmo xeito que son incapaz de adiviñar onde está o solo electoral do seu partido. Confeso que cada vez que penso que tocaron fondo, vostedes insisten en cavar un pouco máis profundo a súa propia tumba. É realmente desconcertante. Señoría, fai escasamente 2 plenos vostede fixo unha pregunta ao presidente da Xunta de Galicia que eu hoxe lle quero formular a vostede. Señor Besteiro, cales son os seus principios? Porque levamos semanas escoitando a representantes socialistas sentando cátedra nesta Cámara sobre o humano e o divino para asombro de todos. É que levamos semanas recibindo leccións de transparencia dun partido que vive asolagado por un tsunami de corrupción que afecta a todas e cada unha das esferas da vida de Pedro Sánchez. No ámbito do Goberno de España, sometido a investigación polos casos Ábalos, Servinavar, Plus Ultra, Mascarillas, Hidrocarburos, Forestalia, Sumelzo, Sepi, Correos, Mercasa... Non sigo que teño só media hora. No ámbito do Partido Socialista, unha investigación en marcha polos inexplicables pagos en metálico en sobres de Ferraz, con 2 secretarios da organización que xa visitaron as instalacións de Soto del Real e cunha fontaneira que amenaza con tirar da manta se o PSOE a deixa tirada. No ámbito institucional, co primeiro fiscal general da historia condenado penalmente, con ministros acusando aos tribunais de prevaricar e que todavía continúan a ser ministros, e coas gravacións da señora Leire Díaz que acreditan un intento de soborno realizado en nome de Pedro Sánchez para cadar información sensible contra xuíces, fiscais e altos mandos da UCE. E se falamos do seu ámbito personal, co irmán do presidente a punto de sentarse no banquillo acusado de tráfico de influencias e prevaricación, coa muller do presidente investigada por tráfico de influencias e corrupción nos negocios
entre outros delitos, e co propio presidente sinalado por Coldo García por utilizar a inmigrantes para facer pitufeo nas primarias socialistas e ocultar que estaba sendo financiado polo seu sogro, dono de saunas onde se practicaba ao menos a prostitución. E vostedes pedindo transparencia ao goberno galego. Señor Bosteiro, eu descoñezo cales son os seus valores, pero fai falta ter valor. Fai falta ter valor, señoría, como hai que ter moito valor para dar leccións de feminismo neste Parlamento despois da lei do solo sí e sí, das rebaixas de penas a violadores e do escándalo das pulseiras antimaltrato. Leccións de feminismo do mesmo partido que nomeou como secretaria da organización primeiro a Ábalos, despois a Santos Cerdán e que pretendía que o terceiro fora Paco Salazar. É unha lista máis propia dun casting de Torrente presidente que dun partido que quere gobernar España, señorías. É que vostedes seguen dando leccións de feminismo despois do goteo insufrible de acosadores que estamos a ver e da ocultación de denuncias que estamos a coñecer do Partido Socialista. É que vostedes seguen dando leccións de feminismo despois de que soubéramos como se xestionou, ou mellor dito, como non se xestionou o caso Tomé. Por certo, hoxe o programa que descubriu anuncia novedades. Nin sequera teño claro que mañana sigan vostedes aquí, señoría. Señor Besteiro, creo que a única lección que pode dar vostede nesta materia pasa pola súa dimisión. E créame que o digo con tristura, porque esa será unha pésima noticia para o meu partido, pero tal vez sexa a última oportunidade para que o socialismo galego poida ser útil a este país en algún momento. E miren, señorías, falando de cousas inútiles para Galicia, algún comentario sobre as aportacións do BNG. Eu levo algún tempo tentando entender a capacidade do BNG para aillarse de todo contacto coa realidade que o rodea. Porque é realmente admirable como son vostedes capaces de ignorar calquera cuestión que non forme parte do argumentario nacionalista. Temos exemplos recentes disto. Fai algunhas semanas, unha deputada nacionalista asegurou que o Centro de Autismo de Friol comprometido pola Xunta nen sequera fora licitado. A conselleira de Política Social mostroulle a foto do centro, mostroulle os forxados, as paredes, a cuberta, invitouna a visitar o centro. Pero iso sí, cada vez que se recorda este feito na Cámara, escoítese un lallo así de fondo que dice que non foi licitado. Cousas de vivir na burbulla indepe, señorías. Gracias pola aportación, señora Rodil. En fin, cando vives na burbulla podes descalificar a miles de manifestantes porque un deles porta a Cruz de San Andrés, manipulando o seu con significado histórico, iso da igual. Ao tempo, iso sí, que sacas peito do demócrata que eres manifestándote entre centos de bandeiras na escondea a estrela vermella de 5 puntas. A mesma estrela vermella que aplastou a primavera de Praga ou as manifestacións de Tiananmen. A estrela vermella que presidía gulags soviéticos onde morreron presos republicanos españois, señorías. Entre elas, por certo, varias dúcias de galego. Pero esos son datos que se poden ignorar se vives na burbulla nacionalista. Na burbulla nacionalista podes insistir en defender un concerto económico para Galicia que foi desbotado por todos e cada un dos expertos que o teñen analizado que o califican de ruinoso. Pero todo iso dá igual, porque hubo outro vecino da burbulla que dixo que estaban todos equivocados, porque o BNG, ademais de falar benegués, ese idioma propio, tamén ten as súas propias reglas matemáticas. Unhas reglas matemáticas que xustifican todo. Ata unha operación de mutualización da débeda pública deseñada para satisfacer aos socios indepes do goberno e para que os demais asomamos o custo da súa mala xestión, da súa deslealdade constitucional e dos 1000 pufos que pretenden endosarnos. Todo vale se vives na burbulla nacionalista ou se a túa poltrona depende dos habitantes da burbulla nacionalista. Señorías, este goberno, este grupo, vai seguir gobernando para todos os galegos. Para os que viven na burbulla e para a inmensa maioría que leximos vivir na Galicia real e fora da burbulla nacionalista.
Este Goberno vai seguir apostando por unha fiscalidade moderada que permita mellorar cada día os servizos públicos sen necesidade de empeorar a economía das familias galegas. Este Goberno vai seguir apostando por rebaixas fiscais que buscan aliviar a situación dos galegos e galegas que atraviesan situacións difíciles e que vostedes descalifican dicindo que reciben privilexios de ricos. Nos seguiremos apostando porque Galicia continúe a ser esa illa de estabilidade na que, como nos recordaba ao principio ese grupo de xuristas, o Goberno goberne ao servicio do interés xeral, na que os xuíces xulguen sen tutelas, na que a lei sexa tan previsible como un bo reloxo e na que as empresas non dependan do capricho político. O gallá que moi pronto esa estabilidade se contaxe e o gallá que moi pronto poidamos decir que España e o seu goberno se parecen a Galicia e ao goberno de Alfonso Rueda. Nos imos aprobar este orzamento porque nos achega un chisco máis a ese momento que nós e millóns de galegos e de españois desexamos que chegue o máis pronto posible. Máis nada e moitas gracias, señorías. Gracias. Por a señora Longueira fora pedida que se revisáramos, procedemos xa á revisión de, ese sistema, chamémoslle como o VAR do fútbol, non? En ningún momento do texto aparece a palabra, ora que non hai aquí nenos, puteros. Si aparece prostíbulo, pero iso é outra historia. Non, xa sei, non é o mesmo. Non é o mesmo. Non nos vamos a por aquí a dar unhas conferencias sobre eso, pero non é o mesmo. Entonces, eu non podo retirar unha cousa que non existe. Non existe a palabra putero, non a podo retirar. Sí, señora Longueira? Denlle voz ao escano da señora Longueira. Gracias, presidente. Seguramente pola reiteración que usan a palabra que non se dixo, quedou fixada na miña memoria. En calquera caso, prostíbulo para nós é equivalente, ata onde eu sei. Pero non é o mesmo. Pero non é o mesmo. Non é o mesmo. É cuestión de... Non é hora, non vamos a dar aquí unha conferencia sobre eso. Vámoslo deixar aí. Bueno, eso vai depender da señora Prado. Se usted quere... Eu non teño inconveniente, pero non é unha palabra que haya que retirar obligatoriamente. Non. Correcto. Eso vostede pode yo pedir e eu traslado esa petición e se ela o quere retirar, perfecto, pero non é quero dicir, non é unha situación na que eu teña que intervenir e ter que, por eso, chamar a orden. Se ela voluntariamente o quere retirar, perfecto. Correcto, e eu traslado á señora Prado. Señora Prado, a señora Longueira pide se se pode retirar a palabra prostíbulo. Delle voz ao escano da señora Prado. Gracias, señor presidente. Efectivamente, eu non falei de puteros. Esa palabra utilizou no seu día a señora Paloma Castro, voceira de Igualdade do Grupo Socialista, que, por certo, hoxe está ausente, e eu falei dos prostíbulos. E falei dos prostíbulos en referencia a Tito Berni, a Ábalos, a que pagaron que as primarias do Partido Socialista de Pedro Sánchez foron pagadas polo seu sogro, propietario de prostíbulos, e, por tanto, eu entendo que ao Partido Socialista lle gustaría tapar todo isto, pero, sinceramente, señor presidente, nós non imos retirar do diario de sesións, pero tampouco, por desgraza, da realidade de España van a tapar esa realidade dos prostíbulos nos que están inmerso o Partido Socialista. Non vamos a entrar ahora no diálogo desto, non. Está claro isto. Está claro, señora Longueira. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor Besteiro.
Grazas, señor presidente. Xa non sei se é peor as palabras ou a explicación sobre as palabras, a aclaración. Cal é mellor. Pero bueno, en todo caso, volvo a reiterar con todo convencimiento, ademais. Volvo a reiterar nesta segunda intervención todo o noso apoio, todo o noso afecto, todo o noso agarimo e toda a nosa solidaridade para as vítimas de acoso. Estén donde estén e sexan quen sexan. E con esa declaración, creo, ademais, e sobre todo esperando o chamamento que eu facía na miña primeira intervención a que todos os partidos abracen ese mecanismo que pode xerar problemas, que terá que ser depurado, que pode ser unha evolución, pero realmente creo que avanzando nesa protección é como vamos depurando os mecanismos. Afortunadamente o Partido Socialista, como en tantas outras cousas, é a vanguarda na protección deses dereitos que, volvo a lembrar, a protección ten que estar centrada na víctima e o foco tamén. Por eso eu non vou a vulnerar ningunha norma que vulnere o anonimato das víctimas. O que vou a facer é apartar o foco delas. Que é o que deberían ter feito vostedes en outras ocasións e non fixeron. E todavía non pediron perdón por esa forma de proceder. Sacalas do foto. E, por tanto, ser contundentes con esas prácticas que rexeitamos todos, ou al menos quero pensar que a inmensa maioría de todos nós. Falaba vostede o señor Pazos, me refiro, sobre unha cuestión da economía, a marcha da economía. Bueno, se facemos unha consulta a outra Cámara, que é a do Congreso ou do Senado, veremos cantas preguntas fai o Partido Popular sobre a marcha da economía e a súa preocupación pola economía. Creo que, non me atrevo a decirlo, pero creo que hai unha. De todo o que se pregunta. De economía non pregunta. Por qué? Porque evidentemente sabe donde non ten que preguntar, porque os resultados son realmente fantásticos. Menos para vostedes. Un goberno que tamén, votando das estadísticas, pois, oiga, leva 91% de votacións gañadas, pero bueno, eso será un dato, ou 52 leyes sacadas adiante. Bueno, falaba da economía, porque é importante, porque os orzamentos son economía, serán moitas outras cousas, pero fundamentalmente son economía. España crece o 2,9, é o país da Unión Europea que crece dobla o seguinte. E aí me quedo ainda corto. Pero claro, iso é unha gestión pésima, claro, iso é porque, non sabemos moi ben, será polas comunidades autónomas do Partido Popular. O goberno non ten nada que ver. 120.000 empleos máis de 3 millóns desde o ano 2018, máis de 27.000 empresas creadas desde o ano 2018, 22 millóns de afiliados á Seguridade Social, récord histórico. E a hucha das pensións, que non é un tema menor, máis alá de regularizar e garantir as pensións, claro, eu falo da hucha das pensións e vostedes lle sona a chiste, porque claro, sabe o que fixeron vostedes ca hucha das pensións cando gobernaban? Romper a hucha. Non existía a hucha das pensións. A final deste ano, 14.000 millóns na hucha das pensións. Pero claro, eso é unha xestión de M. Rajoy. Oiga, son cifras, al menos, para non cuestionalas, non? Porque en todo eso, que supón que a economía vaya ben? Que supón que o sistema de recaudación funcione dunha forma armónica? Pois que hai máis recaudación. E esa recaudación chega tamén a Galicia. No conxunto do Estado, máis de 350.000 millóns que chegaron ás comunidades autónomas nos últimos anos. Eso é unha cifra boa ou é unha cifra mala? Bueno, escoitándos a vostedes é unha cifra mala. Pero eses cartos estánlles chegando, verdad que sí? Sobre eso non hai queixa. Máis de 350.000 millóns en todo o contorno do Estado para as comunidades autónomas, tamén para Galicia. Falábamos na miña primeira intervención do seguidismo que este goberno lle fai ás políticas de Feijóo. É dicir, o que lle interesa a Feijóo é o que fan vostedes, sin se reparar en si é bon ou é malo para Galicia. E falábamos do exemplo, do que volverei despois da condonación, que para min é o efecto máis sangrante dese seguirismo feroz que fai a Xunta de Galicia, o Partido Popular de Galicia, en relación co Partido Popular de España. Pero falábamos de cartos, de recursos públicos, e por iso eu me esperaba que aquí houbera unhas palabras sobre o sistema de financiación, ou a aposta deste goberno sobre cal debe ser o sistema de financiación. Falando de Facenda, sí, pero falando de que sistema de financiación é o que desexa o Partido Popular de Galicia. De iso ningunha palabra. Non sabemos como vamos a afrontar o ano 26 políticamente,
non numéricamente, pero políticamente, nas maus do Partido Popular aquí en Galicia. Non sabemos que sistema de financiación aspiran. Por qué? Porque xa lles dixeron que ustedes non podían falar dese tema. Dese tema non se habla. Eso foi o que dixo Alberto Núñez Feijóo. Veto total para falar deso. Non á condonación, non ao novo sistema de financiación, porque senón, o lóxico, se falaran, é que o trouxeran aquí a esta Cámara, nos recursos, no debate de orzamentos. A previsión de como debe ser o futuro sistema de financiación de Galicia. A mí me parece un dato relevante, pero deso non lles deixan falar. Falábamos do modelo fiscal en materia de ingresos. E nos cuestionamos, xa non hoxe, sino fai un mes, de que a política de impostos en Galicia era un imposto pensado para os que máis teñen, ao marxen de algunhas bonificacións saudables que podan existir aí. Pero o grosso desas bonificacións van dirixidas a beneficiar aos que máis teñen. Por eso falábamos de que beneficiaban aquel número de 115.000 galegos, que non o demos nós, que o deu o propio goberno da Xunta de Galicia. Eran 115.000 galegos que lles favorecían esas bonificacións fiscais. E o grosso das bonificacións fiscais eran 793 millóns de recursos públicos que se deixan de ingresar. Esa é a realidade. É relacionado ca condonación da débeda que nos impide ter máis ingresos e que nos impide ter máis recursos para servicios sociais, para a sanidade e para as políticas que nosotros creíamos que eran realmente importantes. Cuestionábamos o plan de vivenda porque nesa orden que se trasladaba por parte de Feijóo era torpedear o planteamento de vivenda. A primeira declaración que fixeron foi non cumpliremos coa lei de vivenda. Esa foi a primeira declaración que fixo este goberno. E, por tanto, escollo tras escollo. Aportar a favor do negacionismo climático. O estamos vendo como o Partido Popular de España, aquí, e os eurodiputados, tamén galegos, no Europarlamento, votan en contra dos obxectivos de medio ambiente para os próximos anos. Votan en contra. Sí, e esa é unha realidade, pero aquí, chitón. Negacionismo climático, fracaso do desenvolvemento eólico, deso tamén temos que falar aquí, despois de 16 anos onde hubo un verdadeiro parón eólico, porque os responsables do parón eólico non foron outros partidos, nin outros gobernos, foron vostedes, que este país os padeceu un parón eólico, cando vostedes gobernaban. E agora entramos en tropel nun proceso que o único que xenera é inseguridade xurídica. Inseguridade xurídica que é o perfecto enemigo das inversións públicas ou privadas que se podan ter feito ou que se poderían facer no noso territorio. E, finalmente, a negacionismo da violencia machista cos comportamentos que tanto temos denunciados nesta Cámara e fai tempo do que falamos precisamente na última tamén sesión de control. Todo iso amparado por unha lei ómnibus da que se discutirá posteriormente, donde se modifican nada máis e nada menos que 30 leis. 30 leis que modificarán, por certo, sin debate sectorial, sen informes, sin participación da sociedade civil, pero que van a ser modificadas 30 leis pola porta de atrás, polo procedimento exprés. E todo iso para facer axustes orzamentarios? Non, para facer verdadeiramente modificacións estruturais das propias leis. Iso é vergoñente, utilizar ese mecanismo. E na primeira intervención, agora lembrando un pouco a de fai un mes, nosotros centrábamos en determinadas cifras que nos parecían especialmente sangrantes e que políticamente nosotros cuestionábamos e falábamos. 28.700 homes e mulleres que reclaman unha vivenda pública, 360.000 persoas que están esperando ser atendidas polo sistema de sanidade pública, 349 días de período medio para recibir unha resposta en materia de dependencia. En definitiva, planteamentos que facíamos sobre criterios que consideramos que eran absolutamente vertebradores do noso país e da oferta que unha administración pública como a Xunta de Galicia debería prestar en estándares de calidade. E planteamos emendas en toda esa cuestión, unha significativamente, en algunha cuestión puntual, como por exemplo, que creo que dice moi ben o que pasa con este goberno. Unha delas, unha que afecta a miña provincia, que é o Museo da Romanización. O ano pasado fomos capaces de transaccionar unha emenda, creo que expresome correctamente nese sentido. Propoñíamos 2 millóns por parte do Partido Socialista para ese museo e ao final se transaccionou en 500.000 euros. Eso fai hoxe un ano. En que situación estamos hoxe? E é un exemplo clarísimo do que acontece aquí. En que
en decembro de 2025, mitad deses 500.000 euros foron para o bono aluguer e os outros 250.000 euros non sabemos que foi deles. Pero hoxe van nos orzamentos 500.000 euros outra vez. A ver se para o ano que ven son mitad para o bono aluguer e mitad para o que non se falou aquí, do bono peixe. A ver se a mitad vai así. Simplemente xa para rematar. Recordo e lembro perfectamente que no anterior debate falamos e o Partido Socialista ofreceu, nese sentido, chegar a un acordo orzamentario sobre 5 cuestións que eran importantes. Unha, a condonación da débeda, outra sobre unha maior aplicación de fondos para a vivenda. O explicábamos, ademais, porque entendíamos que a vivenda é unha cuestión que se ten que afrontar non solamente a través, sí, fundamentalmente ca construción de máis vivenda pública. Pero non solamente eso. Para nós era importante a introducir cantidades en materia de rehabilitación e en relación co bono público de aluguer, o que permitía, ademais, sacar ao mercado de forma rápida vivendas para conseguir con eso seguridade para o arrendador e garantías para o arrendatario de precios moderados. Apostábamos nese acordo por aumentar en 100 millóns as políticas sociais, pero dirixidas fundamentalmente tamén a incrementar o posicionamento deste goberno no servizo de axuda no fogar, ese servicio que presta os concellos. Falábamos de aumentar en 400 os profesionais sanitarios e falábamos de 200 millóns para contribuir ao equilibrio territorial, ao desenvolvemento rural e á prevención dos incendios. E lembraba fai un ano que nosotros no ano 2018 apoyamos ao seu partido, o Partido Popular, no dictamen desa comisión de investigación. Confiamos en que o Partido Popular iba a cumplir co dictamen e cas medidas que se propoñían naquela comisión de investigación. Remate, por favor. Confiamos, remato xa, presidente, confiábamos no Partido Popular. 7 anos despois, o que vimos pasou o que verdadeiramente pasou. E non vou a repetir o que pasou. Pero saben vostedes que nese sentido tiñan que haber cumplido co que nosotros nos comprometemos tamén desde o Goberno, porque apostamos por darlle confianza ao Partido Popular do Goberno do Partido Popular. E finalmente, e xa remato, señor presidente, deixo para o final unha cuestión que creo que é extraordinariamente importante, que é o da condonación da débeda. Eu pido e apelo a que o Partido Popular en Galicia reconsidere a súa posición e acepte o ofrecemento do Goberno do Estado para aceptar esa condonación da débeda parcial de Galicia, que supón 4.010 millóns, e o consideren como unha medida boa para este país. Pídolles que reconsideren esa posición, que é unha posición que millora a situación, evidentemente e objetivamente, a situación da nosa débeda e nos permite avanzar hacia unha prestación de servicios mellor e máis eficiente. Pídelo, de verdad, de todo o corazón, que reconsideren esa posición, porque sería un erro histórico. Moitas gracias, señor presidente. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Presas. Grazas, presidente. Ben, eu teño que dicir que non sei se é o espírito prenadal, pero eu hoxe xa vou ir un pouco máis contenta para casa e xa vou ter un pouco máis de esperanza de que podo chegar nalgún futuro a algún acordo co señor Pazos, porque hoxe que comezou citándome un marxista, pois xa me sinto un pouco máis tranquila. Tamén lle digo, señor Pazos, o señor Bertolt Brecht gustabanlle bastante as estrelas vermellas, gustabanlle bastante. Tamén lle digo, isto pode axudarnos a empezar a falar, pero vai a maneira de acabar o ano castelao, desprezando a simboloxía que tanto defendeu Castelao, desprezando esas estrelas roxas que el mesmo incorporou nese escudo de denantes mortos que escravos. Vai a maneira de acabar o ano castelao. Bueno, empezamos o ano castelao negándonos que era nacionalista, así que tampouco sorprende moito. En todo caso, e para dar por pechado de momento outro dos debates que saían no día de hoxe, eu, cando escoitaba o señor Pazos
falar de Brecht, recordaba outra cita que creo que tamén podemos aplicar ao debate sobre os dereitos das mulleres e violencia machista que estamos escoitando nos últimos días. Brecht dixo aquilo de o que non sabe é un imbécil, o que sabe e cala é un criminal. Iso tamén podemos aplicalo a todos os que amparan o machismo. Ben, a argumentación do señor Pazos para desbotar as emendas do Bloque Nacionalista Galego, como previsible, unha vez máis, que cualificounos de oposición gris e de falar da Galiza do pasado. Mire, señor Pazos, están facendo vostede espello outra vez no BNG do que son os seus propios defectos, todo o contrario. Iso é o que o ten tan nervoso a vostede e o Partido Popular en xeral. Eu pregúntolle, é o infrafinanciamento e o colapso do Servizo de Axuda ao Fogar un problema do pasado ou da Galiza do presente? É a falta de psicólogos e psicólogas na atención primaria que prácticamente non existen en xeral no sistema sanitario un problema do pasado? É o incumprimento dos seus propios plans de saúde mental algo do pasado? É un problema do pasado a necesidade de máis investimento neste ámbito? É un problema do pasado a necesidade dunha unidade de silicose, por exemplo, no Hospital de Valdeorras? É un problema do pasado a necesidade de dotar todos os hospitais galegos, todas as áreas sanitarias, de unidades de hospitalización infanto-xuvenil? É un problema do pasado a necesidade dun plan de atención á ludopatía? É un problema do pasado a necesidade de rescatar servizos privatizados do ámbito sanitario ou de ter, cando menos, un PAC por comarca que teña servizo de atención pediátrica? É un problema do pasado a dotación de urxencias pediátricas? É un problema do pasado a necesidade de dotar de máis logopedas? Do sitio onde eu vivo, para máis de 300.000 persoas, hai unha en todas as comarcas de Ourense. É un problema do pasado a necesidade de máis profesorado para atender os alumnos con necesidades específicas de apoio educativo? É un problema do pasado necesitar recursos económicos para restituir dereitos laborais e salariais do profesorado que hoxe está en folga? Mire, hai moitos destes problemas e destas urxencias que sinala o BNG que veñen bastante desde o pasado, dos últimos 18 anos de gobernos do Partido Popular, pero son problemas do presente. Por iso presentamos emendas que responden a urxencias, emendas que eu mesma cualifiquei de rescate das urxencias, pero presentamos tamén emendas para ir ao fondo, para ir aos cambios de modelo ambiciosos que necesita o país, porque nós sí creemos nun país con futuro e presentamos emendas de futuro como unha empresa galega de enerxía, como un instituto galego de coñecemento precisamente da enerxía, emendas como un plan de reindustrialización, emendas como o Pacto Galego pola Ciencia, emendas como ese fondo soberano para mobilizar 1.200 millóns de euros ata o ano 2032, emendas tamén para avanzar en dereitos sociais como empregar o autogoberno para axudar a quen peor está e incrementar o complemento galego das pensións non contributivas, emendas como un plan para as persoas autónomas e autónomas en crise neste país, como está en crise tamén o comercio local, para o que propoñemos un plan, emendas, por exemplo, para o ámbito da vivenda digna, xa, e que veñan vostedes aquí a presumir de que vostedes teñen mellores propostas en vivenda. Mire, señor, sería como esa canción dos piratas de promesas que non valen nada. Ainda estamos esperando que alguén nos explique en todo o debate orzamentario onde foron esas 1.800 vivendas que ian estar listas en 2026. Ninguén o sabe. Prometeron 4.000 máis e ainda non se sabe onde están esas 1.800. Non están construídas apenas 1.000, señor Pazos. Propostas grises son as súas, grises son vostedes. A súa única proposta de desenvolvemento económico é a instalación dunha industria de enclave, dunha industria de espolio enerxético. Recorda moito gris, recorda moito a política industrial dos grises, dos que defendían os grises daquel ministro da censura e do señor Baixo de Bigote. Efectivamente, será un modelo industrial gris do pasado. Nós non queremos ese pasado, queremos futuro para o noso país. E para ter futuro para o noso país, insistimos, aínda que non ia nesta parte do debate, xa que vostede fixo mención na cuestión da política fiscal. Miren, Robin Hood, vostedes non son precisamente. Eu reafirmo as palabras que dicía a miña portavoz nacional. Claro que son un Robin Hood ao revés.
E poñolle exemplos, mire, a Axencia Tributaria, datos da Axencia Tributaria, os 8.345 contribuintes galegos máis ricos aforraron 5.941. Sabe canto aforrou algunha desas traballadoras do SAF, contando algunha das que en mellor posición económica estean, que están moi distantes de cobrar 2.500 ao ano? 50, señor Pazos, 50. Claro que son Robin Hood á inversa. Benefician máis as rendas máis altas e menos as máis baixas. Por non falar de todo o que drenan neste orzamento, para derivacións a privada. Máis da metade do orzamento de dependencia vai para a privada e para bonos. Máis fondos neste orzamento para a sanidade privada, 300 millóns de euros, e privatizan novos servizos que comprometeron, como eses centros de crise e os de inmóviles. Por iso non hai, señor Pazos, un servizo público esencial neste país que non teña problemas, que non teña protestas, e non é a mobilización sindical que tanto lles molesta, son as traballadoras, os traballadores e tamén as usuarias e os usuarios destes servizos que piden medidas como as que incorpora o BNG nas súas emendas, como ese plan Galiza Acoida, para non ter que volver traer a este Parlamento as vergonzas de centros de atención residencial como de Monforte, como de Xinzo ou como os que vimos tamén en Amoeiro, señor Pazos. Propostas que mellorarían a vida dos galegos e das galegas e que vostedes empregan subterfuxios e argumentos secundarios para intentar tapar, que son realmente necesarias e importantes e que terían que ir incorporadas neste orzamento. Un orzamento que ademais sabemos e volvemos a insistir que do que aproban hoxe, do que vai quedar aprobado hoxe e publicado en poucos días no Diario Oficial de Galiza, o que vai ser executado a 31 de decembro de 2026 será totalmente distinto. E mire, non se trata de sermos pitonisos e pitonisas, trátase de ver cal foi o seu precedente nos últimos anos de goberno e ese. E mire, eu non sei en que capítulo do seu curso de feminismo de CCC viña o Gran Consello de, como paradigma do feminismo, faltar sistemáticamente o respecto dunha organización e da portavoz nacional dunha organización que foi a primeira candidata muller á Xunta da historia e que foi a primeira voceira dun grupo parlamentario neste Parlamento. Debía vir despois do capítulo que recomendaba recortar o orzamento de violencia machista en 1,2 millóns de euros para axudar as mulleres. Debía vir nese capítulo. En todo caso, nin oposición gris, nin pitonisas e pitonisos, nin tampouco tristes e anodinos como nos intenta pintar vostede. Están vostedes cada vez máis nerviosos instalados nesa campaña de difamación do Bloque Nacionalista Galego, señor Rueda da Risa, pois fan ben en tomalo con risa, porque fan ben en estar tan nerviosos, porque cada vez o Bloque Nacionalista Galego ten máis apoio social, cada vez están máis galegos e galegas mirando o BNG como que somos, que é unha alternativa para darlle a este país o futuro que merece. Xa que vostede estaba inspirado con Bertolt Brecht, tamén dixo aquilo de que as conviccións son esperanza. Hoxe, o nacionalismo galego é un proxecto unido, cohesionado, solvente, con conviccións, con un traballo político forte, con alternativas e, polo tanto, capacitado para darlle, e demostrámolo nestes meses de debate, esperanza a este país, a esperanza que merece. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Pazos. A verdade que dixen na miña anterior intervención que escoitamos cousas nas últimas semanas dignas de comentario. E a verdade é que nesta réplica tampouco faltaron. Quería dicirlle ao señor Besteiro, unha vez máis ausente desta Cámara, que o... No, perdón.
Se está traballando, por favor, que non o distraia a nadie, que isto non pasa todos os días. No, por favor. Está traballando. Home, claro, non é traballo do voceiro quedarse a escoitar as réplicas da intervención que el fixo. No, iso non é traballo. Pero bueno, aproveitarei para decirlle alá onde este que o peor non son as palabras, nin reiterar as palabras. O peor sempre son os feitos e, sobre todo, o peor é tapalos, que é o que fixeron vostedes nas últimas semanas. Eu quería informarle tamén ao señor Besteiro que mecanismos e canles de protección para as vítimas da cosa temos todos o partido, porque é obrigatorio. Porque é obrigatorio, é legal. Pero tamén nos faltou, escoitei algunhas cousas interesantes. Falou o señor Besteiro do grande éxito económico do Goberno de España. Poderá ser opinable, supoño. Mire, subida do salario... Hombre, benvido, señor Besteiro. Subida do salario medio desde que goberna o Partido Socialista en España, 16%. Mire, voulle falar de economía da xente. Subida dos ovos no mismo período, 66%. A terneira, un 45%. O café, un 50%. O aceite de oliva, un 62%. O azucre, un 45%. A froita, un 54%. O turrón, para algún galego que queira tomalo nestas navidades, un 51%. Ese incremento de precios o teñen que pagar os galegos co 16% máis de salario medio que lle proporcionou o señor Sánchez. Porque Sánchez te lo dá e Sánchez te lo quita. Hai que ter moita cara para vir aquí a falar de que a economía vai ben. A únicos que lle renta a este goberno son os que están asaltando a caixa pública, a manchea, señor Besteiro. Hai que ter cara para vir aquí a falar de sistema de financiación, pero hai que ter cara, Hai que ter cara. Mire, infórmolle que vostede non estaba aquí. Fai, eu creo que 7, 8 anos, que acadamos un acordo entre o Partido Popular e o Partido Socialista para nomear un experto que fora a Madrid a defender a nosa visión de como debía de ser o novo sistema de financiación. E o experto foi, e fixo o seu traballo, cos demais expertos designados polo resto de parlamentos e comunidades autónomas. E sabe por que non temos resultado? Porque vostedes colleron os informes deses expertos e meteron o sistema de financiación nun caixón donde leva escondido os últimos 7 anos. E ten vostede tamén, por certo, o desafogo de vir aquí a falar das desgravacións para ricos. Levan semanas repetindo que fixemos bonificacións por valor de 793 millóns para os ricos. Sabe cantas emendaron vostedes, señoría? Sabe cantas emendou o PSOE? Ningunha. A única pega ya puxeron ao imposto de patrimonio porque din que lles parece pouco que recaudamos a vostedes que o eliminaron ao 100% cando gobernaran Galicia. E que hai que ter máis cara que espalda, señoría. Como hai que ter moita cara, vaimo permitir, para vir aquí a acusar aos demais de negacionismo machista. Vostede que recoñeceu o venres pasado, que coñeceu de primeira man a denuncia dunha víctima de acoso e que non fixo nada durante meses e ven aquí a acusar os demais de negacionismo. Pero que incrible, e que incrible a perda de contacto coa realidade que ten vostede, señoría. Exactamente igual que vir aquí a queixarse de falta de diálogo. Pero como pode queixarse de falta de diálogo o representante dun partido que chamou a levantar un muro para illar o Partido Popular? Mire, señoría, a mí sí que me preocupa moito este tema. Onte coñecemos un atlas da polarización que arroxa como resultados que 5 millóns de españois romperon nos últimos anos relacións persoais, que o 60% da población española non se atreve siquera a debatir de política na súa casa. Iso sí que é enormemente preocupante. E vou dicir unha cousa, que un partido e o proxecto dun partido se basee en polarizar premeditadamente a sociedade para intentar obter un rédito político electoral é simplemente indecente. Esa indecencia na que viven vostedes dende fai 7 anos. Mire, como se atreve vostede a falar aquí do Museo da Romanización? Un acordo entre a súa compañeira e o presidente da Xunta. O presidente da Xunta o que acordou o puxo no orzamento. Donde está a parte que teñen que facilitar vostedes? É que hai que ter unha cara, pero máis ancha que a espalda, de verdade. É unha cousa sorprendente, como que me veña a falar a min con ese atrevemento
da Escola Infantil de Chapela. 6 anos para que puxeran vostedes os terrenos a disposición e 8 pasaron e todavía non son capaces de redactar o proxecto, que son os únicos 2 compromisos que teñen que facer para que se lles facilitara a financiación. Pero é que é increíble o seu, digo de verdade. É tan increíble como que se atreva aquí a vir a pedir desgravación nas autovías máis baratas que hai en España, que son as galegas. O mesmo señor que prometeu a gratuidade da AP9 e todavía hoxe non tuvo a santa decencia de vir a esta Cámara para decir por que incumple reiteradamente a promesa que lle fixo engañando os galegos. Home, xa está ben, señoría, xa está ben. Mire, señora Presas, mire, este é o edificio principal do campo de concentración de Caragandá. Aquí estuveron republicanos galegos encerrados, algúns acusados de delitos tan graves como roubar unha barra de pan. Ali, cando acudiron ao paraíso socialista que vostedes lle prometen, pois aí o ten, presidindo a estrela vermella da que vostede se sinte tan orgulloso. Eu creo que se Castelao soubera o que pasaron os seus compañeros neste campo, nunca tería reivindicado esa estrela. Vostedes, lamentablemente, sí que o saben e o siguen facendo para a vergoña de todos os galegos. Mire, machismo non é criticar a un adversario político. A criticar a un adversario político non é machismo. Agocharse na súa condición de muller para tapar as súas carencias e fracasos políticos sí que é profundamente machista. Pero mire, acusou vostede ao señor Rueda de ser o Robin Hood, ratificou. Pois aquí os datos de Robin Hood. Do 28% que deixaron vostedes de pobreza, 25, perdón, ao 18,8. O dato máis baixo da historia de Galicia, e sí, eu lle digo que Alfonso Rueda Robin Hood non será, pero en xusticia social, a verdad, que mellorou moito o que conseguían algúns que van presumindo de que queren moitos os pobres e tantos deben de querer que parece que turran todos os días por intentar aumentar o número deles en España. Unha cuestión que, por certo, é bastante lamentable. Mire, falaron vostedes tamén de privatización de servicios públicos. Isto é un clásico. Isto é un clásico. Mire, voulle enseñar a listaxe de privatizacións aprobadas na Deputación de Lugo fai 4 días. Fai 4 días. Mire, todas elas centros de atencións a maiores. O de Trabada, UTE Ourenseñor Servicios Asistenciais Vilamouro. Rivas de Silo Ourenseñor, Ribadeo CECA Senior, Pol CECA Senior, Pedrafita CECA Senior, Navia de Suarna Ourenseñor, Meira Ourenseñor, Fonsagrada a Rodas Vivenda Comunitaria e Castroverde CECA Senior. Privatizaron vostedes todo o privatizable. Privatizaron vostedes ata un 6% do gasto público en sanidade cando gobernaron. E hoxe veñen a fiar e a acusar de privatización a un goberno que 17 anos despois aínda non foi quen de alcanzar o grado de privatización que tuveron vostedes cando lle correspondeu actuar. É cinismo puro o que practica o BNG, como tamén que veña aquí a falar da CRTVG. Eu fago unha oferta diante do presidente da Xunta. Eu creo que o presidente non se enfadará se a fago. Eu lle ofrezo ahora mismo, se quere, facemos unha reforma da lei para que o Parlamento de Galicia elixa os representantes da televisión pública exactamente igual que os elixiron vostedes no Congreso dos Diputados, donde a maioría que conformaron vostedes quedouse co 100% e excluiu da elección de un só representante ao grupo que máis votaron nas urnas os españois. Ese o seu modelo de diálogo e participación pública. O do SAF xa é un clásico, eu creo que é tremendo, eu digo, verdad, a mí pareceme tremendo. O sea, o SAF é un servicio municipal porque así o decidiron vostedes dous. Bueno, pois señora Rodil, pois nada, é que no bipartito mandábamos nós, e fomos nós o que aprobamos esa lei. Fixeron a vostedes e decidiron que fora municipal, e agora presentan aquí enmendas pedindo que sexa asumido 100% do custe pola Xunta de Galicia. O sea, nin o Goberno Central, nin os concellos, que o asuma a Xunta de Galicia. Pero
É increíble, é dicir... Silencio, por favor. Mire, señora Rodil, eu digo de verdade, un mínimo de respeto. Se non o ten a min, polo menos os datos e as propias enmendas que presentan vostedes ao orzamento. Polo menos, se non respetan os galegos, respétense a sí mismos, que se están faltando gravemente ao respeto. Yo digo de verdade. En fin, eu remato xa, señoría, porque creo que a frase perfecta pronunciou a señora Presas. Por que non solucionan as cousas? Se non costa nada poñer unha partida nos orzamentos, efectivamente, que costa poñer unha partida no orzamento? É dibullar, despois facemos o que facían vostedes, deixan 2.000 millóns de buratos, pero iso da igual. Señoría, por favor, a vostede yo explico despois en castelán, que sé que é o idioma no que habitualmente se pronuncia, pero ahora mismo estou falando para o resto da Cámara. Mire, eu de verdad... Non hai maneira, presidente, é que está moi falangueiro, está a cousa complicada. Eu xurolle que non dixo unha palabra mentras escoitei as cousas que decían e as cousas que hubo que escoitar. Home, señora Pontón, non vai ter vostede o monopolio de decir, por favor que non me interrumpan, e a poder ser que tampouco me insulten, que é algo que fan vostedes moi... Remate, por favor, señor Pazos. Tranquilos, estamos rematando. Mire, señorías, por hoxe. Galicia se merece algo mellor. Se merece algo mellor do que lle poden ofrecer vostedes. E por iso estamos aquí. Por iso temos 40 representantes que van a garantir que sigamos pola senda da previsibilidade, da estabilidade e do bo goberno que os galegos e as galegas levan ratificando en 6 eleccións consecutivas. E na mentras, vostedes sigan aí, chamándonos e invitándonos aos demás a manter contacto coa Galicia real, mentras siguen na súa burbulla preguntándose día tras día por que son tan malos os galegos que non os elixen a vostedes coas ideas brillantes que teñen. Eu digolle de verdad que con estes antecedentes, hoxe alguén aquí tuvera a feliz idea de acusarnos a nós de estar encastillados, é simplemente para que en algún momento fagan vostedes unha asamblea desas que tanto lles gustan e empecen a pensar nos galegos en vez de como sobrevivir ás cuchilladas permanentes das súas respectivas organizacións. Gracias. Están con nós e os saudamos os integrantes da Fundación SPLAI, Ciudadanía Comprometida, asistentes neste caso de Verín, Nigrán e Ferrol. Benvidos ao Parlamento e que pasen un bo día. E agora imos a votar. Pechen as portas, por favor. O esquema das votacións, en primeiro lugar, vamos a votar emendas de cada un dos grupos emendantes ao articulado. Logo votaremos as emendas de cada un dos grupos emendantes ás seccións e ás entidades públicas instrumentais. Logo votaremos o articulado e, por último, será unha votación conxunta dos orzamentos de todas as seccións e entidades públicas instrumentais. Comezamos, por lo tanto, votacións de cada un dos grupos emendantes ao articulado. En primeiro lugar, votamos as emendas do Grupo Parlamentario Socialista, que son da 1 a 41. Votamos. Presentes 72, afirmativamente 33, en contra 39, quedan rexeitadas. Votamos agora as emendas do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, da 1 a 31. Votamos. Perdón? Sí, perdón. Hai unha petición de... Non vale. Volvemos.
Vamos a votar as emendas do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, que son da 1 a 31, pero aí pediuse unha votación separada do Grupo Socialista, en concreto das emendas 3, 9, 11 a 20 e 27 a 30. Votamos, polo tanto, estas emendas por separado. Votamos. Salud. Presente 72, afirmativamente 33, en contra 39, quedan rexeitadas. Votamos ahora o resto das emendas do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presente 72, afirmativamente 25, en contra 39, hai 8 abstencións, polo tanto quedan rexeitadas. Ahora imos a votar as emendas de cada un dos grupos parlamentarios emendantes ás seccións e ás entidades públicas instrumentais. En concreto, sométese a unha votación conxunta as emendas do Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presente 72, afirmativamente 33, en contra 39, quedan rexeitadas. Votamos as emendas do Grupo Parlamentario, tamén de xeito conxunto, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presente 72, afirmativamente 33, en contra 39, polo tanto quedan rexeitadas. Ahora imos a votar o articulado e para elo sométese a votación conxunta dos orzamentos de todas as seccións e entidades públicas instrumentais coas emendas aceptadas. Neste caso, hai unha votación por separado que pediu o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego das seguintes seccións. Perdón. Primeiro articulado sobre as seccións. Disculpen. Imos votar agora o articulado. Hai que votarlo. Votamos. Presente 72, afirmativamente 39, en contra 33, polo tanto queda aprobado o articulado. E agora sí, votamos de xeito conxunto, salvo as que vou a ler agora, que é unha petición do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, que son por separado as seccións Parlamento de Galicia, Consello de Contas, Consello da Cultura Galega e Consello Consultivo de Galicia. Votamos estas por separado. Votamos. Presente 72, afirmativamente 39, non hai votos en contra, hai 33 abstencións, polo tanto queda aprobado. Votamos agora as restantes seccións e entidades públicas e instrumentais. Teño as que ler todas, letrado? Non. É necesario? Non. Bueno, pois entón, xa conocen todos, votamos, polo tanto, as restantes seccións e entidades públicas e instrumentais. Votamos.
372, afirmativamente 39, en contra 33, polo tanto quedan aprobadas. Con esta votación queda aprobada a Lei de Orzamentos Xerais da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2026. Pois penso que somos a primeira comunidade que aproba os presupostos. Pois sí, pois hai que presumir un pouco deso tamén. E agora continuamos. Punto único, textos legislativos. Debate e votación do ditame emitido pola Comisión Terceira, Economía, Facenda e Orzamentos sobre o proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas. Para a presentación do ditame ten a palabra a presidenta da Comisión Terceira, a señora Presas Bergantiños. Bo día. Procedo á presentación do ditame sobre o proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas. O proxecto de lei tivo entrada no rexistro do Parlamento 20 de outubro de 2025. A Mesa do Parlamento, na súa reunión do día 20 de outubro, dispuxo a súa publicación no Boletín Oficial do Parlamento de Galiza e a apertura do prazo de presentación de emendas. Así mesmo, a Xunta de Portavoces acordou a súa tramitación pola Comisión Terceira de Economía, Facenda e Orzamentos. Os grupos parlamentarios do Bloque Nacionalista Galego e do Partido dos Socialistas de Galicia presentaron emendas á totalidade que foron cualificadas o de novembro de 2025 e rexeitadas na sesión do Pleno do 17 de novembro de 2025. Verbo das emendas parciais, o Grupo Parlamentario Popular formulou 48 emendas, o Grupo do Bloque Nacionalista Galego 35 e o Grupo Socialista 84, que foron cualificadas o 21 de novembro de 2025. A Comisión Terceira, na sesión do 24 de novembro de 2025, designou as seguintes persoas ponentes. Por parte do Grupo Parlamentario dos Populares, Julio García Comesaña titular, José Alberto Pazos Couñago suplente. Por parte do Grupo Nacionalista, Olaya Rodríguez Fernández titular, Noa Presas Bergantiño suplente. Por parte dos Socialistas, Patricia Iglesias Rey titular, María Elena Espinosa Mangana suplente. Por parte do Grupo Mixto, Armando Gea Bouzo. A ponencia, reunida o 25 de novembro de 2025, estudou o texto articulado do proxecto xunto coas emendas presentadas e rematou o informe que contén as recomendacións que lle fixo a Comisión, consistentes en aprobar por maioría as emendas formuladas polo Grupo Parlamentario Popular, coa excepción da número 32, que foi retirada. Recomendouse tamén a aceptación das emendas 41, 42, 44 e 45 do Grupo Socialista. Rexeitáronse por maioría as restantes formuladas polos grupos parlamentarios do Bloque Nacionalista Galego e Socialistas de Galicia. A Comisión, reunida o 9 de decembro de 2025, aprobou por maioría o informe de ponencia. O texto do ditame que se somete a debate e votación nesta sesión plenaria consta dunha exposición de motivos seguida de 89 artigos. O articulado vai seguido de 5 disposicións adicionais, 4 disposicións transitorias e 3 disposicións derradeiras. O articulado agrúpase en 2 grandes títulos, o título 1 referido a medidas fiscais e o título 2 relativo a medidas administrativas. O título 1, dividido a súa vez en 2 capítulos, establece no seu capítulo 1 modificacións na normativa que regula os tributos estatais cedidos. O capítulo 2 regula as taxas e os prezos públicos. O título 3, dividido en 13 capítulos e referido a medidas administrativas, regula aspectos diversos das materias seguintes: seguridade pública, mobilidade, espectáculos públicos, estatística, medio ambiente, educación, política social, economía, industria, emprego público, facenda da administración pública, xogo e patrimonio, vivenda e infraestructura, sanidade, cultura, consumo e comercio e medio rural. Péchase o texto normativo con diversas previsións contidas nas disposicións adicionais, transitorias e derradeiras. Grazas. Gracias.
Rolda dos grupos parlamentarios para fixar a súa posición sobre o ditame. Grupo Parlamentario Socialista, señora Iglesias. Grazas, presidente. Bos días a todos e a todas. Bueno, o primeiro de todo, dende aquí, o meu agradecemento a todas os agarimos e as palabras de cariño polo falecemento do meu pai. Estou realmente agradecida. E tamén apoio a Ceciliana no seu, este periplo que vas empezar agora. Hoxe non debatemos só unha lei de medidas fiscais e administrativas. Hoxe debatemos un síntoma dun goberno soberbio, creemos nós, sen proxecto, sen rumbo, un goberno de propaganda, sometido a un seguidismo político irracional que mira cara a Feijóo, ese Feijóo que nos pensamos que está desnortado e que marca dende Madrid unha folla de ruta cada vez máis próxima á extrema dereita negacionista. E iso tamén nos xogamos aquí en Galicia moito. Salían onte os datos do barómetro en donde dicía que realmente ese voto á extrema dereita na poboación xoven tamén estaba aumentando moito en Galicia. Por tanto, esa extrema dereita que ven e que é un contexto global e que estamos a vivir tamén está en Galicia. E quero recordar que ese negacionismo da violencia de xénero, ese negacionismo do cambio climático con que pacta aquí en España e tamén en Bruselas é o Partido Popular. Pacto coa extrema dereita. Porque cando Feijóo perde o norte, quen perde é Galicia. E os datos vou nos dicir. Como se non se explica, se non é por esa obediencia cega, que Galicia rexeite 4.000 millóns de euros de débeda pública que lle ofrece o Goberno de España, que permitirá aforrar en xuros máis de 700 millóns, segundo apunta a IREF. É boa para Galicia, non hai ningún tipo de matiz de explicación coherente. Ou se declare en rebeldía no Consello de Política Fiscal e Financiera e se séntese, vamos falar e negociar dun novo sistema de financiamento autonómico. Claro que ten a ver que unha proposta, hai que gobernar. O vote non no Congreso dos Diputados a senda de estabilidade orzamentaria que implicaría un incremento de gasto e poderíamos ter maior inversión en sanidade, en educación, en política social. Ou se cuestionen esos fondos do plan de vivenda mentres miles de familias non poden chegar a adquirir unha vivenda ou alugar un aluguer asequible. Evidentemente, os concellos, unha política fácil a que exerce a Xunta de Galicia, ceden os terreos para construir, o Goberno central financia e a Xunta propaganda en materia de vivenda. Ou como se non se explica que recorran ao Tribunal Supremo para cuestionar o reparto dos nenos e nenas migrantes que chegan aquí a Galicia sen pais ni nais fuxindo da traxedia e fuxindo das guerras. A min paréceme que iso acercarse moito ao negacionismo. A min paréceme que iso acercarse moito á extrema dereita. E despois está esta lei, esta lei ómnibus que quebra o debate parlamentario. Por qué? Porque é un caixón desastre. Unha lei que modifica, como dicía o noso voceiro, máis de 30 leis distintas: vivenda, enerxía eólica, patrimonio cultural, emprego público, administración local, minería, política industrial, medio rural, todo xunto, sen informes sectoriais, sen participación, sen luz, nin taquígrafos, unha técnica legislativa que creemos nós que é impropia dun país que aspira a ter institucións fortes. E o colmo de todo, eu dicía no anterior debate a totalidade, o señor Corgos, que dicía nesa entrevista que concedeu a Cadena SER, pois quero que se modifique o Estatuto de Autonomía de Galicia para introducir a figura do Real Decreto Lei, non para ter máis autogoberno, non para ter máis competencias na Xunta de Galicia, para introducir aínda máis e cuestionar a función deste Parlamento. Queren un Parlamento convertido nun convidado de pedra? É evidente que sí, porque amosan todos os días. Respetan a separación de poderes? Señorías, eu penso que non. A lei de acompañamento, que debería limitarse a axustes orzamentarios, convértese nunha ferramenta a que acumula todavía máis e cabe máis poder no Executivo, furtando o debate democrático nesta Cámara. E cales son as medidas fiscais que se introducen neste proxecto de lei? Pois o titular é
unha política fiscal regresiva, incoherente e antisocial. Din que baixan impostos, falaba tamén o señor Corgos de impostos, rebaixas selectivas. Selectivas, sí, para algúns, evidentemente. É unha baixada para uns poucos e unha hipoteca para a maioría. O 96% da poboación galega non recibe ningún beneficio da súa rebaixa, señor Corgos. Galicia, e o certo, os datos están aí, deixará de ingresar nas arcas públicas 793 millóns de euros, que se di pronto no 2026. E ao mesmo tempo, esa política incoherente, pois rexeitan a quita de 4.000 millóns de euros que voa para Galicia, como dicía, sen matices. E como se te toca a lotería e non vas recoller o pleno. Por qué? Polo seguidismo vergoñento que practica Rueda de Feijóo. E a quen beneficia esas rebaixas selectivas? Pois ao 4,2% máis rico, o que aglutinan patrimonios millonarios, os que teñen máis de 1 millón de euros de patrimonio neto que se benefician da bonificación do imposto de patrimonio. Pero isto é unha práctica, falaba hoxe o señor Pazos do tema de que se eliminou o imposto de patrimonio no bipartito. Pois digolle máis, señor Pazos, as comunidades autónomas gobernadas polo PP non hai moitas impostos de patrimonio, moitas aplican esa bonificación. Por qué? Porque é o modus operandi que practica a dereita neste país, ideoloxía liberal consciente para favorecer sempre as clases privilexiadas. Esa é a súa ideoloxía. Mentres tanto, claro que ten consecuencias esas rebaixas fiscais selectivas. Cales son? Pois batimos récords de lista de espera en sanidade, máis privatización a sanidade privada e máis fondos para a Povisa, con menos pacientes, a través do Grupo Rivera, que incrementou beneficios en Galicia nos 3 últimos anos. 349 días de lista de espera para ter a primeira resolución de dependencia da Xunta. Máis de 20.000 persoas agardando unha vivenda. Concellos afogados con competencias impropias e un fondo de cooperación local na súa parte indiferenciada conxelado desde 2011. A iso eu chamolle só dunha maneira irresponsabilidade fiscal. É unha ideoloxía ultraliberal en estado puro e que ten moitas consecuencias negativas para o noso estado de benestar, para o noso país. Os grandes bloques da lei, que se modifican? Temos no fondo, pois creemos que é unha fotografía do fracaso do PP. Modifícanse, pois a enerxía eólica, 14 modificacións da lei do sector eólico, unha confesión de culpabilidade, unha confesión nítida dun fracaso absoluto. E non hai mellor proba do fracaso que un modelo eólico que pretenden reescribir a mesma lei ano tras ano. Resultado: inseguridade xurídica sen precedentes xamais vistos. 90 parques eólicos paralizados polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, moitos por motivos medioambientais. E por qué? Por unha incompetencia absoluta, responsabilidade directa do goberno galego do PP, que leva case 17 anos na Xunta. Cero de autocrítica. Conflito social no desenvolvemento eólico, cero retorno real para o territorio. Dende o PSDG presentamos emendas parciais para corregir criterios ambientais, participación venciñal, gañar seguridade xurídica e vostedes, en cambio, seguen improvisando e improvisando. Vivenda, máis discrecionalidade e menos garantías. Queren adxudicar vivenda pública sen sorteo, aumentando a discrecionalidade aos promotores e favorecer esa política que tanto lle gusta, a política de amiguetes. Logo, crear aloxamentos compartidos en solo dotacional que non cumpren as condicións mínimas para ter unha vivenda digna. E todo isto, o máis grave, sen ter un plan real para aumentar o parque de alugueiro no país, sen plan real para rehabilitar as milleiros de vivendas baleiras na que a Xunta podería xogar un papel moi importante como garante protagonista en todo o ciclo de vida, na promoción, na construción, no alugueiro. Propoñemos, como se sabe, dende o Partido Socialista o Banco Público de Alugueiro. É algo que tamén convén moitas veces lembrar e que parece que se esquece neste debate. A competencia en materia de vivenda é exclusiva da Xunta de Galicia, exclusiva da Xunta de Galicia. Modificación en materia de lei de patrimonio cultural, unha aberración absoluta. Queren reducir a protección e trasladar toda a responsabilidade aos concellos. Concellos que non teñen nin medios persoal, nin persoal técnico, é unha irresponsabilidade e un perigo, porque poñen en risco real a protección do noso patrimonio cultural en sintonía co que se está a facer, digamos, con esa
amplitude de autorización dos usos no dominio público marítimo terrestre coa competencia e lei do literal e que se está vislumbrando esa desprotección en donde realmente se está cuestionando a protección medioambiental neste país. A falsa moratoria do eucalipto, un truco, unha cortina de fume, porque chegaron ao extremo de presentar unha autoemenda extemporánea para corrixir outra chapuza. Non hai plan forestal ni vontade real de ordenar o territorio no rural. E a día de hoxe, 16 de decembro, segue sen presentarse o novo Pladiga. Tiña que estar presentado en outubro e segue sen presentarse. É o que lle importa ao señor Rueda, digamos, o que sufrimos coa vaga de lumes neste país con máis de 100.000 hectáreas destruídas no noso país. Algúnha lección aprendida? Eu penso que ningunha. Emprego público e administración local. Un modelo roto, absolutamente roto, señor Corgos, do que vostede é responsable da función pública, tamén non só dos orzamentos. Concurso de traslados atrasados, atasco e sen sair en décadas, abuso das comisións de servicio e das interinidades, improvisación constante e absoluto polo emprego público que é o principal activo da Xunta de Galicia. Concellos asfixiados, asumindo competencias que non lle corresponde. Temos que a Deputación da provincia financia máis os concellos da provincia da Coruña que a propia Xunta de Galicia. A propia Xunta de Galicia. E despois teñen en esa política de amiguetes e de caciquismo que tanto practica o goberno galego do PP para ter máis control político e para ter, sobre todo, mermar a autonomía municipal que van a abuso das concesións directas de axudas a quen? Os concellos amiguetes do Partido Popular. Esa é a política de caciquismo que practica a Xunta na súa política de fomento. E nos viñemos, por eso presentamos 84 emendas parciais a este proxecto de lei de medidas e pretendemos propoñer unha fiscalidade progresiva, un modelo élico ordenado, unha industria sostible en consonancia co Pacto Verde Europeo. Por certo, ese Pacto Verde Europeo que votou en Bruselas fai un mes, o Partido Popular español, saíndose da dereita clásica europea, votando da man de Meloni, de Orbán. Por qué? Porque estaba fraguándose ese pacto da vergonza en Valencia. Eso como responde tamén que o mesmo partido, o Partido Popular en Galicia. Propoñemos tamén unha protección máxima do patrimonio cultural, banco público de alugueiro, reforzo dos servicios sociais, mellora da seguridade xurídica e transparencia institucional. Porque nós creemos que hai alternativa. Hai alternativa. E Galicia pode avanzar con ambición, con equidade e con xusticia social. Señorías, este proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas non é o que Galicia precisa, é o que Feijóo precisa. E por iso lles pido, xa sei que non vou ter sorte, que non vou ter resultado, que retiren o proxecto e comencemos de novo. Galicia merece un proxecto de país, non un manual de instruccións de Génova. Nada máis pola miña parte, polo de agora. Moitas gracias. Quenda do Bloque Nacionalista Galego, señora Rodil. Grazas, bon día a todas e a todos. Eu tamén quero trasladarlle o agarimo e o apoio a Cecilia, a Argimiro tamén. Eu creo que a mellor maneira que podemos apoiarvos, temos pouca capacidade, pero é seguir defendendo a sanidade pública deste país. En todo caso, pois aí está ese apoio. Vaya, por suposto, por diante. Nós hoxe imos votar en contra, a non ser que haxa así un xiro inesperado dos acontecementos deste texto legislativo, desta lei de medidas fiscais e administrativas que encara xa a última votación, o último debate nesta Cámara. Unha lei que reforma medio cento doutras leis, 15 decretos que nada teñen a ver, como se referenciaba incluso agora na exposición do propio ditame, cos orzamentos e que terán consecuencias directas na vida das galegas e dos galegos, e non para mellorala, senón todo ao contrario. No BNG intentamos, ao longo deste proceso de tramitación, como saben, tanto coa presentación dunha emenda á totalidade como nas emendas parciais que rexistramos, evitar que saíse adiante. Presentamos unha emenda á totalidade e as emendas parciais para impedir que se leve a cabo o que é un atropelo democrático co que o Partido Popular
para sorpresa de ninguén, ao longo de todo este proceso de tramitación, o único que fixo foi pasar o rodillo para sacar adiante, se, insisto, non hai xiro inesperado dos acontecementos, a Lei de Acompañamento para 2026. E vai cambiar a vida da xente, vai cambiar a de todas as que estamos aquí e a das galegas e dos galegos que están fora, o día seguinte mesmo da súa entrada en vigor coa publicación no Diario Oficial de Galiza. En que vai cambiar a vida dunha galega ou dun galego, de a pé, do común, unha traballadora ou un traballador deste país? En tres cuestións, sobre todo, en moitos máis aspectos, pero en tres cuestións importantes. En primeiro lugar, esta lei de acompañamento vai supoñer menos protección para o territorio e para a paisaxe, un ataque á biodiversidade en favor das empresas amigas do Partido Popular, especialmente empresas do lobby eléctrico e, por suposto, a Santísima Trinidade das Pasteiras, que é a que está fregando as maus con esta lei de acompañamento. Con esta lei, o día despois de se publicar no Diario Oficial de Galiza, un parque eólico e as súas liñas de evacuación van estar por enriba das áreas de especial interese paisaxístico, así recoñecidas e protexidas nas directrices da paisaxe, o que até que se publique esta lei no DOGA debía ser conservado, debía ser protegido ou mesmo debía ser elevada a súa protección ao máximo nivel europeo a través da declaración da Rede Natura 2000, vai pasar a ser unha minucia ao lado do interese económico das empresas que promovan parques eólicos. Vamos poñer exemplos concretos, porque non falamos de grandes teorías políticas, senón de espazos naturais e territoriais concretos onde vive a biodiversidade que nos dá a vida aos demais e no que habitan tamén moitas galegas e galegos. A Serra do Suído, por exemplo, sen ir máis lonxe, cos seus hábitats prioritarios que até a chegada do Partido Popular á Xunta de Galiza en 2009 estaba previsto ser declarado Rede Natura 2000. Pois agora, despois de que saia publicado no DOGA esta lei de acompañamento, vai quedar supeditada porque pasan por riba, declárase de interese superior, poñer un parque eólico e as súas liñas de evacuación nel. Pero o Partido Popular non protexe nada, vende máis ben a prezo de saldo os recursos naturais deste país para seguir cebando o apetito insaciable dun puñado de empresas que se están, es así, facendo de ouro a costa das galegas e dos galegos. O lobby manda e o PP obedece. Nas leis de acompañamento sempre é así. Tanto se falamos do sector eólico, do mineiro, que tamén se debaterá na sesión plenaria ordinaria que comezará con posterioridade, ou da política forestal deste país. Ese é o gran cambio realmente, a gran medida que introducen xunto coas reformas en materia de vivenda nesta lei de acompañamento para 2026. Con esta lei, o PP fai que onde había piñeiro, donde había pinos, vai empezar a haber eucaliptos. E onde a terra xa non valía para seguir repoboando, porque esta especie, este cultivo é o que ten un prexuízo tan grande sobre o territorio que chega a un punto que non lle chega nin lle serve esa terra para seguir reproducíndose nin a el mesmo, pois donde o goberno do Partido Popular con esta lei o que lle ofrece ás propietarias deses eucaliptais é que vayan plantalos a outro sitio onde máis lle conveña e, sobre todo, onde máis interese e rendemento económico lles teña. Isto nun país que ten máis de 438.000 hectáreas de eucalipto, que máis do que prevía o Plan Forestal de Galiza para 2032 e 25.000 desas máis de 438.000 hectáreas medraron, plantáronse, cando supostamente estaba prohibido plantar máis eucaliptos en Galiza. Esa é a proposta de futuro que trae, a partir da súa entrada en vigor coa publicación no DOGA, esta lei de acompañamento aos orzamentos do Partido Popular. Facer do monte un enorme eucaliptal como se non houbese máis alternativa. E escoitámolo hoxe no debate do articulado, no debate das seccións e das emendas aos orzamentos da Xunta para 2026 anterior. Aquí o Partido Popular pretende presentarlle ás galegas e aos galegos a depredación, a rapiña, como a única alternativa industrial e de xeración de riqueza posible. Isto é o que hai. Ou tomas o que che ofrece o Partido Popular para entreguismo dos recursos naturais deste país ás empresas amigas do Partido Popular, ou o resto é, non sei, que volvamos a andar en taparrapos, meternos nas covas, e o único que trae o resto, calquera alternativa, é promover a pobreza en Galiza. A min é unha cousa que me ten atónita, porque o que intentan é facerlle crer a este país que non hai máis alternativa que a proposta que ofrece a política industrial do Partido Popular. E iso é mentira. É
radicalmente mentira. Hai alternativas industriais posibles, hai un monte, cando falamos de política forestal, produtivo, traballado, ordenado, que xera rendibilidade e riqueza no territorio e no país, apostando na multifuncionalidade, na variedade de especies autóctonas, na xeración de valor engadido a través de segundas e terceiras transformacións da madeira en Galiza, que non hai hoxe e non promove tampouco o Partido Popular. E, sobre todo, neste país hai moito futuro recuperando parte da terra forestada para poñela a disposición do sector primario galego que tanta base territorial necesita para seguir medrando e facéndose máis eficiente, máis sostible aínda. E iso é o que lle dixeron milleiros de galegas e galegos, milleiros de persoas, unha vez máis este domingo en Santiago de Compostela. Que hai vida, que hai riqueza nun modelo económico sostible, non depredador e non extractivista, que é a única oferta, a única proposta que nos trae e que defende o Partido Popular. Pero vostedes, señorías do Partido Popular, coas súas propostas con esta lei, coas decisións que toman, van en contra precisamente desa maioría social. Traballan única e exclusivamente para engordar o negocio desa santísima trinidade das pasteiras, Ence, Navigator e Altri, porque o que menos gaña en todo isto, e hai que dicilo máis, é a xente deste país. Son os veciños do rural, iso hai que dicilo máis. E eu, que isto tamén a verdade ás veces parece un pouco pasivo, vamos facelo un pouco máis dinámico. Eu pido ás súas señorías que me interrompan e que me digan que concello é o que máis diñeiro ingresa en Galiza polas cortas de madeira, maioritariamente o que se tala neste país é eucalipto. Digan, non. Digan e non, interrompan. Digan un. Eu supoño que se nos queremos a propaganda do Partido Popular, pois será o concello onde máis cortas se produzan. Saben que di o IGE, son datos oficiais do Instituto Galego de Estatística. Saben cal é o concello galego que máis ingresa pola venta de madeira? A Coruña, rural. O segundo é Lugo, o terceiro Santiago e o cuarto é Narón. Ningún destes concellos poden contrastalo cos mesmos datos do IGE e corta prácticamente madeira, porque o rural é o que soporta os prexuizos da política forestal do Partido Popular ao servizo das pasteiras. Pero os rendementos nin quedan no rural, nin na maior parte dos casos quedan tan sequera neste país. Ese é o modelo económico do PP, que as empresas rapiñen, cada vez menos impedimentos legais para que poidan facelo a pracer, non vai a ser que lles estorben a protección dos intereses das galegas e dos galegos. E aínda estamos a tempo. As emendas dos grupos da oposición, as emendas do Bloque Nacionalista Galego están vivas. Están vivas, aínda hoxe poden chegarse a acordos e rectificar. E eu convidos a que acepten a emenda que presenta o Bloque Nacionalista Galego, a única que é de modificación e non de substitución na parte legislativa de medidas administrativas. Aprobemos a moratoria indefinida ao eucalipto que defende o Bloque Nacionalista Galego para frear a expansión desta especie que ten un enorme impacto ambiental e nos recursos hídricos. E a mellor proba é a moratoria fake que propoñen vostedes de que se leven plantacións donde xa arrasou coa terra para outros lugares donde sí que sigan sendo rentables despois de deixar improductivas as plantacións orixinais, unha especie que supera con moito xa as hectáreas previstas polo propio Plan Forestal de Galiza para 2032. Unha emenda na que propoñemos, defendemos e, insisto, tendémoslle esa man a que poidamos chegar a un grande acordo de país aprobándoa, que propón unha aprobación no prazo máximo dun ano dun plan de identificación, de control e de erradicación de plantacións ilegais de eucaliptos. Hai 25.000 hectáreas máis xa no inventario forestal continuo que recoñecen que están aí desde que se aprobou a moratoria anterior, un plan de vixianza, control e sanción sobre esas novas plantacións non autorizadas e un plan de axudas con 5 millóns de euros dirixida ás persoas propietarias de piñeirais neste país que están afectados polas bandas vermella e marrón. Porque o pino tamén xera riqueza en Galiza e vostedes tiran a toda esa cadea de valor aos pés dos cabalos con esta moratoria para que se produza unha substitución automática de piñeirais por eucaliptos. Pero esta lei que hoxe debatemos, esta lei de medidas fiscais e administrativas, trae tamén un ataque directo aos dereitos fundamentais da xente deste país, non só a política forestal, como é, por exemplo, o dereito a ter unha vivenda digna.
Esta lei de medidas ataca directamente os estándares de habitabilidade para favorecer a especulación inmobiliaria aproveitándose da necesidade da xente. Facer menos para gañar máis. Até o de agora non se podían construir en Galiza, pouco se dice, até o de agora non se podía construir en Galiza unha vivenda inferior a 40 metros cadrados. Que propón a lei de medidas fiscais? Que é o que vai sufrir calquera galega e calquera galego o día despois de aprobarse esta lei e publicarse no DOGA? Que a partir de agora o Goberno do Partido Popular permita construir vivendas de 32 metros cadrados cunha praza de aparcamento cada 5 vivendas. E, ojo, pisos con sala de estar, comedor e cama, todo xunto, menos mal que especifican que polo menos o cuarto de baño ten que estar nunha estancia afastada. Porque é que, se non, xa directamente eu non sei, díganme vostedes, que sería vivir nese espazo. Até hoxe unha vivenda dun dormitorio debía ter polo menos 45 metros cadrados, a partir de agora 31. Até o de agora unha familia con fillos vivindo nunha vivenda de 2 habitacións tiñan que dispoñer como mínimo de 56 metros cadrados. A partir da entrada en vigor, cando lle dean o botón verde vostedes esta mañá ou xa medio tarde, agora un aloxamento compartido terá que apañarse esa familia de 2 persoas adultas e unha nena ou un neno con 38 metros cadrados. Esa é a proposta que defende o Partido Popular de Galiza para este país, que quen non poida pagar unha vivenda decente nos precios absolutamente prohibitivos que existen hoxe no mercado de aluguer en Galiza, que se busque a vida con menos espazo do que ten, por certo, unha área pequena nun campo de fútbol estándar da FIFA. Ese é a dimensión que vostedes lle propoñen como alternativa habitacional, sin nin siquiera toparlle o prezo de aluguer a un prezo inferior ao do mercado a xente deste país, precisamente, sobre todo os que teñan menos de 36 anos. E por si fose pouco, aínda meten outra reforma na lei de vivenda con esta lei de acompañamento para que a partir de agora o acceso a vivenda de protección autonómica en aluguer, vivendas subvencionadas con 50.000 euros de todas as galegas e de todos os galegos, que os cartos que manexa o PP na Xunta non son do Partido Popular, que esa vivenda de protección autonómica en aluguer pase a depender da promotora do inmoble, fronte á fórmula que existiu para todos os casos até o de agora de sorteo. O Partido Popular o que abre a porta ao escurantismo, á opacidade e, sobre todo, á discrecionalidade, porque na lei di que son as promotoras privadas quen pode escoller do rexistro de demandantes de vivenda a persoa que quere que vaya a vivir aos seus pisos, non ás súas vivendas, pero non lle establece ningún criterio. Cal vai ser o que decida a empresa? Eu dicía no debate en comisión, cal vai ser o primeiro criterio? Conocer a alguén dentro. Que favorece o Partido Popular votando do lado de fora a Administración que tiña a obriga de velar polos dereitos das persoas que teñen a necesidade e o dereito de entrar a unha vivenda digna? Que é o que fai? Que este despropósito, cal é a consecuencia que ten? Que ao final haxa absolutamente discrecionalidade, que se favorezan intereses particulares, persoais ou quen sabe. Se me pagas por debaixo da mesa, sales tú desa lista de máis de 20.000 persoas e non outra, porque, insisto, o Partido Popular dalles manga ancha para elixir a esas promotoras privadas, pero non lles establece nin un só límite, nin un só criterio obxectivo que deban cumplir. É un despropósito que deixa ben claro cal é a política de vivenda que defende o Partido Popular. Facer negocio con todo, tamén ca necesidade da xente que vive a maior crise habitacional que vivimos nos últimos anos. E, por último, esta lei o único que afonda en un atropelo democrático en sí mesma, dicía ao comezo, por un proceso de tramitación absolutamente acelerado, donde non se somete nin á consideración do Consello Económico e Social as reformas que se prevén nela, donde temos que debater medio cento de reformas legislativas nun totum revolutum, que eu xa non teño tempo ni sequera a citar máis, pero, ademais, non me gustaría acabar sin mencionar outra das reformas que introducen, que é unha lousa máis no lombo dos concellos asfixiados, aos que cargan vostedes con máis competencias agora na protección da maior parte do territorio, sin ter orzamentos, nin capacidade nin recursos para garantir esa protección. Advertiu de como se lesionaba o patrimonio de Galiza o Consello da Cultura Galega. Pero que caso lle vai facer o Partido Popular na súa soberbia, en esa concepción absolutista do poder e da maioría que teñen, a un órgano, quero lembrar, estatutario, que nace a súa orixe e a súa razón de ser é para velar, entre outros,
outras pola protección e a salvagarda do patrimonio deste país. Eu remato, o BNG vai votar en contra deste atropelo que só deixa a Galiza máis desprotexida e as galegas e os galegos con menos dereitos dos que tiñan o día antes de que vostedes lle dean a ese botón. Muchas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Comesaña. Moitas gracias, presidenta. Señorías, bueno, hoxe culminamos a tramitación dunha lei que, dende logo, non improvisa nin agocha nada e que é competencia deste Parlamento. Culminamos a tramitación da Lei de Medidas Fiscais e Administrativas que acompañan os orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2026. Por certo, xa decía o presidente, o primeiro Parlamento Autonómico que aproba os seus presupostos ahora mesmo. Non sei se Canarias, que había unha hora retrasada, estará a punto de aprobalos, pero somos a primeira comunidade que os aproba e creo que é un motivo de orgullo para todo o Parlamento, aínda que unha parte del non o valore así. Como decía, esta lei é importante, non é unha lei ideolóxica, é unha lei útil, unha lei necesaria e que, o sinto, señora Iglesias, é plenamente constitucional esta lei. E, por suposto, estatutaria. Falaba vostede, bueno, de moitas cousas, pero o da quita débeda, que déxeme dicirlo ao principio. Mire, eu teño unha hipoteca e meu irmán ten outra. Eu pago 10.000 euros e o meu irmán paga 100.000. E meu pai decide que vamos a xuntar as dúas hipotecas nunha e eu vou a pasar a pagar 60.000 e ele vai a pasar a pagar 60.000. Eu teño que estar contento que se do meu pai. Pero vostedes creen que de verdade alguén entende eso? Como poden querer convencernos de que quitarnos a débeda para metela na do Estado e pagala logo entre todos é millor? Pero de verdade que creen que somos parvos os galegos? E ademais logo dicen que o que aforramos o podemos investir en que? En que? Xa falamos moitas veces dos informes da IREF e da propia Ministerio de Facenda. Deixen xa ese discurso, por favor, céntrese en outras cousas que teñen que facer, ao mellor, máis importantes nestes días. Señorías, quero comenzar polo que foi obxecto de debate hai 2 semanas, precisamente, o decía a señora Rodil, a legitimidade e a necesidade de leis de acompañamento. O Tribunal Constitucional o dixo moi claro. As leis de medidas son perfectamente válidas cando existe conexión material cos orzamentos. Estamos hoxe votando os orzamentos e agora estamos coa lei de medidas. Cando, ademais, se respecta a tramitación parlamentaria. Que porta de atrás? Que agochar? Onde está a porta? Eu non coñezo a porta do Parlamento. Mellor vostedes, sí. Eu entro pola mesma porta que vostedes. Esta lei entrou exactamente pola mesma porta. Ningunha porta de atrás. E, ademais, tivo a tramitación parlamentaria e, dende logo, non se elude ningún control democrático. Estamos no pleno do Parlamento de Galicia, todos os grupos parlamentarios representados froito das eleccións, e aquí non se agocha nada, señora Rodí. Como digo, todo isto se cumple nesta lei. Aquí hubo un proxecto de lei, hubo comparecencias do conselleiro, varias, hubo enmendas de vostedes, hubo dictames que se leron aquí, hubo debate en comisión e hai debate en pleno. Este é o segundo debate en pleno, de totalidade e de enmendas parciais. Aquí non hai fraude democrático ningún. Aquí hai un Parlamento funcionando, claro que vostedes, algúns xa non se acordan de como funcionan os Parlamentos, pero este sí, este funciona. Por iso sorprende que algúns grupos siguen repetindo ano tras ano os mesmos mantras, que se unha lei ómnibus, que se un caixón desastre, que se debería ter tramitido polo CES. O sea, esa é a máis clara. Léase a norma do CES que di que claramente as leyes de orzamentos e as que acompañan non teñen que pasar polo CES. Está posto na normativa do CES, señora Rodil, é moi fácil de ler. Esta, como digo, é a que máis me gusta. Son clásicos, como, bueno, os clásicos de sempre, como a novela de Castelao, que hoxe se falou del, como Pedriño e Rañolas, os de sempre, dando sempre o mesmo discurso. Bueno, o ano que ven xa o teñen fácil, a seguir con isto. Pero a realidade é ben distinta. Esta lei non é un atallo, é unha ferramenta. Unha ferramenta que permite adaptar o ordenamento xurídico para que eses orzamentos non sexan papel mollado e para que as políticas públicas se poden executar con seguridade xurídica. E permítame dicilo con claridade. En Galicia legislamos con leis debatidas nesta Cámara, non gobernamos a golpe de decretos lei, nin sustituímos o Parlamento por decisións unilaterais ou mesmo acordos con terroristas ou prófugos da lei. Señorías, e isto non é unha cuestión menor,
porque cando se cuestiona de maneira sistemática a lei de medidas, como fan vostedes ano tras ano, o que realmente se está cuestionando é a capacidade deste Parlamento. Vostedes que tanto falan de autonomía están suxerindo que este Parlamento non ten autonomía para aprobar esta lei. É o que están dicindo vostedes. Isto é un cuestión... Non, é estatutario, é constitucional, é o que facemos todos os anos. Non? É a capacidade deste Parlamento para adaptar ese marco normativo ás necesidades reais da xestión pública. Pretender que cada modificación normativa teña que tramitarse sempre mediante unha lei sectorial independente non ten máis rigor democrático, é sinceramente condenar a Administración á parálise completamente. E iso, en termos de incerteza, como estamos ahora mesmo, incerteza económica, aspectos de transición enerxética, de emerxencias climáticas ou de presión social, non é responsable. Ter que derivar calquera cambio, todo o que vostede comentaba ahora da lei de medidas, ou que non comentou, son mecanismos para que as cousas podan funcionar. Podemos poñer moitos exemplos e ahora farei algún del. As leis de medidas existen para garantir, que decía, que as decisións adoptadas nesta Cámara se poden executar con eficacia. E Galicia demostrou ano tras ano que sabe usalas con criterio, con límites e con respeto escrupuloso ás competencias deste Parlamento e á legalidade constitucional. E, ademais, todos sabemos quen foi o primeiro en utilizar a lei de medidas, señora Iglesias. Foi o Partido Socialista, concretamente Felipe González e Pedro Solbes, hai uns cuantos anos. Por lo tanto, leccións de como se usa esta lei, pois poucas do Partido Socialista. Entrando xa no contido desta lei, estamos ante un texto que consolida un modelo recoñecible. Estabilidade, moderación fiscal, política social responsable e simplificación administrativa. Alguén, antes o señor Ordil calificaba, facía os titulares desta lei, permítame, teño estes, non? Repito, estabilidade, moderación fiscal, política social responsable e simplificación administrativa. Un modelo que non se improvisa, dende logo, e que se pode medir con datos. Imos a falar, en primeiro lugar, de fiscalidade útil e de protección ás persoas. Suprimimos a tributación das compensacións... En materia fiscal, esta lei mantén unha liña clara que é a de non subir impostos e aliviar a presión fiscal sobre rendas medias e baixas. Rendas medias e baixas. Presión fiscal menor para rendas medias e baixas. Hai que repetirlo moitas veces, como no colegio, señor conselleiro, porque algúns teñen a cabeza dura neste sentido. E decía, e vou dar datos, Galicia aprobou nos últimos anos 4 rebaixas do tramo autonómico do IRPF. 4, non unha, non dúas, non 3, 4 rebaixas. 2014, 2016, 2022 e 2023. Incluindo, eso sí, a deflación retroactiva dos 3 primeiros tramos para mitigar o impacto da inflación, esa que chegou non sei moi ben como, non? Os resultados son moi claros. Máis de 128 millóns de euros de aforro na declaración do IRPF do ano 2022. 128 millóns a esas clases medias, esas rentas medias e baixas. Preto de 280 millóns de euros de aforro acumulado nas declaracións do ano 2023 e 2024. De media, cada contribuinte galego paga hoxe 500 euros menos de IRPF do que pagaba no 2009. 500 cada ano. Multipliquen os anos que pasando do 2009 hasta ahora poden calcular vostedes mesmos o que aforraron cada un de vostedes. Un contribuinte cunha base impoñible alrededor dos 22.000 euros aforra preto de 400 euros respecto á tarifa que tiña hai unha década. Por lo tanto, esta é unha lei de medidas que continúa esa senda e incorpora, ademais, medidas de xusticia fiscal evidentes. Elimina a tributación do IRPF nas axudas ás persoas con ela. Suprimimos a tributación da compensación das vítimas da talidomida, que en algúns casos chegaban a supoñer o 40% vía imposto. Hoxe estarán por aquí a Asociación de Víctimas da Talidomida en Galicia, as que despois acompañaremos, pero, dende logo, creo que isto é unha medida importante que se aplica, insisto, a persoas que o necesitan, non esas rentas altas das que vostedes falan. Eliminamos tamén a tributación das axudas polos incendios deste ano ante a inacción do Goberno central. Isto non é ideoloxía fiscal, isto é sentido común. Senón que yo preguntan aos de Dinamarca, decía o señor Besteiro, que ali os impostos eran moi altos, seguro que este tipo de cousas non se facían, non? Falamos do imposto de sucesións. Os datos falan solos. En Galicia, o 99% das herdanzas, é dicir, case o 100%, o 99%, non pagan nada. Dende a implantación das bonificacións ás familias galegas, aforraron máis de 500 millóns solamente por este concepto.
E, como xa dixemos varias veces neste Parlamento, se aplicásemos os límites que propoñen algúns dos grupos nas súas enmendas, esas 300 persoas que pagaron o ano pasado impostos pasarían a ser 9.000 coa emenda que propoñía o Bloque Nacionalista Galego. Eso que vostedes queren, que todo o mundo pague moitos impostos, logo para facer a saber moi ben que. Ben, imos falar agora de vivenda e política social con impacto real. Esta lei reforza tamén a política de vivenda cun enfoque moi claro: facilitar o acceso e mobilizar o parque xa existente. Sabemos que en Galicia hai do orden de entre 300.000 e 500.000 vivendas baleiras. Isto, de verdade, é unha cuestión para tomársela moi en serio. Concretamente, cidades que están coa tensión como Coruña, por exemplo, fálase de 30.000 vivendas baleiras en Coruña, 20.000 en Vigo, 20.000 en Santiago. O señor Besteiro un rato decía que, claro, que había 24.000 personas demandando vivenda. Oiga, hai 500.000 baleiras e nin unha sola emenda, nin unha sola medida para abordar por que as vivendas están baleiras. Por que están baleiras as vivendas? Por que será? De quen é a culpa? Do PP, non? Que estén baleiras as vivendas. Claro, é culpa do PP. Como? Non? Ah, claro. Sí. A culpa está dito, BNG dixit, a culpa das vivendas baleiras, as 500.000, é do PP tamén. Sí, é culpa do PP. Ben, pois esta lei de medidas adapta, fai propostas para precisamente intentar disminuir ese número de vivendas baleiras, pero non só, tamén se intenta facilitar o acceso á vivenda habitual mediante tipos reducidos no imposto de transmisión do patrimonio nos actos xurídicos documentados, bonificación específicas ás familias monoparentais ou ás vítimas de violencia de xénero, esa que tanto a veces dicen que lles importan, elevando os límites de acceso pasando dos 150.000 que había ata agora ata os 240.000 euros. Tamén reforzamos a vivenda pública, agilizando os procedementos. E claro, sí, temos a mala costumbre de pedirlle aos concellos que nos den suelo, evidentemente, que non é do concello, é da población, nos dá o suelo, e nós, con fondos cos impostos dos españoles, que non son de Pedro Sánchez, pois temos a mala costumbre de facer vivendas, xestionar e facer vivendas. Pois sí, somos culpables deso, señora Iglesias. Cometemos ese erro de xeito reiterado. Nós o que facemos, como digo, é traballar para blindar tamén ese carácter social dos aloxamentos compartidos, ese que tanto lle molesta a señora Rodil, aos promovidos polo IGUS, que sexan públicos para sempre, non que aos 15, 20 anos se poida facer con el o que se queira, senón que sexan sempre para ese fin. En definitiva, seguir avanzando como estamos traballando para duplicar ese parque público de vivenda nos vindeiros anos e crear solo ata 20.000 vivendas protegidas. Vivenda pública para vivir, como decía, e non para especular. Tamén avanzamos na simplificación administrativa ou todo o ámbito industrial enerxético, potenciando máis si cabe todo o peso do sector mineiro, que ahora mesmo xa é un 2% do PIB galego e que queremos seguir apoiando coas medidas que se contemplan na lei. Vou falar brevemente de algún dos aspectos que se comentaron nas intervencións anteriores, algún non quero deixalo sin comentar. Falaba a señora Iglesias do tema da sanidade. Bueno, falaba de Povisa, claro, o Grupo Rivera Salud, señora Iglesias, aumenta esa votación nos 3 últimos anos porque nos 3 últimos anos adquiriu dúas empresas privadas que estaban en Ferrol en Lugo. É lóxico que a súa facturación aumente, eso non sei se é moi malo. O que sí é bo é que o presuposto, o porcentaxe de presuposto do Goberno galego adicado á sanidade concertada neste caso se manteña ano tras ano nese 4%, ao que facía referencia o señor Pazos, e non chegue nunca ao 6% que alcanzaba cando gobernaban vostedes, non? Dende logo tamén, xa eu decía outro día no debate en comisión, si en Vigo alguén ten claro por que está Povisa aí, todo o mundo sabe que foi polo Partido Socialista e polo BNG que no ano 2006 firmaron aquel famoso acordo, aquel si pode ser un acordo da vergoña, según se mirase, para garantir que Povisa iba a ser sempre un hospital xeral, pasara o que pasara. Por lo tanto, se alguén quere saber por que Povisa ten población asignada no Concello de Vigo, que vaya ese acordo, que mire o que firmou e despois que opine. Logo decía decía, señor Iglesias, que a Xunta non financiaba máis que a Diputación en Coruña. Señor Iglesias, si só o CHUAC é 3 veces o presuposto da Diputación. O mellor vostede se refiere ao presuposto asociado aos concellos. Bueno, pois sumando todo o que a Xunta de Galicia adica aos concellos na provincia de Coruña, claramente supera o presuposto desa Diputación. Por lo tanto, pídolle que revise os datos, non?
Bueno, o BNG saliu co mantra do eucalipto. Eu tamén vou facer unha cousa dinámica, señora Rodil. Que levante a man o que neste Parlamento coñece alguén que fixo unha casa, que pagou a carreira aos seus fillos, que comprou un coche cos cartos do eucalipto. A ver, no, incluso mellor algún no bloque tamén coñece algún que fixo isto. No, aquí os malos son o Concello da Coruña. Bueno, vostede coñece alguén que lle pagou a carreira aos seus fillos co diñeiro dos eucaliptos? Sí ou non? Sí ou non? Non coñece a nadie. Debe ser a única galega que non... No, pois eu coñezo... Mire, eu non vivo nun concello, eu vivo nun concello desos que corta moito eucalipto, en Vigo. En Vigo estamos cortando eucalipto todos os días, hasta nas bateas cortamos eucalipto. Pero eu coñezo a moita xente que vive, que pode pagar a carreira dos seus fillos vendendo eucalipto. E vostedes non. Usted onde vive, señora Rodil? En que concello vive vostede? Xa está ben deste mantra do eucalipto. Mire, tamén antes falaba da minería. Por que non van a falar da minería ao Barco de Valdeorras? Por que non van a falar do eucalipto a eses concellos que non é a Coruña, señora Rodil? Que nos quere vender? Que a Coruña é o concello que máis eucalipto corta? Pero de verdade, que... o que máis ingresa. Bueno, en definitiva, como decía, esta lei de medidas é necesaria, é útil e, sobre todo, ainda que por moito que lles pese, é estatutaria e constitucional. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias. Quen dá do Grupo Parlamentario Socialista, señora Iglesias. Grazas, presidenta. Señor Comesaña, pode repetir o conto, se quere, cantas veces cantas queira, non, da responsabilidade fiscal e social, pero segue sendo iso, un conto para non dormir. Un conto mal contado, porque os feitos derrumban ese relato. A verdade é que eu teño a cabeza bastante dura, sí que é verdade, son teimuda, por sonche de Carballo, pero o que sei distinguir é que é bo para Galicia aceptar esa quita da débeda de 4.000 millóns de euros. E non o digo eu, o di a AIREF, que Galicia é unha das comunidades autónomas máis beneficiadas, e xa o dixo tamén o noso vocero e reiterei neste pleno. A este paso, por esas ordes, ese seguidismo vergoñento de Feijóo que ordea os presidentes e presidentas das comunidades autónomas gobernadas polo PP, a única comunidade autónoma beneficiada pola quita vai ser Cataluña, non polos independentistas, senón polas ordes de Feijóo. O mundo ao revés, señor Comesaña, o mundo ao revés. É certo, están aí os datos tamén da Axencia Tributaria de Galicia, tamén os orzamentos, pois claro que hai. Neses beneficios fiscais selectivos renuncian a que ingresen as arcas públicas moitos cartos, 793 millóns de euros, 793 millóns de euros. Evidentemente, favorecen a minoría deste país, a 4,2% da poboación. E non o digo eu tampouco. O dixo o señor Cargos cando presentou en rolda de prensa os orzamentos neste Parlamento. Dixo 115.000 galegos e galegas salerán beneficiados polos beneficios fiscais selectivos das rebaixas fiscal para o proxecto de orzamentos 2026. Por tanto, aquí cada un que cargue cas súas palabras. E, como digo eu, e a AIREF se advertiu claramente que a Galicia pode incumprir a regla de gasto este ano e os sucesivos non porque gaste máis, senón por recadar menos. Esa é unha realidade, Eso sí, falaba dos impostos, que a vivenda se pagaban cos impostos de todos os españois, non cos fondos que transfire o Goberno de España. Vale, aquí, hombre, pois tamén podemos facer moito con unha xusticia social redistributiva como marco artigo 31 da Constitución, cos impostos que paguen máis os que máis teñen tamén en Galicia, e reforzar o estado de benestar, señor Comesaña, a sanidade, a educación e a política social. Eso tamén se pode facer aquí en Galicia, máis autogoberno fiscal e ter a cabeza alta que somos unha nacionalidade histórica, a altura de Cataluña e a altura do País Vasco. Así digolle, máis autonomía e máis autogoberno fiscal. Pero, mentres tanto, a realidade ven teimuda
E a realidade que viven os galegos e galegas día a día é o seguinte: listas de espera na sanidade disparadas, dependencia colapsada, aposta do goberno galego por unha macrocelulosa no corazón de Galicia. Que volveu dicir a sociedade galega? Altri non, ben claro este domingo. Vivenda inaccesible é a principal preocupación dos galegos e galegas. Non poden acceder a vivenda, nin a adquisición, nin a aluguer. E facharía hoxe unha noticia que Galicia encabeza o aumento de multipropietarios de vivendas. O 28% está de 3 ou máis vivendas, aglutinan o 28% das vivendas. É un dato preocupante, señor Comesaña. Concellos afogados, perda de PIB industrial no último trimestre, fondos de vivendas en executar. E mesmo temos tamén o plantón da conselleira de Medio Ambiente na cumbre do clima para falar do cambio climático, do reparto dos fondos. Son negacionistas tamén do cambio climático despois da peor vaga de lumes que vivimos neste país. Tamén se negan a dar plantón para reparto dos fondos e loita contra o cambio climático. De que lado están? Colexios públicos en profesores de apoio para os nenos e nenas en necesidades educativas especiais, que é unha realidade que están a vivir todos os días os países nais. Entonces, evidentemente, nós queremos que este proxecto de lei, un modelo que non mira para os de abaixo, nin polos do medio, nin polo que máis apoio precisan do goberno galego, miran para esa minoría selectiva do 4,2%. E moi brevemente, respecto ás emendas do PP, evidentemente vamos votar en contra, porque son emendas para corrixir os seus propios erros, autoemenda, se rectifica e nin arranxa ao fondo do problema. E sobre as emendas do BNG, adiantar a nosa abstención, moitas das súas emendas expresan preocupacións lexítimas que podemos compartir, pero a técnica legislativa baseada na supresión total de artigos enteiros ou capítulos enteiros entendémonos que non construen tampouco unha alternativa útil como pretendemos nos exercer. Por tanto, xa remato, Galicia merece máis que este proxecto de lei, amosa moito que é a Xunta de Galicia, unha política de brazos caídos, unha política que non goberna, vive da propaganda, xestionen dunha vez, gobernen dunha vez. É unha lei ómnibus que non resolve o problema da vivenda, non resolve a sanidade, a dependencia, non resolve o emprego público, non resolve o financiamento municipal e non resolve o modelo eólico no noso territorio e a falta dun pulo industrial propio de Galicia. Frente a iso, o PSDG ofrecemos aceptar a quita da débeda de 4.000 millóns de euros xa, unha fiscalidade xusta e redistributiva, servicios públicos fortes desde o corazón do público, non aumentando a financiación pública, a privatización, os concertos a privada, vivenda pública accesible, alugueiro social, transición enerxética ordeada, industria sostible e innovadora, defensa do autogoberno, autonomía fiscal e, evidentemente, o que sempre dicimos, gobernen, que lle toca a vostedes gobernar e, por favor, deixen de facer un seguidismo vergoñento do señor Feijóo aquí en Galicia. Moitas gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Rodil. Grazas, presidente. Eu tamén, antes de máis, para que non se me esqueza, nos imos absternos, xa o formulamos tamén na comisión nas emendas do Partido Socialista, precisamente en sentido contrario ao que dicía a portavoz agora. Nós non consideramos lexítimo, aínda que legal, o procedemento de modificar 50 leis por este mecanismo de lei ómnibus de medidas fiscais e administrativas, pois non imos entrar a reformar esas propostas. Decía o señor Comesaña, no BNG o que lles propoñemos é que traian unha lei de vivenda. Traian unha lei de vivenda. Queren falar de vivenda, de dotar este país de novos instrumentos, de facer políticas públicas en favor da garantía dun dereito fundamental de calquera persoa, a ter unha vivenda digna na que poder desenvolver o seu proxecto de vida. Traian unha lei de vivenda. Queren reformar a legislación en materia ambiental ou industrial para desenvolver a potencialidade eólica que ten Galiza. Pois traian unha reforma da lei do sector eólico, traian unha nova lei. Pero é que vostede, señor Comesaña,
Comesaña o que fan é outra cousa. Levan gobernando durante 17 anos ininterrumpidamente con maiorías absolutas. Vostedes cambian, por exemplo, a superficie habitable das vivendas para rebaixar os criterios de habitabilidade con este mecanismo porque lles é útil, porque é unha porta traseira, porque dá os debates de lado e non permite que o conxunto da sociedade galega saiba nin sequera a metade do que se tramita hoxe aquí e que se vai aprobar, e dicía na primeira intervención, e que ten consecuencias directas para a vida das persoas, das galegas e dos galegos ao día seguinte de entrar en vigor. Eu dixenllo na comisión, insisto agora, retiren o dos aloxamentos compartidos. É unha barbaridade. É unha barbaridade porque o único que merma é a garantía dun dereito fundamental. O que reduce é a superficie na que tú tes que desenvolver o teu proxecto de vida. E ao Partido Popular parecelle que a precio de mercado, porque vostedes non topan en ningún caso los 30 metros cuadrados, tú desenvolves o teu proxecto de vida, que tes unha parella e unha filla, a miña ten 2 anos, pois en 58 metros cuadrados vas que chutas. Que creo o BNG que non? Que o dereito a acceder a unha vivenda en condicións dignas non se fai rebaixando a superficie o metro cadrado útil para beneficio e única e exclusivamente o interese especulativo das promotoras privadas. Iso é o que defende o BNG e por iso imos votar en contra desta lei. Queren cambiar a política forestal galega? Pois traia unha lei. Aquí volvese a modificar, non me cansarei de dicilo, a Lei de Prevención de Incendios do ano 2007, que non lle queda nada máis que o título da súa versión original, modificárona sempre a través de leis de acompañamento ou pola porta de atrás na Lei de Montes de 2012. Queren traer unha lei, anunciaron que iba a haber unha nova en 2022 e brilla pola súa ausencia, porque vostedes teñen nestas leis de medidas unha ferramenta ao servizo do interese do Partido Popular, que pasar o rodillo a 50 leis con modificacións substanciais do marco legislativo galego, fulminando todo nun debate único, efectivamente, sin pasar polo Consello Económico e Social, que ten a potestade de pronunciarse sobre calquera modificación no marco normativo que supoña unha incidencia no desenvolvemento social, económico, humano e material deste país. Por iso é unha porta traseira, é un subterfuxio e é unha ferramenta que o PP utiliza de maneira abusiva, ademais, para modificar todo un compendio de leis sin dar un debate serio centrado en cada unha das propostas que se reforman. E eu, claro, escoito o señor Comesaña e dá-me a impresión de que entraron vostedes pola porta esta mañá. Chegaron aquí e atoparon o que hai, 300.000 ou 500.000 vivendas baleiras, díxonos, non? Como se non nos soubéramos. Vostede debeuse perder os últimos, non sei, 10 anos de debate nesta Cámara, señor Comesaña, e ás veces que trouxo o Bloque Nacionalista Galego medidas dirixidas a poñer a disposición das galegas e dos galegos esas, para empezar, 90.000 vivendas baleiras que hai só nas cidades de Galiza. E eu, claro, pregúntanos, por que? E eu, levas gobernando 17 anos con maioría absoluta. Eu a súa intervención, señor Comesaña, é o mellor exemplo do fracaso absoluto das políticas de vivenda do Partido Popular. E doulle só 2 datos dese fracaso. No ano 2024, el gobierno que todo lo puede, con maiorías absolutísimas e poder total, fixo la friolera de 5 vivendas protegidas en todo o ano. E os sucesivos programas de movilización de vivenda baleira, xa que falaba vostede diso, a primeira vez que entraron pola porta deste Parlamento anunciándonos que entre 2016 e 2019 o PP con eses programas de movilización de vivenda baleira iba mobilizar 2016-2019 600 vivendas baleiras. En 2018 sabe cantas levaban? 16. Señor Comesaña, a pregunta ten que facerlle á súa bancada, ao seu partido e ao seu goberno, non a min. Non a min. E agora veñennos anunciando, porque a min é algo que me ten así como... Porque, por exemplo, na cidade de Lugo vostedes viñeron a anunciarnos vivenda pública construída pola Xunta de Galiza no Alto de Garabolos, que ten en propiedade eses predios a Xunta de Galiza desde hai case 20 anos, porque lideraba a Consellería de Vivenda Teresa Taboas do Bloque Nacionalista Galego cando se adquiriron para a Xunta de Galiza. Durante todo ese tempo, insisto, 17 anos de maiorías ininterrompidas do Partido Popular, a vostedes non lles acordou que había un problema de acceso á vivenda. Son o reflexo, as súas críticas sobre a falta de acceso á vivenda e o retrato que vemos cada día nas dificultades de milleiros de persoas neste país para acceder a un dereito básico e fundamental, o da súa política, que non é fracaso por incompetencia,
sino por unha decisión política de non facer nada para favorecer o negocio e a especulación, que é o mismo que nos traen nesta lei de acompañamento. Permitir que fagan menos metros cadrados de superficie habitable polo mismo precio de mercado polo que pagarías un piso de 3 vivendas. E xa para rematar, porque claro, preguntoume de onde viña, pois dun sitio onde hai moitos eucaliptos, precisamente na ribeira de Piquín, se te chantas no medio do chao, hai xente que é de cerca, é o único que ves por todas partes. Sabe de que viven as miñas veciñas e os meus veciños? Do seu traballo e hoxe das pensións dos vellos. Non precisamente das cortas de eucaliptos, pero é que non é a miña percepción, nin o que a min me pareza na miña particularidade. Son os datos oficiais do Instituto Galego de Estatística, señor Comesaña. 2 de cada 3 persoas teñen máis de 60 anos e o que ven nesas cortas da madeira son rentas complementarias a pensións da agraria ou de autónomos que son baixísimas. Así que non, señorías, vostedes non traen aquí esta lei para facer de Galiza un eucaliptal para favorecer o interese particular das galegas e dos galegos, sino seguir engrandando e engordando o negocio a Santísima Trinidade das Pasteiras, que é para a única para que traballa o Partido Popular. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor García Comesaña. Moitas gracias, presidente. Señorías, despois de escutar estas intervencións da oposición, convén facer algunhas precisións claras, porque neste debate volvemos a asistir a esta mestura de lugares comuns, contradicións e propostas que xa coñecemos de outros anos. En primeiro lugar, insistir outra vez en cuestionar a lei de medidas como instrumento legislativo. Nada novo, os de sempre. Pedriño e Rañolas, novamente. E compre dicilo con claridade, non hai ningunha sentenza do Tribunal Constitucional que invalide este tipo de leis. Dende logo, animo a que volva a ler novamente a normativa do CES, donde exceptúa desa función do CES precisamente a lei de orzamentos, precisamente. No. Bueno, lean a normativa. Ben, e despois, claro, é curioso que nos fale o BNG e o PSOE de usar mecanismos para aprobar leis de xeito raro, non? Estas son as gráficas dos reales decreto-leis aprobados polo Goberno Central nos últimos anos. Concretamente, neste ano 25 levamos 14. O sea, de que estamos a falar? Non? De que estamos a falar, neste caso, co PSOE e co BNG? Bueno, aquí o interesante que cousas que van na lei de medidas deste ano, xa sabemos que as vai elevar o PSOE ao Tribunal Constitucional, como o ano pasado, e que, máis curioso, algunhas delas van figurar en normas que vai aplicar o propio Goberno para todo o Estado. Co cal, vayan escollendo das que comentamos agora, cal pode servir para eso, non? Bueno, claro, non é democrático, claro, non. É moito máis democrático convocar manifestacións, sei que multitudinarias, os mismos 20.000 de sempre, os da sanidade, os de educación, os de Altri, efectivamente, para torcer a vontade deste Parlamento. E digo ben, porque neste Parlamento aprobamos por unanimidade unha PNL co asunto de Altri. Sí, co mesmiño, vostedes, e nós votamos todos polo modelo de Altri neste Parlamento. Pero como non me gusta el resultado, convoco unha manifa, ¿vale? Convocamos a manifestación, eso sí, convocaron tamén, foron ali a manifestarse, a partillar con la flor innata del ecologismo subvencionado. Vostedes sí que van con gente de bien, señora Rodil, vostedes van con gente de bien. Ondiñas veñen, non, porque nada popular. Na manifestación nada popular. Ondiñas veñen e van, non. E eso sí, facemos unha manifestación e eso sí que torce a vontade popular. A vontade deste Parlamento de autorizar e aprobar un proxecto como de Altri cando se plantexou naquel momento. Eso é sí que torcer a vontade popular. E, por certo, señor Rodil, cando queira dar leccións da guerra civil sin que nadie llas pida, e fale de Roxos, fale de Paracuellos. A ver se atreve. A ver si me atrevo. Sí. Señorías, como digo, sí, claro, como que dixo vostede outro día, exactamente igual, que queda grabado como que dixo vostede outro día. Como decía, as propostas do BNG e do Bloque, o de sempre, non? Máis presión fiscal, aínda que o disfracen con palabras amables.
falar de imposto ás grandes fortunas, que xa que dixemos antes que se alguén o quitou foi, o que no puso no seu momento foi o goberno socialista. E falando de vivendas tamén, escoitamos ese discurso, pero con poucas propostas viables. Nós, como decíamos, sí que estamos a mobilizar vivenda baleira. Claro, vostedes sí que non falan do motivo realmente porque a vivenda está baleira. O mellor teñen que ese goberno que apoian en Madrid empezar a traballar xa de verdade cos motivos reales, a ocupación, a desconfianza dos propietarios en alquilar porque saben o que lles pasa. Sí, ese é o motivo real de que haya vivendas baleiras ou un dos máis importantes. Seguimos facendo análise das nosas emendas. Eu quero destacar unha, co pouco tempo que me queda, que sí que non quero que quede atrás, por non falar das emendas retóricas da oposición, que foi a emenda do Grupo Popular para convocar esa oposición extraordinaria de 311 plazas no Servicio de Prevención e Defensa contra os Incendios. Non falamos de declaracións, falamos, en este caso de persoal, de medios e seguridade pública. Tamén quixera comentar novamente o tema da débeda, señora Iglesias. Contésteme o que lle preguntei. Volvo ao caso meu e de meu irmán. Que temos que facer? Compartir a débeda entre os dous ou cada un seguir pagando a súa? Vostedes o que dicen é, non, vamos a compartir de todos. Claro, ao final, o único que se vai sumar quen é o que tiña máis débeda, Cataluña. Claro, por eso Cataluña vai sumarse eso, e os demais non, por eso, ese é o motivo, non? Señora Rodil, vostede fala de Lugo, eu podo lle falar de Navia. Vaya a Navia e mire o que pasou en Navia cando gobernaba Fraga, que Navia empezou cando foi Fraga, non foi cando chegou o señor Caballero, que non foi así, sino que foi daquela, e agora vaya a Navia, vaya hoxe a Navia e vexa o que está pasando en Navia ahora mesmo. En definitiva, creo que está clara a posición do Partido Popular. Nós, por suposto, imos a apoiar esta lei de medidas. Creemos que é unha lei que facilita o desenvolvemento dos orzamentos, como di o Estatuto e como di a Constitución. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Pois rematado o debate, procedemos á votación do texto legislativo e comenzamos votando as emendas mantidas, en concreto a do Grupo Parlamentario Socialista, número 1 a 40, 43 e 46 e a 84. Votamos. Presentes 72, afirmativamente 8, en contra 39, hai 25 abstencións e, polo tanto, queda rexeitada. Votamos agora as emendas do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, en concreto da 1 a 35. Votamos. Presentes 72, afirmativamente 25, en contra 39, 8 abstencións, polo tanto queda rexeitada. E agora votamos o ditame da Comisión coas emendas incorporadas. Votamos. Presentes 72, afirmativamente 39, en contra 33 e, polo tanto, con esta votación queda aprobada a Lei de Medidas Fiscais e Administrativas. Remata aquí o Pleno, pero non remata, porque continuamos xa co desenrolo do seguinte.